Bo día. Empezamos o pleno do mes de xaneiro. Ten a palabra o señor secretario. Accidental. Punto primeiro. A aprobación se procede das actas número 15-2016 da sesión ordinaria celebrada o día 24 de novembro de 2016 e número 16-2016 da sesión extraordinaria celebrada o día 29 de decembro de 2016. Ten a palabra a concelleira. As actas. Perdón, estou con a cabeza en 50 cousas. Votos a favor da aprobación das actas. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto segundo. Decretos da Alcaldía, dación de conta. Que? Continuamos. Punto terceiro. Dación de conta do documento de formalización do outorgamento directo de concesión de manial gratuita á Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio dunha parcela de titularidade municipal para a instalación en Lalín dunha estación fixa de control de calidade do aire e meteorolóxica. Algún comentario? Simplemente comentar que inda que ven aquí como dar conta que a nós que nos parece razonable é que o broche a unha reivindicación que leva moitos anos, desde que salira, como saben vostedes, de que a estación meteorolóxica que había en Mouriscade daba unhas temperaturas moi baixas, pedimos trasladar a estación de Mouriscade para o casco urbano, porque parecía, daba a sensación de que Lalín era pouco menos que a Siberia, porque sempre hai 4 ou 5 grados menos que aquí no casco. O que se nos dixo por parte da Consellería é que trasladala non porque ten os datos históricos de 30 anos, de máis de 30 anos tiña naquele momento, non, eran 40 anos os datos históricos, e que eso non se poden perder, e que o que lles parecía máis razonable é para atender a nosa reivindicación poñer unha noutro punto que nós determinaramos, motivo polo que agora se sustancia que, por certo, por parte da Xunta de Galicia neste proxecto a axilidade é francamente mellorable, porque se nos prometeu sendo o conselleiro Agustín Hernández, que xa choveu desde aquelas. Por lo tanto, desde aquelas que se sustancie hoxe, a verdade é que xa era horas, que ustedes fixeron a súa parcela, a súa parte de actuación, pero que quede claro que daquelas se nos dixo que se nos iba a poñer inmediatamente e que, por certo, non se puxo, pero ponse agora, por tanto, máis vale tarde que nunca. Esta é a historia últimamente deste Concello. Algúns falan e outros facemos. Adiante. No, simplemente que é de agradecer que se recoñeza o traballo, pero efectivamente a Xunta é moi mellorable, porque cando quise retomar o que usted dixera que tiña solicitado, me dixeron que non aparecía ningún expediente ni ningún papel que fora. Por eso, tuvemos que empezar todo de novo, e sí que é mellorable, porque desde que veo este pleno para a cesión dos terrenos, para ratificar todo, pasa máis dun ano. Xa foi en decembro de 2016, fixe un ano. Entonces, sí que é bo, al menos cando se termina. Pronto, a finales deste mes, principios del outro, empezarán a facelo xa. Pero moitas gracias. Estou dicindo que é francamente mellorable a actuación da Xunta, porque, desde logo, na prisa non é o seu. Mire, se vostede non cree, vaias á hemeroteca e vexa unha reunión miña con Agustín e a nota de prensa onde Agustín se compromete a facela o antes posible. Pero entón non diga que vostedes creen que se non houbera feito a nosa xestión que agora que terían isto feito? Neste momento, non. Pois digo yo a vostede que sí. Sí, muller, ten razón. Se nin siquiera se lle pasou pola cabeza reclamalo. Nin siquiera se lle pasara pola cabeza reclamalo. Empezamos pola cabina do aire, e foi algo dos funcionarios de la... Eu se quere traigo documentación a este pleno, que acredito que digo. Quere que lla traiga? Non teño inconveniente. Non teño ningún problema en que vostede diga a verdade de o que di, pero o que digo é que os papeles na Xunta, sendo do mesmo color, non se activaron ou se perderon, porque eso foi o que me trasladaron, por eso hubo que empezar todo de novo. Porque chegamos a un acordo, porque eles sí tiñan moito interés en poñer a cabina do aire. A cabina do aire sí que tiña interés, a meteoroloxía non tanto. Entonces, se querían unha, tiñan que poñer a outra. Esa foi a negociación que levou esta concelleira directamente. Entonces, foi como se activou. Bueno, se activou,
como é a Xunta, a paso de tortuga, pero o que lle digo tamén é certo. Moi ben. E o que lle digo tamén é certo. Bueno. Moi ben, e parabéns á concelleira por resolver un problema máis herdado, por así decirlo. Seguinte, votamos, non? Non fai falta neste caso. Seguinte punto. Punto 4. Expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 1, 2017. Teresa. Bueno, bos días a todos. Empezamos con este expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. Aquí temos, por un lado, as facturas de Montefaro, de importe 431,36 euros, son 3 facturas que exceden o límite do contrato menor. Temos unhas facturas de suministro de material de limpieza, que son 240 e pico euros en dúas empresas distintas, que si ben é certo que se incumple, que están aquí porque se incumple un contrato, mostra unha descoordinación e as datas tamén son moi próximas, é dicir, firmouse o contrato o 20 do 10, dáselle traslado aos funcionarios, isto leva todo un engranaje, e o 28 pois apareceu este albarán. Non vos teño que explicar o procedimento de compra porque levades moitos anos no Concello. Eu era a que me encargo de firmar os albaráns para dar, perdón, uns vales para poder autorizar a compra. Un segundiño que quere intervir o secretario. Pido la palabra por una cuestión. La memoria de la concelleira al final sufrió unos cambios, ¿no? Por lo que me dice. Sí, la voy a... Entonces, yo creo que debería de... Pero voy a llegar en la hilación de mi exposición, voy a llegar a ese término para sustituirla. Y voy a explicar el porqué del motivo. Repartiré copias de la memoria, antes sí, de nada, perfecto. ¿no? Sí, non sei. Fano agora, non? Agora é cando sustituyen eso e nós estamos a 10.000 kilómetros de ustedes para non podernoslo decir. Esperan ao pleno. Non, vou vos El nivel de explicar. traballo están a 10.000, sí. A ver, sí. Bueno, estábamos explicando que as datas son moi próximas, entonces o procedimento normal é que ti firmas unha autorización que son para comprometer un gasto, ese compromiso non o hai, unha persona que traballa aquí desde fai anos de forma rutinaria foi a comprar o material e despois foi cando apareceu isto. Está na memoria da interventora e todo o demais. E por outro lado, pois tamén hai unhas compras de saco de cal de 39 euros que son para material de construcción pois que se compraron e que resulta que estaban incluídas dentro dun contrato. Entonces, como non é algo que compres habitualmente o cal, pois o traballador que o comprou tamén desconocía este punto. Ya outro, existe dotación orzamentaria para someterse ao procedimento xeral. Tamén o cuarto punto, que tamén ven a reconocimiento extrajudicial, son un arranxo dun ascensor de 245,23 euros, que é un traballo que se acometeu no ano de 2016, pero a factura chegou polo FACE en xaneiro deste ano, entonces ten que vir a reconocimiento extrajudicial. O de non aprobar aquí neste pleno este recoñecemento extrajudicial faría que incumpliramos PMP e morosidade, con todo o que isto conleva. A miña memoria ven como que vos lo agradezco, sobre todo a ti, José Antonio, porque son os que poñen as túas verbas na prensa, entonces supoño que te preguntaría. Decías moi ben, e así o reflite a prensa, que o informe que se axuntaba non estaba firmado por min. É dicir, vos... Eu é a documentación que me entregastes. Exactamente. E ti o reflitiches moi ben. É a que teño aquí e está sin asinar. Sí. Estás no certo e no correcto. Está dicindo o contrario. Estou agradecéndoche ese término e que a prensa... Estou falando ca concelleira. Pero usted interveña cando lle corresponda. Usted tranquilo. Non estou tranquilísimo. Entonces, Está usted... agradezcoche eso porque si é certo, é unha memoria, creo que todos sabedes como funciona isto, as memorias non as facemos os concejales, fanas os técnicos e meten o expediente. Eu non teño dedicación e traballo, entonces o expediente vai adiante, eu non lín a memoria hasta que me deron a firma e foi cando a modifiquei. Trouxen copias para todos e din ya a Jorge. Quero dicir, en este punto tamén, que non hai unha mala praxis por parte dos servicios económicos nin nada, todo, vamos, o contrario, porque si ben é certo
e traigo vos que pedín levantar o expediente de recoñecemento extrajudicial número 1 do Pleno do 2015 e sinto que Manolo Gómez non este aquí, porque sabría perfectamente tamén do que falo, firmou exactamente o mesmo informe que me diron para firmar a min. Se queredes velo, é dicir, cos mesmos términos e que a prensa reflejou. É dicir, non é que eu fixera ese informe para xuntar, é dicir, que desde os servizos económicos montas un expediente e ese é o procedimento. Marta está aí, podedes de preguntar. E aquí temos o informe nos mesmos términos e que reflita as mesmas palabras co expediente que eu agora modifiquei. Que modifiquei basicamente porque como foi transcrito na prensa como palabras miñas, que non o son, senón que forman parte dun expediente que se firma, agora sí que o modifiquei para que quede claro este término. Tamén acepto leccións, eu estou aprendendo isto de política porque acabo de entrar, entonces quédame moito por aprender e recoñezo, aquí facémolo todos a marchas forzadas, pero que me veñan dando leccións a min ou a calquera de que a interventora repara, e si, é certo, é a súa función, e que temos tropecientas mil facturas reparadas, e que mo digan vostedes cando esas reparacións son para forzarnos a sacar contratos, e que se viron nelas moitísimas veces, porque nós aquí é verdad que temos as de material de oficina, prego que estou estudiando, que pedín xa en varias xuntas de goberno, están aí as atas, que se dira traslado formal ao Departamento de Contratación para que o pudera sacar, que non o sacou antes porque teñen exceso de traballo e os funcionarios que temos aquí son os que son, non hai máis. Entonces, con estas indicacións o que fai é forzarnos a sacar contratos. E nós temos o de limpieza, o de papel, sacamos o de enerxía eléctrica, que o sacamos nós, se ben é certo que, como a todo, é algo heredado, e vos tiñades facturas e reparos indicativos. Nos sacamos o contrato, fixemos o traballo, pero viña con reparos heredados. Pero vou vos citar a modo de exemplo só os contrastos que vos sacastes forzados por reparos como os que nós temos da señora interventora, que a mesma está aí, para preguntar. Cree que é necesario, porque... Sí, só vou citar... Tal como leín hoxe na prensa, parece que eles están ao marxen deste tipo de cuestións. Non sei, ao mellor, como vostede considere. Entonces, contratos que se sacaron por indicación, reparos indicativos ou como lle queirades chamar, foi o de mantenimento, de alumbrado, de enerxía eléctrica, SAF, asesoría laboral, suministro de combustible, peles e seguros. Isto foron no último ano do vosso mandato. Entonces, que agora me veñades dar a min como concejala de Facenda leccións de algo que vos tamén o practicaste, que é o día a día, que non é que aquí que nos teñamos que botar trastos á cara. Tamén vin na prensa que reflejastes que pretende meternos a nos no medio, non é metervos no medio, isto podíase solventar, levantar o reparo ao alcalde, todo o demais e non traelo a pleno, e despois sería unha dación en conta que pasaría un pouco inadvertida e non teríades esa oportunidade de saltar á prensa bandeirados de vos que sodes os máis legalistas. Aquí nin nadie é mellor que a nadie, e Crespo tamén o entrecomilla, non sei se el o dixo ou non, porque pasou que a min tamén me entrecomillaron cousas sacadas dun informe que non estaba firmado, de que el non lle gustaba tampouco nin levantaba reparos suspensivos. Pois o noso alcalde fixo exactamente o mesmo. Entonces nos traemos o procedimento a pleno por unha cuestión tamén de transparencia. Tamén vexo, e sí que tamén cita, que seguro que lle din ás empresas que non poden pagar porque o PP votou en contra e teñen que ir ao contencioso, pero iso é desleal. Non é ser desleal, iso é unha verdade. Vos citádelo porque moi correctamente sabedes que ese é o procedimento. Se hoxe aquí non se aproba, teñen que ir a un contencioso. Dimos os importes antes xa con ese criterio, porque que fagamos ir a unha empresa de electricidade por 431 euros ou por unha empresa de limpieza por 235 euros ou a unha por 8 euros, ou cobraron os sacos de cal de 39 euros, a un xulgado, creo que mitad das empresas van a non ir polos costes económicos que ten interpoñer unha acción xudicial. E decirvos, creo que estaría de máis, porque considero que tedes experiencia sobrada e sabedelo perfectamente, que aprobar isto aquí non implica que incurrades en ningún tipo de responsabilidade.
vos, máis ben todo o contrario. Se aquí algunha responsabilidade hai, ou se algo se fixo mal, é sobre o concejal que encargou estas cousas ou que asignou as facturas que lle presentan os traballadores, que é algo rutinario e que vos fixéstelo 50.000 veces. É o día a día de calquera traballador do vosso departamento ou intervención deixábanvos as carpetas como nos deixan a nós para firmar as facturas de compra e firmádelo de modo unha tras outra. Tampouco vos poñedes a pedir máis explicacións porque é o funcionamento do día a día. Creo que a miña exposición foi bastante clara. Se necesitades algunha cuestión técnica tamén contamos aquí ca presencia da interventora e nada máis que decirvos nesta primeira intervención. Moi ben, non ha escrito. Pois isto para mí non é un problema, porque eu non teño nada que ver con estas facturas. Quero escoitar a exposición do PP e vexo que insistir que cando eu estaba no goberno sí que se intentou crear bastantes realidades paralelas en torno á miña persona, que a miña relación, non ca miña relación, sino coa presión que se me sometía con intervención naquel momento. Polo tanto, viña con un voto pensado, pero vexo que unha vez que se trae, que se modifican cousas, pois esperar a exposición do PP e nada máis. Pois exposición do PP. Ben, bos días a todos. Hombre, señora concelleira, é curioso que vostede, pois unha persona experta en leis, nos faga a argumentación que acaba de expoñer. Vostede sabe que hai uns procedementos e hai un rigor que todo o goberno debe seguir. Está ben que como sempre, se volten os datos históricos, vayan atrás. Nós temos unha historia en este Concello e, lóxicamente, está aí. Pero hoxe o que nos trae aquí é un expediente de recoñecemento de crédito e usted marcouno como, os técnicos marcaron como número 1 do 2017. O primeiro que lle quería decir é que despois de estudiar este expediente que vostedes nos traen aquí, nós o primeiro que advertimos, como ben dixo vostede, era pois unhos defectos claros de forma que non sabíamos se era ou ben intencionadamente ou ben polo que vostede di que o mellor pois non o leo. O que sí que está claro é que nós recibimos unha documentación donde vostede, eu xa sei que non o escribe usted, pero se o seu nombre e a data dese documento está no pé do informe, lóxicamente supoñemos que é usted que non vai a firmar. Dime agora que nos agradece que lle digamos que non estaba firmado e que agora o cambia. Bueno, pois se ese é o rigor dun goberno, pois pouco máis lle vou a decir. Tamén fala de que non teñen responsabilidade vostedes ningunha. Mire, nós aquí non vamos a ir ao montante económico. O montante económico, o concelleiro ou a autoridade que encarga eses traballos a unha empresa, parte da boa fe con que actúa esa persona que en principio é unha autoridade. Ca boa fe a empresa desarrolla o que el lle manda. E vostede di que están empezando, que non sei que. Mire, vostede sabe, e fala agora na nova memoria, que fala da Constitución Española, pero a Constitución Española tamén di que os servidores públicos teñen a obrigación de cumplir estrictamente a legalidade á hora de encargar calquer tipo de prestación cando falamos en términos de dereito administrativo. É dicir, a vostedes non nos exime o que nos acaba de decir para levar a cabo este tipo de procedementos. Isto non é un xoguete. A cuantía é unha cuantía menor, está claro. É un procedimento que pode ser a veces habitual ou que pode ser extraordinario ou que pode ser a veces debido a unha determinada emerxencia. Eso sabémolo todos, non vamos á cuantía, porque mire, isto o que o encargou pode o pagar e xa se soluciona todo este problema. Pero aquí o que nos traen vostedes é o resultado de unha forma de traballar que teñen. É dicir,
unha forma de traballar que teñen pois ao marxen das indicacións que lle marcan os técnicos e, sobre todo, vostedes traballan ao marxen das advertencias que os propios técnicos lle marcan cando se realiza algún tipo de contratación, no caso que nos estamos falando deste expediente. Mire, aquí nós non nos vamos a ir á cuantía económica, senón vostede se analiza as xuntas de goberno, as remesas de facturas que van ás xuntas de goberno desde que vostedes se fixeron un cargo da xestión do Concello. No ano 2015 teñen 70 e no ano 2016 teñen 229 facturas reparadas con observacións. Entonces, isto non é algo novo. Isto que nos traen ahora aquí é o resultado de unha práctica que vostedes van levando día a día. Sí, Vilariño. Non se... Despois, se quer, intervén usted ou os que queiran. Non se preocupe que o pleno dirige. Quero que conste en acta que xa van dúas interrupcións no pleno, señor secretario. Quero que conste en acta que o concelleiro do PP interrompeu a concelleira do goberno e que ahora mesmo o concelleiro do bloque interrompeu o concelleiro do PP. Que conste en acta. Non ten por que constar en acta eso, se non o considera. De acordo. Continúe. Ben, entón, o que lle decía é que é o resultado desa forma de traballar. Por iso, nós, despois de ler o expediente, de estudialo e de ver o que vostedes fan, proba delo é que despois dunha rolda de prensa nos traen unha memoria agora distinta a que tiñamos antes. Mire, o que vostedes non fixeron antes, o que vostedes, señor alcalde, non fixo antes, hai uns decretos do 19 de decembro de 2016 tamén sin asignar na documentación que nos entregan. Non sei se agora ten outros que os asinou, como pasou ca memoria, pero eses na documentación están sin asignar. Ustedes puderon resolver esa situación sin ningún tipo de problema. O que pasa é que non sabemos por que a deixaron chegar hasta aquí. Por que a deixaron chegar hasta aquí? Mire, eu entendo que se o que vostedes non queren arreglar, que vostedes saben que iso podían ter arreglado de atrás, sí, vostedes podían ter arreglado de atrás, o que non poden traer agora ao pleno é, agora trano porque é obligatorio por lei, pero vostedes podían ter arreglado de atrás. Entonces, o que o alcalde non arreglou antes, firmando eses decretos e xa sin traelo aquí, non pretendan agora que con noso voto, con noso apoio, traten de solventar esa forma de traballar e traten de solventar ese problema que ten aí. E vostede sabe que calquer documento, calquer informe que vostede lea sobre créditos sobre expedientes deste tipo, sempre se califican da mesma maneira. Son bálsamos para o goberno. Vostedes o que pretenden é un bálsamo para curar unha situación. Ora, non lle pidan á oposición que sexamos nós quen lle dé ese bálsamo. É dicir, se vostedes o fixeron, vostedes son os que teñen que resolventalo. E nada máis. E volvo a dicir o mismo. Non é por a cuantía económica. Non é pola cuantía económica. É a forma de traballar que deriva en isto. Deriva en isto, igual que se pode ver nas actas das xuntas de goberno. E igual que se pode ver nos decretos da alcaldía, nos reparos cando se levantan. Entonces, mire, vostedes foron os que se meteron aquí, non traigan ao pleno que vostedes non foron capaces de arreglar ou non quixeron. Se me permites, aínda que a segunda intervención é de Paco, solo 2 minutos por alusións. Mira, Marta está aquí. Marta, pedinche a semana pasada cambiar este informe cando lín, sí ou non. Pero xa estaba a documentación entregada. Non traballo no Concello nin teño dedicación. Isto presentouse e eu non estaba aquí. Entonces, isto entregousevos, eu o día seguinte, cando collín a documentación ás 8 da mañá, e lín o informe, cheguei a mediodía e o primeiro que lle dixen a Marta é eu este informe non me gusta, nin o vou firmar. Está a Marta aí, se o podíamos cambiar, díxome que sí, sin problema. Traigo agora porque está a prensa e a prensa suscribeu entrecomillado as miñas palabras, que parece que son aquí, vamos, que fago todo mal.
Entonces, por eso traigo aquí para aclaralo. É dicir, é algo rutinario, é un informe e trouxen vos probas fehacientes e sinto citar a Manolo que non está aquí. Ahora, e tamén como forma parte da xestión, e xa che dou a palabra, Paco, decir que me veñades dicindo a min, das xuntas de goberno, que temos indicacións do meu departamento para non cumplir, citeivos 8 contratos que vos vistes forzados a sacar polo mismo que a nós. E eses reparos que son de librería e que non sacou antes o contrato porque o Departamento de Contratación estaba... Si eu deixo-te intervir, despois non sei se te chamará a atención Juan, pero eu deixo-te intervir. Teresa, a nosa historia está aí, non che dixen o contrario, Claro, está aí. Claro, pero é que entonces non utilices argumentos dese tipo para atacarme, cando é algo que son recomendacións para sacar os contratos. E os contratos, nós, igual que a vos e o de librerías vais sacar, van vir empresas de fora e a vos tamén vos doi como nos doi a nós que empresas de fora grandes lle saquen os pequenos gastos que podemos acometer nas empresas de aquí de Lalín. Entonces, que vos me veñades dicir que temos non sei cantos reparos, perdona, que cando vos vistes forzados a sacar 8 contratos, moitos reparos tedes, podemos vos traer cifras e informes. Entonces, creo que chegados, aclarados estes puntos. E tamén dicirvos que agora que co voso apoio, o voto do voso apoio, eu non vos pido voto a favor se non o considerades oportuno, que xa vos expliquei que non había ningún tipo de responsabilidade, pero polo menos abstédevos por deferencia ás empresas, non ao goberno, que nós a xestón estamos moi orgullosas de como as facemos e as cifras tamén están aí, pero por deferencia ás empresas as que se lle comprou para non se ver non tes por que metelas ahora aquí. As empresas é causa da vosa xestión. A persona que encargou de boa fe... Señor concelleiro non ten a palabra, non me faga chamar a orde. Señor concelleiro, non vayas por aí. Señor concelleiro, chamo a orden por primeira vez. Porque hai 40 empresas que podías traer aí. Trae as 40 empresas. José Antonio, chamo a orden por primeira vez. Eso era o que tiñes que... Claro, non vayas tampouco por aí. Señor, chamado a orden por primeira vez, que teña claro. Vostede xa leva bastante tempo para saber... Bos días. Eu sempre digo que... Pidolle educación co resto de compañeiros do Pleno, por favor. Adiante, señor Vilarín. Si, bos días. Eu a verdade é que debatir con José Antonio é algo que sempre digo que me agrada polas coordenadas nas que sitúa os debates políticos, pero, bueno, hoxe vamos por outras sendas, entón, ben, primeiro, vostede non é ninguén para permitir ou deixar de permitir o argumentario dun concelleiro. Digo polas últimas palabras que acaba de dicir. Aquí podemos todos expresarnos en liberdade e non vostede, desde logo, permite nin lle quita a ninguén os argumentos. Mire, eu, despois da intervención da concelleira, non teño moito que dicir. Só unha cuestión, porque desde logo este debate é un debate de unha falsidade, de unha demagoxia como poucos teño visto, e teño visto algúns, podemos creer. Tamén lle digo unha cuestión, eu que presumo, ademais de que algún concelleiro de Facenda que aquí houbo foi unha persoa que eu estimei moito, eu lle digo unha cuestión, pero así de convencido, que a concelleira de Facenda que temos é a persoa máis capaz, eficaz e transparente na historia dos concelleiros de Facenda que houbo nesta casa. A diferencia de vostedes. Isto vaya por diante. E isto é algo que vostedes non asumen e algo que vostedes, desde logo, lles pon histéricos. E aí onde reside o problema, porque, mire, é que vostedes non nos van dar leccións de nada. Créamo. Porque o que vostedes están dicindo, e eu non sei nin como se atreven a ter outra intervención, despois de que a concelleira lle saque o informe de intervención asinado polo anterior concelleiro de Facenda, que efectivamente é o argumento da experiencia, un argumento, frente a unha persoa que leva un ano e outro que leva, non quero meter a pata, pero que levaba aquí 12 anos. máis, supoño que 16, 20, os que sexan, que non ten nada de malo, pero que en todo caso é un grado. Todos coincidiremos neso. E que o último informe, asinado por el, é algo que vostede di. Mire, é que a roda de prensa... Bueno, eu tamén vexo a prensa e... Bueno, me vou calar co tema. Pero mire, eu vexo na prensa. Que di vostede? Fan xestión ao marxen do que lle marcan os técnicos e fan caso omiso das recomendacións. Un bálsamo para buscar unha solución ás irregularidades cando é derivado da xestión do cuatripartito. Pero que vostedes fixeron exactamente o mesmo. Cal é a diferencia? Que este goberno e esta concelleira non asina un documento que vostedes critican que vostedes asinaron. Eu creo que vostedes primeiro teñen que pedir perdón
as persoas que acusaron de algo que non asinaron. Iso é fundamental. O que non intente vostede agora é darlle a volta a algo que é así. Algo que é así. Como vostedes van situar este goberno na crítica de decir que asinan un documento de intervención, un informe de intervención, cando non foi tal a situación e que vostedes asinaron previamente ao longo de varios anos? Eu creo que eso de verdad, e lle daría legitimidade para seguir falando, debían pedir disculpas por eso. Porque, mire, non intenten dar lección. Segundo, os reparos, que efectivamente, ahora non vamos defender aquí os reparos, faltaría máis, son cousas que hai que mellorar, pero os reparos tamén hai unha cuestión. Serán derivados de que estas contratacións vostedes non as sacaron. Quero dicir, segundo punto, si estes reparos se dan, que non son defendibles, é porque vostedes non sacaron estas contratacións. Como? Como que non? Vostedes sacaron as contratacións, pero que vostedes como teñen tanta jeta a falar de reparos, pero se lle acaba de sacar a concelleira 8 casos. A ver, eu de verdade, eu quero que me atenda como eu lle atendí. Lle acaba de sacar a concelleira 8 casos obrigados por reparos da súa xestión nas últimas épocas do seu goberno. 8. Pero como vostedes van dar leccións de nada? É como se vostedes nos veñen aquí e nos din, mire, é que o seu goberno gastou moito en construir un edificio, que vostedes aquí gastaron la de Dios, vostedes nunca poderán decir nada deso. Pois neste caso igual, non veñan por aí, porque é o mundo ao revés. Cantos reparos tiñan vostedes? Como mínimo, unha media como estos, como mínimo. Temos aquí a interventora para preguntar. Temos a interventora para preguntar. A ver, eu de verdade, faga un exercicio de escoitar. Eu fíxeno, e ademais atento, e costoume, pero fíxeno. Vale, entón pido yo mesmo cara a miña persoa. Mire, vostedes, o que fan nesto, e hoxe sai na prensa, e que hoxe quen vexe a prensa, é desde logo, claro, cando ven a prensa e dicen, Dios mío, que fixemos? Claro, despois vou tal e digo, claro, isto é a política do ventilador, da mentira, da demagoxia, de querer desde logo pintar unha realidade que non é así. Pincho, atende que de verdad que che vai ben para a formación. Entón, isto é unha cuestión de ser riguroso. Estamos falando do seguinte, que vostede admitiuno na súa intervención. Vostede admitiuno na súa intervención sobre cantidades das que estamos falando. De 39 euros, 431 e 8 euros. Quer dizer, estas son as cantidades das que falamos. Non, pero é que vostedes o que fan esa política de ventilador é pensar que aquí, entendes, hai un desmadre, hai un auténtico desmadre, e aquí o que hai unha rigurosidade absoluta na xestión do día a día no tema das contas deste Concello. É máis, o que hai é unha xestión exemplar respecto ao que era a xestión de vostedes. Miro o que lle digo, claramente exemplar. Pero non é como vamos a estar ao marxen do que din os técnicos, pero vostedes eso saben de sobra, que se algo saben é precisamente de xestionar, para ben ou para mal, pero de xestionar. Pero vostedes, digo, seriamente, poden lanzar eso, por eso eu falo de política de ventilador, e se teñen altavoces, claro, que lle permiten lanzar esa mensaxe, pois claro, esa mensaxe é a que se lanza e a que se ve, pero desde logo, sin ningún tipo de argumento, con todas as contradiccións do mundo. Mire, hai unha cuestión que eu lle quero dicir, e que lle dixo a concelleira, non? Cando vostedes carecen de rigor, pois, desde logo, non nos poden falar de contratacións que se lle obrigaron a facer neste tipo, de reparos que vostedes fixeron, pero, mire, claro, vostede chegou a decir que non cumprimos a legalidade ou que isto pensamos que é un xoguete. Claro, nos entendemos que nin isto é un xoguete e que nós somos moi rigorosos nese tema, non? Pero que fáleme vostedes da súa xestión. Claro, nos fixemos algo que vostedes non fixeran. Dígame, porque vostedes hoxe na prensa son os auténticos campeóns. Dígame, de que cantidades falamos? Desglóxemas cantidades. Desglóxemas. Claro, iso é a cuestión. E que, polo tanto, as marxen, nos, desde logo, o que estamos facendo, e sobre todo con algo perxudicial, na rigurosidade,
Porque que nos fai este tipo de contratacións? O que nos fai este tipo de contratacións é perder capacidade de xestión para que empresas de Lalín, pequena empresa, moi pequena, casi sempre, poda, desde logo, gastarse os cartos públicos en xente e en empresas que pagan os seus impostos en Lalín. Porque moitas veces o que derivan estes contratos é que obviamente veñan empresas de fora a collelo, non? E vostede sabe que esta é a realidade e, polo tanto, bueno, pois nos cumprímolo, facémolo, pero desde logo, dentro dos parámetros máis estritos da lei, pois permítame vostede que teñamos claro que dentro desos parámetros queremos que o que nos permita a lei gastalo en empresas de Lalín para que quede aquí o beneficio, non? Polo tanto, mire vostede, vou rematando. Non teñan tanta cara dura, digan a verdade neste tema, o tema dos cartos. Eu presumo, ademais, de cando vostedes din as cousas, e eu ya recoñezo, cando teñen razón, non me costa nada, ademais, eu creo que vostedes son conscientes deso, pero cando fan un exercicio de tal grado, bueno, de tal grado de falta de rigorosidade e tal grado de meter un ventilador de mentira para ver se algo queda, eu creo que desde logo hai límites e neste caso vostedes o pasaron. Non ha escrito? Pois toca facer un pouco de pedagogía política. Toca recordar que a miña abstención facilitaría que isto probablemente, polo que estou escoitando, non tuvera que recaer a competencia de levantar todas estas facturas sobre o alcalde. Curioso que na moción sobre as bandas pouca colaboración tuven do goberno para poder mellorar o meu coñecemento e mellorar a miña formación no mundo da política local. Túveme que buscar as fabas como puden para ir saindo e ir pedindo consello a quen yo tiña que ir pedindo, como en cada un dos procedimentos que abrín. É curioso, moi curioso, que xusto unha das grandes críticas que se lle fixo a este concelleiro que fora descoñecer o procedimento. Bueno, ahora estamos acostumados a pedir perdón. Dun tempo a esta parte cruzámonos declaracións fortísimas, como somos capaces de pedir perdón e excusarnos, non por parte da concelleira, que sí que considero que probablemente sea unha das persoas con máis capacidade tamén para aprender, como a todos nós. Pero, claro, isto é obvio. A diferencia tamén é que eu, entre todas as persoas que están aquí sentadas nesta mesa, eu sí que a diferencia é que eu nunca cometín estes erros, e tamén quero que conste que, ao millor, parte do meu enfrontamento co alcalde, e quero que se faga eco desto a prensa, pois ao mellor xurde por non haber firmado moitas cousas que recaían na miña carpeta. Entón, se ti non firmas, ao mellor acabas tendo problemas ca xente. Obviamente, xa dixen antes que Cuiña tiñame atado e limitado en torno ás concellerías que estaba, e tamén as miñas opinións pois pouco valían, pouco se tiñan en conta, e se en algún momento algún problema había, pois recurríase á realidade paralela de chegar a unha reunión de partido e decir que eu sempre tiña queixas o alcalde miñas de intervención. É curioso que agora piden o apoio para algo que se me acusaba a mí. Bueno, eu estaba tirado, peso a cumplir as súas ordes. Non me avergonzaría decir que as cumplía, nin as seguirei cumplindo, se considero que non as súas ordes, xusto por eso, ao mellor se chegáramos a falar un pouco máis, houberámonos entendido, e ao mellor tamén houbera sido positivo que houbéramos falado un pouco máis e que houberan feito un pouco máis de pedagogía política comigo. Tampouco vou decir eu agora que estaba tan preparado como nestes 6 meses posteriores, porque claro que temos que aprender a marchar forzadas, Teresa Varela, claro que sí. Pois deso é o que se trata, eso é o que ten que pasar neste pleno, e aí está unha rexeneración política clara neste salón de actos, e todos temos que poñer o ombreiro e acarrear as nosas responsabilidades. Agora pídeseme o voto a favor. É curiosísimo, Imaginade, eu durmo ben todas as noites, pero imaginade que non durmira, e agora con que tranquilidade podería estar aquí falando. Agora, curiosamente, son eu o que teño que salvar o alcalde.
O sea, porque intuyo que o voto do PP non vai ser moi positivo. Pois eu digo ao señor alcalde, a eses amigos do PP, despois da miña marcha que negociou con eles 600.000 euros de remanentes, eses amigos que parece que agora os están deixando vendidos, negocien agora con eles. Si tanto custa, si hai que facer pedagogía e o povo de Lalín ten que entender que eu só quero que se fale comigo, pois hasta aí chegamos. Eses eran os seus amigos naquel momento, entendo que eran os seus amigos, porque o PP tamén quería quedar pragmáticamente ben con respecto á cidadanía, porque estaban unhas eleccións autonómicas e había que ter unha de cal e unha de arena, claro, estamos no tema de Catasós trincados, entonces vamos facer algo por aquí, dar unha imaxe e xógase un procedimiento pragmático para o PP. Bueno, ora o PP que faga o que queira. Pero negocien vostedes co PP, negocien. Eu se non negocien comigo, que é o que ten que entender tamén o povo de Lalín. Se faltan as firmas, asumir responsabilidades neste tipo. O sea, pídeme a min que axude nesto cando acabo de recibir un decreto de alcaldía donde todo o que pido se me nega. E algunhas cousas néganseme reiteradamente, porque, mire, usted podeme dar uns contratos cos cifras tapadas, cos DNIs e con todo. Eu só quero ver quen firmou os contratos do conservatorio. E chámeme a atención tamén se creen que isto non ten relación co que estou expoñendo anteriormente, porque eu creo que ten relación. Ten relación que a min vétaseme, non se me negocia e non se me dan posibilidades de acercamiento e, sin embargo, xa ni se me pide o voto. Bueno, pois que quede claro, que debe ser que eu son menos. Aquí pasa que en Lalín agora debe haber un tipo de xente, un tipo de homes como eu, que somos menos. Debe haber outra xente que son superiores en coñecementos e en conceptos. Pois moi ben, reiterar que eu túveme que buscar as favas para sacar as miñas cousas adiante e quero escoitar a exposición do PP e unha vez escoitada a exposición do PP decidirei o meu voto. Perdón, conceder non ha escrito, ten a palabra, sí. Falou xa, Partido Popular, adiante. Perdón, é que non... Estaba en outra cousa. Ben, breve xa para rematar. Señor Vilariño, ben, se para vostede o que nos trae hoxe aquí pois é unha práctica que vostede considera normal, pois alá vostede. Dicir, eu tampouco lle falei... Si, non, tranquilo. Eu xa lle dixen que non entrábamos na cuantía, o fío da exposición era a forma de traballar, os datos que eu lle daba, que usted fala de pouco rigor, de ventilador, de non sei que, e o único que fixen foi coller as actas das xuntas de goberno. Nada máis desde que vostedes accederon a xestión deste Concello. Eu non teño ningún tipo de problema en darlle a usted o Excel que teño preparado, onde aparece a data da acta, as facturas con reparo, o montante das facturas, as que levan observacións, as que van conformes, as disconformes, as que levan efectos suspensivos con recomendación e as que levan reparos suspensivos. Non teño ningún tipo de problema. Está a fonte de onde o saquei é esa. Entonces, se isto non é rigor, eu non teño outra fonte. É dicir, de aquí é de onde o saquei. E as actas, vostede ten acceso a elas. O que lle decía era que algunha vez algún membro do seu grupo acusounos ao Partido Popular de falta de comprensión lectora, pero eu creo que ustedes adolecen desa falta de comprensión lectora todavía máis que a nós, porque se máis de 70 facturas no 15 e 229 no 16 con algún tipo de observación e vostedes siguen facendo o mismo, eu non o acabo de... sigo sin entendelo. O que vostede dixo, posto nas miñas palabras, eu sigo yo dicindo, é dicir, se hai facturas reparadas con observacións
facturas reparadas con observacións e das actas das xuntas de goberno salen 229 no ano 2016, as observacións non é outra cousa que unha recomendación. Si siguen aumentando, lóxicamente, vostedes non fan caso a ese tipo de recomendación. Pola nosa parte, xa para acabar, porque eu creo que está claramente debatido e exposto, nos vamos votar en contra. Non vamos avalar co noso voto, é un voto en contra da xestión deste goberno, non é un voto en contra puntual a unha cantidade como nos querían facer ver. Non é un voto en contra, nin nos metan, como trataban de poñernos a nós, en contra de ningunha empresa. Nós non fomos os que fixemos a contratación, nin fomos os que de boa fe fixemos que esas empresas tuveran que facerse cargo do que vostedes lle encargaron. O Partido Popular non vai avalar co seu voto este expediente. Consideramos que é algo que vostedes teñen que arreglar, puderon arreglar, e, lóxicamente, é a súa responsabilidade. Por iso, o noso voto vai a ser un voto desfavorable, en contra. Teresa, ten un minuto. Vale, pois aproveito ese minuto. Aquí Díxenlle que non. Non se lle fai favor ao alcalde nin ao goberno, nin se está aprobando ou desaprobando a xestión dun goberno. Simplemente... Continúe, por favor. Simplemente a quen lle estamos generando un problema é ás empresas, díxeno clarísimamente, e eu son das que poño as cartas sempre boca arriba. Porque esas empresas, por unhas cantidades ínfimas, van ter que ir ao xuzgado. Por favor. Non se trata da... Se tan amable, séntese no seu... ou faga o que queira, pero non se aproxima a min, por favor. Gracias. Continúe. Entón, aquí non se trata de facerlle o favor ao alcalde, nin non. Eu creo que se vos o vedes como unha reprobación, astédevos, que o significado é o mismo, e non facedes que as empresas baixan ao xuzgado. Por favorecer esas empresas por cantidades ínfimas e porque o Concello estaría facendo un enriquecimento injusto. Temos aí tamén a interventora que... Fale co señor Vilariño se quere. Comigo non. Se quere falar co señor Vilariño, adiante. Que nos pode orientar nesto, porque aparte, nese sentido, aquí tamén se tería que reprobar aos traballadores que non o fixeron de mala fe, os que foron comprar sin ter un albarán firmado, nin moito menos. Non o fixo. Sabémolo todo e vos sabedes como funciona isto e moitas veces é por axilidade. Desas facturas con observación, son as de, que son tropecientas mil, son as de material de librería. Vaise sacar o contrato. De feito, eu teño aquí e estou no lendo para publicalo. É dicir, sí que facemos caso ás recomendacións. De feito, eu fíxeno constar, reitero, isto xa nas atas de xunta de goberno, esa petición, pero estaban desbordados. Non se sacou antes porque estaban desbordados e agora está un borrador aí para estudio e vaise sacar. Tamén quero dicir que estuvéronse beneficiando as librerías de Lalín, de que compraran, porque no momento que saquemos o contrato polo montante que sea, virán de fora ou afrontarán o daqui. Eso pasou vos a vos nos 8 contratos que sacaste. E nada máis. Rematamos antes da votación dicindo que, evidentemente, unha das primeiras cousas que tiven que facer ao chegar á alcaldía foi levantar dos reparos deixados polo seu goberno. Creo que o lembran perfectamente, como se dixo nesta sala reiteradas veces. Eleccións do Partido Popular ningunha, despois en cuantías ridículas. Vostedes teñen a historia que teñen, cousas sempre dixen moi positivas en este Concello durante moitos anos. Esta non é a delas, a transparencia, dende logo, a súa. E dicirlle que, evidentemente, sumo máis palabras do concelleiro Vilariño de que temos, por fin, unha gran concellera de Facenda en Lalín, transparente e traballadora. E que se aireamos e tiramos do ventilador deste tipo de cuestións, pois o mellor teñen que empezar a salir datos de como funcionaban algúns. Eu non o vou facer, xa yo digo que non funciono por ese esquema, pero a cuestión é que, evidentemente, en transparencia este goberno, comparado co seu, non hai comparación, punto 1. Punto 2, que tiven que levantar reparos de vostedes. E punto 3, que teñen unha memoria selectiva, que non a ten, demostrouse co cambio o pobo de Lalín, evidentemente. Pasamos á votación, entón. Votos a favor? Votos en contra? Seguinte punto, por favor. Punto quinto.
Moción do Grupo de Goberno para solicitarlle ao Ministerio de Fomento que retome o proxecto de mellora da seguridade vial e rebaixa do firme na Nacional 525 o seu paso polo lugar de Alase na parroquia de Bendoiro. Celia, adiante. Bo día de novo. Esta sí que é unha moción para recuperar a memoria, porque o proxecto que ven en esta moción, desde logo que si é algo é moi coñecido por vostedes. É un proxecto que ven xa do ano 2007 e en ese ano o Ministerio de Fomento comenzaba as obras na parroquia de Bendoiro para elevar outra vez máis a carretera, a estrada e poñer beirarrúas. Con a movilización dos veciños, esa obra se paralizou. Foi unha movilización moi forte e aí quedou paralizada. Teño que recordar que en ese momento o que era o señor alcalde, o señor Crespo, pois estuvo ali cos veciños para estar a favor de que se fixera ese proxecto de rebaixa e que se buscara unha solución para Bendoiro. Tamén lle achacaba en ese momento tanto aos diputados como aos concelleiros del Partido Socialista, que en este momento estaban en este pleno, que estaban a mentir e que estaban a reírse dos veciños, cousa que, como pode verse nas actas dos plenos, non podía ser certo cando unha moción no 2010 do Partido Popular se aprobou por unanimidade. En todo momento, tanto o Partido Socialista como o PP estuveron cos veciños para protestar para que Fomento fixera esa obra. Teño que recordar que en ese momento o Ministerio de Fomento estaba en manos do Partido Socialista e aos compañeiros desta agrupación de Lalín non lles doeu estar en contra dese proxecto e ir a moitas reuniones, en outras estaba vostede con algúns concelleiros. Entón, é unha cousa que é de xustiza que Bendoiro se faga esta obra. Lle recordo que en algunha reunión que tuvo cos veciños lle decía va haber eleccións en unhos meses e cando os meus cheguen ao goberno isto se soluciona rápido. En unhos meses, porque o proxecto xa estaba, pero non tiña orzamento. En unhos meses se pondrá o orzamento e esta obra se vai a realizar. No 2011 se fixe unha pequena fresadura e se botou unha capa pequena de rodadura porque os veciños non deixaban facer máis, porque se seguimos así, as casas en Bendoiro pasa un pouco como en Prado, ou se lle poñen 3 escalóns hacia baixo ou subimos polo primer piso. Entonces, Bendoiro creo que é de xustiza que o Ministerio de Fomento emplee unha pequena parte para recompensar aos veciños de todas as infraestructuras polas que foi danada, porque recordemos que por ali pasa a autoestrada, pasa o tren Adif e pasa todo o transporte pesado e lixero, porque a autopista, a autoestrada é tan sumamente cara que todo o mundo sale en Silleda e Prado e Bendoiro asumen todo ese tráfico de camións principalmente. É un bon momento para que se recupere este proxecto porque a autoestrada, vostedes que pasan por ali, a estrada a altura da Vilasoa xa se está desfacendo, xa empeza a ter baches importantes e a xente, principalmente os transportistas e demais, empezan a decir que eso hai que arranxalo. Si o Ministerio de Fomento intenta volver a botar unha capa de rodadura sin facer nada máis, sabe que volvemos ter un problema, porque os veciños volven a paralizar as obras, como xa o fixeron en 2 veces. Entón, apelando a que agora vostede, que estuvo como tiña que ser, como alcalde, al frente dos veciños, protestando porque esa obra se fixera, está no momento en unha situación que é fundamental para os veciños de Bendoiro e para este concello que loite porque ese proxecto se realice e que ese proxecto se lle poña o orzamento que ten que ser para que se baixen os centímetros que se pedían naquel momento, 60 centímetros de rebaixa, que permitiran pasar
aos tubaxes para a depuración, para a depuradora, porque sabe que está sin facer, porque só uns cuantos veciños temos conexión a esa depuradora, esperando pola obra de Fomento. E así tamén sería unha forma de devolverlle un pouco aos veciños de Bendoiro, o sea, a Laxe, Vilasoa, un pouco a tranquilidade que non teñen con esa carretera. Por miña parte, ahora en este momento, simplemente eso, que vostede agora está en unha representación no Senado, onde é o presidente da mesa de Fomento, entonces lle requerimos que, por favor, faga algo por este concello e principalmente polos veciños da Vilasoa. E, bueno, de momento nada máis. Gracias. Non ha escrito. Fago miñas as palabras da concelleira e vou apoiar totalmente esta moción. Partido Popular. Bos días de novo. Realmente, unha vez que escoito as palabras da concelleira, eu non sei se se dan conta que quen gobernan este concello son vostedes. A min pareceme moi ben a técnica habitual deste goberno de facerlle oposición á oposición. Teñen todo o dereito a facelo, cada un fai a súa técnica de goberno o mellor que sabe ou como lle dá a gana. Eu só respeto, pero non me parece de recibo que vostedes nunha moción que se por unanimidade a proposta do Grupo Popular hai anos me queiran poñer a min deberes e quedar vostedes de rositas. Mire, o alcalde é o señor Cuíña e o goberno son vostedes. Eu voulle refrescar un pouco a memoria, señora concelleira, un pouquiño solamente. Cando ocorreu isto en Bendoiro, cousa que eu estaba totalmente de acordo e que tiña que facela o Ministerio, eu naquele momento, por aquelo da aproximación política, e como era un alcalde que quería resolver problemas, non crear outros novos, porque a min érame fácil botarlle a culpa ao Partido Socialista. Pero sabe que na máis, botar a culpa ao Partido Socialista na máis. Pero voulle explicar o que é a palabra xestión que vostedes parecen descoñecer. Eu, como sabía que botándolle a culpa ao Partido Socialista non arranxaba nada, que, por favor, váyanse quitando ese concepto de facer política, de gobernar. Como eu sabía que eso valíame pon a nota de prensa, pero non arranxaba nada, eu collíme naquele momento o concelleiro do Partido Socialista, creo recordar que Manuel Ayer, e díxenlle se podía vir conmigo a demarcación de carreteras do Estado e máis a demarcación provincial de carreteras do Estado, a de Coruña e a de Pontevedra. Por que eu fixen eso? Porque, inda que eu era o alcalde, tiña que levar a voz cantante, pois eu pareceume lóxico, por aquelo do que eu entendo a xestión dunha maneira totalmente, estou nas antípodas de como entenden vostedes, porque eu que quería conseguir cousas para Lalín, e leveime o xefe do Partido Socialista de Lalín conmigo a demarcación de carretera. Non sería ao revés? Perdón, como vostede queira, eu fun con el. Sería ao revés, perdón, non me interrumpa, que por o favor, non me voceiro do interrumpa. Partido Socialista levounos a vostede. É que creo que foi ao revés, pero bueno, eu tamén teño memoria. Vostede refresca selectivamente. Por favor. Prégolle que non me interrumpa. Eu recordo que lexos de intentar facer a guerra pola miña parte, en vez de poñerlle deberes á miña oposición, como pretenden vostedes con esta moción, en vez de poñerlle deberes, eu collín o toro polos cornos. E con Manol González Ayer fun ver a esos técnicos. E explicamos o problema que había. Logo eu falei con un diputado nacional do seu partido, para decirlle que se tiña algunha dúbida do que eu lle plantexaba ao Ministerio, que lle preguntara ao líder do PSOE en Lalín. Inda con todas esas, non se fixo porque non había con que. Non había con que. O acordo foi literal. Eu agárrome e, pasado o tempo, voume ver, co que, por certo, inda que a algún lle doia, tiña unha magnífica relación
despois de darnos o Pazo de Liñares, a aportación máxima que dou o goberno do Partido Socialista para obras do 1% cultural, a aportación máxima de España, 2,4 millóns de euros. A máxima que dou despois da nosa foi 1 millón de euros. Bueno, pois, obviamente, eu tiña unha obrigación moral co señor Blanco e lle comentei, entre outras cousas, o de Bendoiro. Pasado xa anos, estaba el de Ministerio, estou falando, ao mellor, 4 anos despois ou así. El remiteu-me ao director xeral, eu fui falar co director xeral en Madrid, para que vexa que algo fixen por este tema, e o director xeral díxome textualmente: isto hai posibilidades de facela, pero non temos con que. Por lo tanto, quedache aquí anotada, non te podes queixar la LIN co Ministerio, quedache aquí anotada, e cando poidamos, si se fará. Iso dixo o director xeral daquel momento. Bueno, pois despois veu o Partido Popular, efectivamente. Veu o Partido Popular, efectivamente. Eu fixen unha sola xestión durante o tempo que fui alcalde con respecto a isto. Preguntei por ela, por esa xestión. Fixen unha xestión cunha persona destacada do Ministerio, que é un señor que se chama Niño, creo que é José Manuel Niño, é un dos jefes, creo que era naquel momento o director xeral ou secretario de Estado. É dicir, era unha persona importante e relevante do Ministerio. Falei con José Manuel Niño deste problema. Era ministra Ana Pastor. E o que me dixo José Manuel Niño é que, obviamente, que inda que fose necesario, ahora mesmo cos recortes que tiveran, tiñan que estar facendo cousas de seguridade vial que, digamos, no orden de importancia en canto a seguridade vial, eran máis importantes que esas. Por lo tanto, eu que tiña unha visión localista de la LIN, e que me parecía que será máis importante do mundo mundial, pero el que tiña a visión de toda España, e en concreto de Galicia. E mentres que había sitios onde había accidentes con mortes, recordoume, por exemplo, no tema de baixando da Golada, aquelas curvas famosas, que hai un proxecto, por certo, aprobado no Ministerio para facer ali unha pequena circunvalación en Cadrón, etc. E mentres hai sitios que hai mortes, ali, porque eu lle dicía, e aleguei para arrimar asco a miña sardiña, que ali o camiño de Santiago ten unha eiva, e é que os peregríns teñen que cruzar no cruce bastante perigoso e que podía haber algún atropello. E cando me dixo, por no índice de siniestrabilidade, que aquí o tes, eso non está como prioritario. No teu concello hai outras prioridades, incluso desde o punto de vista do Ministerio. Ben, sexa como fora, eu fixen esa xestión, que non fructificou, pero fixen esa xestión na época de Ana Pastor, fixen esa xestión. Non a fixen na época anterior, senón que a fixen xusto nesa época. E teño que dicirlle que eu, que estou, o Partido Popular, está totalmente de acordo con ese rebaixe. De feito, sabe vostede que metemos unha partida de alcantarillado e quedou, metemos o colector por un lado, e sabe os problemas que houve por outro lado por culpa de que estábamos esperando esa rebaixa, non por outra cousa. Por lo tanto, se non queréramos neso, non faríamos o proxecto aquel, porque nós fixemos ese proxecto que houve que facer un reformado no seu momento, porque o alcantarillado iba cunha cota, e como pedíamos rebaixar, tuvemos que meter o alcantarillado moito máis fondo, precisamente para que cando se faga a obra de fomento non haxa que mover o alcantarillado. Por lo tanto, nós fixemos as obras con previsión. Afondamos o alcantarillado, creo que 60 ou 70 centímetros máis da conta do que estaba no proxecto, por culpa de esa hipotética rebaixa que algún día hai que facer. Por lo tanto, non estamos de acordo con esa reivindicación. Pero, naquele momento, eu dixenlle á oposición de la LIN que podíamos ir da MAO. E a oposición de la LIN naquele momento, o Partido Socialista, aceptou ir da MAO nese proxecto. E fomos da MAO. Vostedes aquí, en vez de dicirme, bótanos unha MAO e ven da MAO, póñenme deberes a min. Pareceme estupendo. Pero, mire, é unha cousa totalmente distinta. É dicir, mire, claro que eu poderei votar unha MAO, pero vostedes son os que gobernan. É dicir, vostedes teñen que levar a voz conta. A min se me din, oiga, señor Crespo, quere vir connosco a unha reunión co secretario de Estado que ustedes conseguirán, ou queren vostedes vir a unha reunión ca demarcación de carreteras do Estado. Eu asegúrolle que vou sin problema ningún. Ahora ben, señor Crespo, non lle quero interrumpir, como é tónica habitual nas súas legítimas intervencións, repite argumentos.
Entón, eu creo que podemos deixalo para a segunda quenda, se lle parece, e pasar a palabra á concelleira, se o tenga ben, quero dicir. Sí, solamente comentarlle, remato xa, despois da explicación creo que satisfactoria, que eu estou disposto a votar ao mau, pero que ustedes me poñan deberes a min non estou de acordo. Por lo tanto, ou vostedes se queren unha moción por consenso e nos votamos a favor, se vostedes retiran que me poñen a min os deberes e me piden colaboración, que é distinto, entón, nese momento, nos votamos a favor, se non abstémonos, porque estamos de acordo ca moción, pero que ustedes lle pidan que eu que saquelle as castañas do lume, ou agora, porque o povo de la Linquixo... Insisto en que repite argumentos de... Terá unha segunda quenda. Moitas gracias. Señora concelleira, adiante. Eu simplemente recordarlle ao señor Crespo que esta moción insta al Ministerio de Fomento e cando me dirixo ao señor Crespo, xefe de oposición en este pleno, pero tamén senador, non son deberes, son reivindicacións dos veciños para levar a cabo as promesas que se lle fixeron, tanto polo Partido Popular como por Partido Socialista. Os deberes se poñen no colexio, en política se están todos tirando do mismo carro. Eu non lle poño deberes. Moi ben, Celia. Nicolás. E outra cousa, por seguridade vial, sí que lle pode decir, podemos ir todos a decirlle que agora sí que empeza a ter un problema de seguridade vial esa estrada. Gracias. Bueno, señor Crespo, vostede a súa memoria... Cantos interveñen por parte do PSOE? Por parte do PP podemos intervir outros dous ou tres. Os que decida esta Fixo un presidenta. apunte, vou intervir eu. Se lle parece, igual non quere escoitar a miña intervención. Perdón, No. Deixemos un. En este pleno intervén quen decide esta presidenta. Que conste en acto que acaba de decir o alcalde e que conste en acta que a mí non se me deixou intervir anteriormente, por favor. Continúe, por favor. Vostede neste asunto minte máis que fala, señor Crespo. Que eso dir da má. Vostede montou unha algarada con todas as letras e aquí quen solucionou e xestionou o problema foi o Partido Socialista. Sendo oposición, vostedes lle poñían deberes a oposición. Por eso está feita a obra, non? No, por eso está feita, porque negociou o partido... Mire, Negociou que? Negociamos nós. E que se Negociamos fixo? nós. Vostede A ver, fixo moita algarada. De feito, voulle dicir unha cousa. Aquí só houbo interese en arranxar o problema de Bendoiro, da rebaixa de Bendoiro, mentras en Madrid gobernaba o Partido Socialista. Foi así. Vostedes chegou o Partido Popular ao goberno de España e deixou de existir Bendoiro o seu problema na Nacional 525. Vayan á hemeroteca. No ano 2010, xa o malvado Zapatero dixo xa a vostedes, bueno, e dixo en xeral, non hai cartos, era certo, vamos a buscar unha solución parcial, faise un pequeno rebaixe e posteriormente farase o rebaixe que hai que acometer de verdade, nun plazo, decía, entre o ano 2011 e 2015. Vostede dixo, dubido moito dese acordo, non se vai facer nada. Houve unha reunión en Bendoiro, que eu recordo perfectamente, no Albergue Galás, eu estaba ali, vostede tamén. Eu tamén estuve con Piris, tamén estuve na demarcación de carreteras por este asunto, tamén estuve con ese diputado Antón Louro moitas veces falando deste asunto. Por tanto, son perfectamente coñecedor de todo este asunto, de pé a pá. E vostede o único que fixo foi montar un lío político, e o PSOE de Lalín tratar de resolver ese problema. Non todo o que podíamos, pero si negociamos, sí que negociamos. E vostede foi con Manolo algunha vez, é certo, pero non que vostede se levou a Manolo. Creo que máis ben foi ao contrario. Tamén vostede o lembra. Pero voulle seguir contando. Decir, no ano 2010 faixe a rebaixa parcial. Evidentemente, nun goberno socialista daquela. O goberno Zapatero, o malvado Zapatero, que fixo máis Zapatero neses anos en Lalín que Rajoy desde que leva, Desde que leva. En 2 anos fixo máis Zapatero en Lalín que Rajoy desde que leva. Que permitiu a vostede facer unha piscina que, bueno, que matou a que había, pero foi Zapatero, e aumentaron. Fixo moitas cousas por Lalín, claro, era malvado, pero, por certo, creo que o saneamento de Bendoiro tamén o fixeron con cartos de Zapatero, creo, a depuradora, co plan é dicir que era moi malvado, pero todas as obriñas foron facendo cos cartos do malvado Zapatero, non? Desde aquela chega o PP ao goberno de España e para vostede o problema deixa de existir. Bendoiro non existe. Era de montar veciños, facer algarada, permítame dubidar dese tal, a obra fíxose conforme estaba previsto, e agora, a parte que tiña que facer Fomento, non a fixo. Nos non é instarlle a vostede, non é poñerlle deberes, pero vostede
continuamente se lle enchaba que decía, eu son presidente da Comisión do Senado, eso vai ter moi grandes resultados para a LIN. Pois estamos esperando para verlos, e este pode ser, mira, non lle pedimos, como di vostede, que vai conseguir que o AVE pare en la LIN, que eso non lle pediu ninguén, nin nós lle pedimos a vostede conseguir a que o AVE parar en la LIN. Se o consigue, un aplauso, señor Crespo. Se vostede consigue que o AVE pare en la LIN, eu son o primeiro que me poño a aplaudirlle e cunha banderita. Crespo for president, si quere. Vale? Pero non lle... do que queda, do Senado, de tal. Ora, o que lle digo unha cousa, non lle estamos pedindo nin eso, nin estamos pedindo que suprima a rebaixa autopista, só lle pedimos que vote a favor desta moción. E logo no Senado, se vostede é capaz de xestionar, que é presidente, e di que se leva moi ben co ministro, non sei, igual lle pide para a LIN, para Galicia a cousa ao ministro non lle vai moito, porque o AVE está tratando de desmantelar e retrasar na medida do posible que o AVE Galicia se remate. Está priorizando o AVE da súa comunidade autónoma. Eso é culpa nosa, tuvemos unha ministra que non priorizou os investimentos en Galicia, unha ministra galega que non os priorizou, antes sí que houve outro ministro galego que os priorizaba, que era Pepe Blanco, chegou a Ana Pastor, bueno, quizá a súa ascendencia extremeña, pois, fixo a patinar un poquinho, pero neste caso, vostede non é capaz de influir, fala todos os días, son presidente da Comisión de Senado, veña foto da presidencia da Comisión do Senado, veña tal, vostede fala moito do noso Facebook, pero se eu son fotos de presidente do Senado, tal, posa por ali, posa por alá en Madrid. É certo, bueno, todos temos os nosos defectos. Somos compartidos. Pero o que lle quero dicir é que non estamos pedindo imposible, estamos pedindo que se faga a rebaixa de Bendoiro, que é hora tamén de que o Goberno do Partido Popular reciba algún deber, no causa de fomento, e simplemente non lle pedimos a vostede que vaya ali e poña unhas pancartas e tal, simplemente que faga as xestións oportunas que vostede, como presidente da Comisión de Senado e senador por esta provincia, ben pode facer. Non é un deber á oposición, é o deber que ten vostede como senador desta provincia, creo eu. Creo eu, mirar polas cousas desta provincia, e en concreto polas de la LIN. Se non as quere facer, non as faga. Tamén está no seu dereito, é dicir, está no seu dereito. O único que pedimos é que aprobe esta moción. E, por certo, que xa é hora e tempo de que o PP de la LIN lle reclame ao Fomento que se faga a obra que estaba prevista e que non estamos pedindo ninguna cousa do outro mundo, creo eu. Por lo tanto, non sei. Non ha escrito Partido Popular? Ben, reclamábame a min o señor alcalde que me repetía, e vostede repiteu os mesmos argumentos que repiteu a concelleira. Por lo tanto, está no seu dereito tamén, pero é que realmente dixo o mismo que acaba de decir ela. Espere, deixeme terminar. Dixo prácticamente o mesmo que dixo ela, no que son os argumentos de base. Logo engadeulle a maiores outras cousas, pero, mire, con respecto á demarcación, eu quero puntualizar tres cousas en plan telegráfico para non alargar unha moción. Que a moción vai salir para diante porque eu xa lle anuncio o voto a favor ou a abstención. Se ustedes cambian un párrafo, nos votamos a favor, se non estémonos. Por lo tanto, a moción vai salir que ustedes teñen votos suficientes para sacala. Por lo tanto, non se preocupe que a moción non queda pendiente. A moción sale aprobada, con o noso voto ou sin o noso voto. Mire, eu agradezcolle a vostede que pense que eu teño moita influencia. Eu teño unha influencia que teño como senador. E cando poño algunha foto no meu perfil particular, porque que eu sepa nunca dei unha nota, cando poño unha nota no meu perfil particular de Facebook, mire, acaso cando a senadora desta comarca era alcaldesa de Silleda, bueno, a esa alcaldesa de Silleda, é legítimo que a poña e eu non a podo poñer? Eu creo que teño o mesmo dereito. Escoite, eu non lle critiquei eso, señor Crespo. Dixo que me parecía ben. Que poñía no Facebook que estou reunido, pois poño, claro, poño porque teño dereito a poñelo, e que teño boa relación co ministro, non lle quepa a menor dúbida, porque, mire, eu ese señor coñecino durante 4 anos, estuve en reunións todos os meses, porque éramos os dous de executiva da FEN nacional, e, polo tanto, todos os meses nos víamos como mínimo unha vez, polo tanto, teño unha relación persoal aceptable. Iso non quere dicir que eu que vai a conseguir, mire, as cousas importantes de Galicia, con que non renegocie o presidente de Galicia, que se ten un peso importante, eu pouco podo fazer por elas. Cando se trata o tema do AVE, outra cousa é que eu lle dei a miña opinión tomando un viño ao ministro ou charlando antes ou despois da comisión. Eso podo facelo, pero os temas importantes de Galicia resolvios o señor Feijóo, que ese sí que ten un peso específico para resolvelo, como xa se verá. E con respecto ao que me dice de que se o AVE para en la LIN, mire, eu nunca falei do AVE parar en la LIN. Eu quero o que quixen cando foi un alcalde, e sigo querendo, e sabe que lle diga? Que lle digo? Que o vou a conseguir, non teña dúbida,
non é que o AVE para na LIN. Eu quero que se faga un apeadeiro para que paren as lanzadeiras rápidas que pasan entre ave e ave. É dicir, unha persoa de Lalín ou da comarca ou do Interlán de Lalín, unha persona de Monterroso, por poñer un exemplo, que é de Lugo pero que está máis cerca de Lalín que de Lugo, unha persona de Antasdulla ou mesmo de Melide. E o que quero é que poida vir a Lalín, deixar ali o coche en Botos, coller unha lanzadeira que obviamente teria que pasar antes do AVE, baixarse en Ourense e ali facer o transbordo pertinente para irse. Iso é o que quero conseguir. E sabe unha cousa? Teño a mesma ilusión que tiño o primeiro día. E sabe que lle digo? Xa falei desto co secretario de Estado. Obviamente non teño nada favorable para decir que está conseguido. Pero non se preocupe que, oye, pois, eu nunca dixen que pare o AVE, dixen que pare a lanzadeira, unha lanzadeira rápida que te leva ao AVE. Eu nunca presumín de parar o AVE. Por tanto, se para a lanzadeira, se facemos un apeadeiro en Lalín e para a lanzadeira, espero que vostede viña cunha pancarta a abanicarme, vale? E tomolle da palabra. Eu vou non intentar, aseguro que vou non intentar con todas as forzas que teño, pero porque ademais creo que é negocio, que é negocio para o propio AVE, para a propia Renfe, porque mire, agora mesmo para un tren en Lalín. O outro día salían nun xornal, non me recordo en cal, dos dous de Lalín, salían os datos. Son negativísimos. Pouco menos de unha década, pois pasamos, casi non hai peaxeiros. Ou poñemos o tren que ten que haber agora, entón si os haberá, porque non haberá só os de Lalín, haberá os de todo o Interlán, incluso unha persoa, se me apuras, por Duirixo, que é de Ourense, ou de antes do Monterroso, poderá vir coller o AVE a Lalín. Entón, sí que terá vida e será bo para o AVE. E máis que, sabe unha cousa? Que os transportes públicos son os transportes do futuro. Se queremos rebeixar realmente CO2 e cousas desas que algúns creen máis que outros, eu non son dos que creo demasiado, pero algo creo, ou imos ao transporte público ou nada. E a comarca... Mais no primo do presidente. E a comarca, o que vostede queira, e a comarca do Deza non pode quedar sin transporte de tren. Non é xusto. Non é xusto porque ao mellor non temos a ratio necesaria que se fai falta de poboación para que pare. Pero somos 45.000 habitantes, malos que non ser desta comarca e tal, que non podemos quedar sin servicio de tren. Por lo tanto, eu aseguro que esa reivindicación había que facela, aínda que coste, e recordo que dicían vostedes, aínda que coste, que non vai a costar 10 millóns de euros, o custo é un pouco aproximadamente a mitad, pero sí que vai ser un custo excesivo, un custo importante, pero mirando o que se gasta no AVE, ese cómputo total tampouco é tanto, tampouco é tanto. Por lo tanto, eu creo que a lanzadeira para ir coller o AVE e tamén para ir a Santiago, porque a Santiago non iríamos no AVE, pero ir a lanzadeira, creo que é necesario. Vostede sacou este tema... Pero empece polas cousas pequenas, empece polas cousas pequenas. Vostede sacou este tema... Vamos a proceder a voto. Eu que lle pido á concelleira que eu non teño ningún inconveniente por parte do noso grupo en que apoyemos a moción, pero este párrafo que dice: así mesmo hai que ter en conta que o actual concelleiro e senador Xosé Crespo ostenta o cargo de presidente da Comisión do Fomento, polo que considera se atopa nunha situación privilexiada para tomar estas demandas. Eu non retomo as demandas son de todos. A min póñame para colaborar co goberno. A min póñame para colaborar con este goberno nas demandas. Entón eu colaboro con vostedes. Que vostedes queren que vaya a demarcación de carretera do Estado Constitucional? Vou. Que vostedes queren que vaya con vostedes ao director xeral a Madrid? Vou. Moitas gracias, señor Crespo. Simplemente decirlle ao señor Crespo que a moción que se aproba, o que se manda é o acordo. E o acordo se pone instar ao Ministerio de Fomento a que retome o proxecto para a rebaixa do firme de 60 centímetros na 525, tal. Aí é simplemente instar. Na teoría... Un párrafo cambiar un párrafo do argumentario. Perdón, Celia, queres cambiar algo? Veña. Cambiamos, que quede no debate... Votamos a favor. Que quede no debate plenario que todos estamos de acordo en que o senador Crespo pode facer algo. Que é presidente da Comisión do Senado, estaría ben que fixera algo como representante do povo Lalín. Non, digo na acta, non acabamos de acordo. Non teña a menor dúbida que se podo facer algo. Bueno, pois logo con ese cambio procedemos a... Sí. Exactamente como queda. Sí, na exposición de motivos, no último párrafo, dice, eu que pide que se suprima o último párrafo, e xa está. Pero Pero no es el penúltimo párrafo entero, ¿no? Desde aí. Así mesmo hai que tener en conta
pois, desde onde poza, así mesmo, aí para, nese punto párase e quítase as 3 últimas líneas. O sea, terminaría ese párrafo despois a veciñanza siga sufrindo os mesmos problemas. Pero vamos a ver, Celia, si realmente o que queres é a miña colaboración e que eu che ofrezco, suprime o párrafo inteiro que máis che dá, esa exposición de motivos que dé. Suprime o párrafo inteiro e non Veña, lle demos voz. queda solo o acordo, suprimimos o párrafo, o que Veña, queremos está. é solucionar os vecinos. Estamos de acordo. Solo se suprime el párrafo ese del que estamos Eso, hablando, de ¿no? acuerdo. No ano 2011 hasta demandas, ¿no? Veña, está así, Celia, claro. cando teñades algunha xestión que vos consigades, a min convídame que ali estarei. Procedemos á votación. Votos a favor da moción. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Espera. Ten que decir secretario, punto. Perdón, secretario. Punto sexto, moción do Grupo de Goberno para declarar persona non grata en Lalín o exministro de Defensa Federico Trillo. Ten a palabra o tenente alcalde. Ben, esta é unha moción, evidentemente é unha moción simbólica, e a figura de persoa non grata é unha figura diplomática, referido pois ao dereito internacional entre países, pero non está mal lembrar que o día 26 de maio de 2003 foi un día pois de infausta lembranza, non só para o Concello de Lalín, sino para outros moitos concellos, moitas comunidades, sobre todo moitas familias, moitas persoas afectadas, desde logo un mazazo, pois para calquera que se sinta español, galego ou de calquera outra comunidade autónoma. Ese día, pois, o famoso Ya 42, ali nas montañas de Turquía, pois tiña un accidente funesto que provocaba pois a morte de soldados que estaban colaborando nunha misión de paz en Afganistán, perdón. Esos soldados foron subidos, como eran subidos sempre, pois a unhas aeronaves en pésimas condicións, tuveron ese accidente. Posteriormente a ese accidente, non só a xestión previa, sino a xestión posterior, porque daquela era ministro de Defensa, foi escandalosa, vergoñenta, e nos estimamos que as responsabilidades a día de hoxe non están totalmente depuradas. Acaba de saber, por un ditame do Consello de Estado, pois que sí, que non están todas as explicacións dadas, que o ministro Trillo, Federico Trillo, tiña responsabilidades importantes sobre esta tragedia. Non só, como digo, antes da catástrofe, é dicir, nas causas da catástrofe, que é o que da cuestión, senón todos temos que lembrar o vergoñento espectáculo que se dou posteriormente na identificación dos cadáveres, mentíndolle non só a población, senón mentíndolle as familias onde estaban os restos dos seus parentes, equivocando os restos nas caixas dos mortos e mandando enterrar a diferentes localidades da xeografía española restos de persoas que non correspondían coa realidade, mandando restos de un veciño que podía ser galego a unha comunidade autónoma de Murcia. É dicir, os restos iban dun lado a outro de España sin identificar e mentíndolle absolutamente ás familias. Pero, evidentemente, ese problema de identificación ven dun problema previo. Eu quero lembrar o que decían os soldados antes de coller ese avión. José Antonio Fernández, un dos soldados falecidos, dixo a súa muller antes do embarque: reza por mí que este avión es una mierda. José Manuel Ripollés, compañeiro de Vicente Agulló, dixo: son aviones alquilados a un grupo de piratas aéreos que trabajan en condiciones límite. La verdad es que con solo ver las ruedas y la ropa tirada por la cabina te empieza a dar taquicardia. Pero o propio Vicente Agulló dixo: quieren que volemos en una tartana. Entón, non unha cuestión, é dicir, evidentemente, o acordo que aquí tomemos de declarar persona non grata a Federico Trillo Figueroa, tristemente auspiciado polo Partido Popular a cargos honrosos posteriores a esta catástrofe. Compre lembrar que o señor Federico Trillo pois foi nomeado embaixador nunha das plazas máis importantes da diplomacia española, que é Londres, é dicir, co Reino Unido. É dicir, non se lle aparta da súa vida política, da súa carreira, senón que ademais se lle premia coa Embaixada de Londres, sabendo todo o que se sabía e o ditame do Consello de Estado que acaba de aparecer. Pola parte que lle toca
a vila de Lalín, a indignación que sentimos moitos naquel momento, os veciños, veciñas, sobre todo a familia, e os que éramos amigos de Vicente Agulló e da súa xeración, realmente creemos que o pobo de Lalín e este pleno de Lalín debe castigar de xeito simbólico o señor Federico Trillo. O interese non pode ir máis alá, porque realmente o Concello de Lalín moito máis non pode facer, pero sí creemos que este pleno debe tomar esa decisión. Por unha cuestión de xustiza, pero tamén por unha cuestión de responsabilidade con nosos veciños e de reivindicación da causa das familias que sufriron o accidente do Ya 42. Por a miña parte, remato aquí esta intervención. Non ha escrito. A valoración que desde o noso grupo de traballo facemos da moción para nomear o exministro Trillo non grato en Lalín non é allea o interese de Rafa e Nico de politizar esta cuestión polo seu propio beneficio político. A cadea de erros que provocou o tráxico desenlace e o nefasto tratamento do accidente por parte das autoridades fai 13 anos non o imos xulgar en Lalín ou non o vou xulgar en Lalín por razóns evidentes de falta de competencia. Creo que non se lle escapa a ninguén que Rafa saca este tema a colación por motivos políticos, a pesar de que diga que é por facer xusticia histórica. Por que non se intentou consensuar esta moción? Sobre todo tendo en conta que acudiu con ansia á prensa para publicitala sen haber consensuado unha maioría para aprobala. Tampouco entendemos que non se falara este tema con toda a familia, nin se levara coa discreción debida. Unha cousa é o castigo dun pobo a unha persoa que non xestionou ben un tema e provocou moita dor a unha familia lalinense. E outra moi diferente son as ansias de protagonismo e de saír na prensa a vender unha moción que debería estar absolutamente despolitizada de polvo e palla. E incluso sería aconsellable tratar con máis sensibilidade este tema por respeto á familia, sen presionalos, nin incluílos no debate político. Cuestión esta que Rafa pasou por alto, tanto na súa aparición en televisión como cando anunciou na prensa a moción. Creo que os argumentos políticos que poida haber a favor ou en contra desta moción, o único que van a servir é para afondar nunha ferida dolorosa e ese mal debémoslo á falta de sensibilidade de Rafa, que só pensa no beneficio político. Se damos por boa a forma de argumentar de Rafa, non entendemos como non se pode declarar non grato a figuras como Pablo Crespo. Vinculado a Lalín pola amizade do exconselleiro Xosé Cuíña e vinculado ao PP e a Trillo. Tampouco entendemos por que nomear esa amizade dá unha inxusta expulsión no pleno. Reiteramos, tampouco entendemos por que nomear esa amizade dá lugar a unha expulsión do pleno. E máis tendo en conta que o PSOE de Lalín bombardeounos continuamente recordando as amizades perigrosas, como outras amizades perigrosas que se recordaron neste pleno. Polo tanto, nesta moción tamén é evidente o dano que se lle fai a Lalín mencionando a Pablo Crespo. Pero Rafa fuxe das súas raíces cando lle interesa políticamente. Rafa só pensa en clave política. Non hai nada que nos induza a pensar na humanidade de Rafa, nin que evidencie ese afán a xustificador histórico. Por que non se pon encima de arriba este tema? En Lalín creo que xa todos temos opinión creada sobre Federico Trillo. Non fai falla ningunha moción, pero o que quero facer ver é que Rafa quere politizar todo, que xa teña as consecuencias, e logo que non nos veña dicindo que lle faltamos ao respeto ou que ferimos a súa sensibilidade. Outros tamén temos sensibilidade. Voto en falta que se fagan as cousas neste concello sin interés político, de forma natural, é porque o pide o pobo. Outra proposta podería ser, por exemplo, propoñer algún galardón a Cristóbal Fernández, que foi precisamente o que máis bombardeou con iso das amizades perigrosas de certos lalinenses. Non se trata deso, non se trata deso. Trátase de repetir aquí que neste caso o meu voto a favor estará condicionado a que o PSOE de Lalín me apoie en canto afirmo sobre a amizade con Pablo Crespo, de Pablo Crespo con Xosé Cuíña,
e a máis que probable amizade de Rafael Cuiña con Pablo Crespo. Invito tamén ao alcalde de Lalín que me expulse deste pleno outra vez por mencionar a Pablo Crespo. Vou rematar esta primeira exposición dicindo que non son Rita Barberá, son Juan José Cruz, concelleiro non adscrito, como moitos concelleiros non adscritos de Galicia, moitos. Rematou. Está ben, digo, atópase ben. Ben. No, comigo non ten nada que negociar. Por favor, no, aquí non negocia nada. Moitas gracias. Agradezcolle... A prensa, por favor, que tome... Tomen nota que me quería levantar para intentar ofrecerlle negociación sobre a moción que presentan coa contramoción que nos presentamos. Moi ben, moi interesante. Que se evidencia unha falta de negociación patente na figura do alcalde Rafael Cuiña. Algo máis? Metemos as dúas mocións, parece, señores do Partido Popular? Perdón. Discutimos as dúas xuntas, parecelles? Por nós non hai inconveniente. Se o concelleiro non ha escrito quere que na presente e vos están de acordo, a nos danos igual. Pois ben, damos... Perdón. Damos por feito que estamos debatindo as dúas mocións conxuntamente. Paso a palabra ao Partido Popular. Ben, esta moción, desde o meu punto de vista, e ao mellor é un punto de vista partidista, que ten certa lógica, desde o meu punto de vista é o retrato da política que vostedes lles gusta facer. Unha política de restar e de dividir. Miren vostedes, traen a pleno a declaración dunha persona non grata, de alguén que probablemente merece unha reprobación pola súa inacción, e somos os primeiros en recoñecelo. Eu o que quero que quede claro neste pleno, e eu que realmente reivindico, é que dá a sensación de que vostedes interéselles máis salir nos telediarios, nos telexornais nacionais, cunha moción deste tipo, que a xestionar o Concello para os intereses dos veciños e veciñas deste pobo. O reflexo é o pleno de hoxe. Trae unha moción que me parece moi ben de reivindicar algo que habíamos reivindicado nós da carretera de Prado, da carretera de Bendoiro, e trae unha para declarar persona non grata ao señor Trillo. Se esa é a política en positivo que pretende facer o goberno de Lalín, vaya por Deus. Eu pensei que na argumentación o teniente alcalde iba dar outro tipo de argumentación da que dou, pero vexo que non. Vexo que non, e que realmente o cal me ratifica na miña idea de que o único que pretendía o goberno de Lalín con esta moción, o único que pretende é darse notoriedade nos medios como que son tremendamente reivindicativos con temas que teñen que ver con Lalín, pero no fondo esas reivindicacións están baleiras. Eu pregúntome se vostedes falaron cos pais de Vicente Agulló. Non o sei se falaron ou non. Quere que lle conteste? Perdón. Eu despois non teño inconveniente que me conteste o que queira. Eu recórdolle que no ano 2003, cando foi o fatídico accidente, nós fomos a falar con eles. E eu? Nós fomos a falar con eles e eu lle propuxen o tema de para a súa memoria, de darlle o nome do albergue, etcétera, cousa que eles aceptaron gustosos, porque ademais era unha zona que el tiña especial interés, porque criouse ali e, polo tanto, que había paseado moitas veces por ali, e apareceulles razonablemente ben. Ali veu xente destacada do goberno da Xunta de Galicia naquele momento, a inauguración do albergue, e eu o que digo é, nós non queremos con o noso voto, refrendar ao señor Trillo. Non vayan por aí os tiros. Nós non queremos para nada refrendar ao señor Trillo. Está claro que non queremos refrendalo, e así o amosa o feito de que a ministra actual de Defensa
pedira perdón en nome do goberno. Por lo tanto, está claro o dictamen do Consello de Estado, está claro o que dixo a ministra. Por lo tanto, se a ministra pide perdón, por algo será. A xestión foi mala por parte do Ministerio, iso non admite nin dúbidas. Ahora ben, a nos gustan nosas políticas en positivo, porque mire, señor González Casares, perdón, o Nico, mire, Chamar, non utilizar a nomenclatura do outro home, que eso queda moi feo. Nicolás, bueno, pues, don Nicolás, Chamarme Nico perfectamente, pero sabes por onde iba. don Nicolás, mire, verá, a nos gustan nosas políticas en positivo. Eu pregúntome, que queda ao final desta moción para Lalín e para a familia Agulló, que sufreu ese dolor como ninguén? Nada. Unha declaración deste tipo é baleira de contido, porque iso non significa nada nin para a familia, nin queda nada para este pobo. Eu creo, nós creemos desde o Partido Popular nas políticas activas positivas. Foi unha desgracia, sí, sufreu moito, creemos algo, porque mire, creemos algo, eu o que lles digo é que en casi 2 anos que levan vostedes gobernando, acordáronse algo de Vicente Agulló como goberno de Lalín. Eu non o vin, ao mellor equivoco, pero eu non o vin. É máis, só lle digo que a carreira do cocido que vostede organiza, Nicolás, antes chamábase Memorial Vicente Agulló. Na nosa época chamábase Memorial Vicente Agulló. Na época chamábase Carreira do Cocido. Carreira do Cocido, pero era Bueno, na Memorial. súa época chamábase Carreira do Cocido. Tiña un nome e un apelido. Escoite, foron vostedes os que cambiaron o nome, nome, Sí, pero Crespo, Cambiaron vostedes o nome, por favor. Cambiaron vostedes o nome, non cambiei eu, Quede en acta unha introducción do señor Iconás que non quede en acta. que quede en acta, por favor, que non foi amonestada, por favor. Mire, cando ocorreu eso, a Carreira do Cocido, cando se creou por primeira vez a Carreira do Cocido, chamábase Carreira do Cocido Memorial Vicente Agulló. É certo que deixouse de chamar Memorial Vicente Agulló, pero era algo que vostedes puderon haber retomado perfectamente. Eu que lles quero dicir con isto é que vostedes en 2 anos que levan gobernando non se acordaron para nada de Vicente Agulló, nin fixeron nada positivo. Mire, o albergue está sin sinalizar. Saben vostedes que a familia lle pideu máis dunha ocasión que o sinalizaran. Está sin sinalizar o albergue, hai pouca sinalización do albergue Vicente Agulló. A nós pideunos a familia algunha vez. Eu non teño constancia. Eu creo que sí, Non teño constancia. Mire, eu tamén falei, eu non falei con todos, porque saben que son unha familia moi amplia. Eu falei con algún, con todos non falei. Eu só lle digo unha cousa, de que, e reivindico desde aquí, que en 2 anos vostedes, hasta que saleu este dictamen do Consello de Estado, estuveron caladiños, non dixeron nada da memoria de Vicente Agulló. Eu creo nas políticas positivas. Declarar a Trillo persona non grata non oferta nada, non aporta nada, nin para a Lalín, nin para a familia. Simplemente recordar máis dor. Ben, pois se vostedes lle gusta eso, eu son partidario de políticas activas con respecto á memoria das persoas que por neglixencia de outras tiveron que sufrir o que sufriron. Ben, pois para iso eu reivindico que en vez de estas chorradas de andar declarando a un persona grata ou non grata, que sempre é moi relativo, independentemente da culpa que teña este señor, eu que lles propoño a vostedes é que, se non o fan vostedes, farémolo nós. Eu creo que Vicente Agulló era un deportista, por lo tanto, eu creo que aquí eu voto de menos uns premios deportivos que leven o seu nome, e se vostedes o fan, terán o noso apoio, e se non o fan, eu falarei primeiro ca familia, eso sí, porque, mira, eu creo que cos pais hai que falar sempre, porque se eles non están de acordo, pois non se pode fazer. Eu falarei ca familia. E se a familia está de acordo, nós traeremos aquí desde o Partido Popular unha proposta para que se creen uns premios deportivos deste Concello, o máis importantes que haxa dos premios deportivos deste Concello que leven o nome de Vicente Agulló. Por lo tanto, iso é facer políticas, aí sí que queda algo positivo. Na declaración de Trillo non queda nada positivo. Por lo tanto, eu xa non vou a intervir nun segundo turno, salvo que por alusións me faga intervir vostede como tenente alcalde, simplemente dicirlle que nós, o Partido Popular, non vamos a participar deste sarao. Nós non vamos a votar nin a favor
nin en contra, nin externos. Simplemente non vamos a votar. Eu sei que técnicamente eso, e que me corrixa o secretario, significa unha abstención, técnicamente, pero nós, en señal de protesta, nós non vamos a votar ninguna das tres cousas. Xa sei que a acta ten que contemplalo como abstención, pero nós non vamos a votar, porque nós queremos nas políticas activas e nas políticas que deixen algo, que deixen poso para a cidadanía, non simplemente que intenten facer dano político aos contrarios, que é o que vostedes pretenden. Teniente alcalde. Señor Crespo, o seu cinismo é manifesto. O seu cinismo é manifesto acusándonos na súa exposición de que nós retiráramos o nome de Vicente Agulló da Carreiro Cocido cando foron vostedes. Eso é o primeiro que quero sinalar aquí. Eu dixen que vostedes non o retomaron. Ahora me fala de crear uns premios que vostede desde hai 15 anos non creou. Vale, non os creou nos 15 anos. Mas que vostedes fixemos. Escoite. Démoslle un nome dun albergue e creamos un memorial. Nos levamos 2 anos e a cuestión foi hai moitos anos, e é certo, o ditame do Consello de Estado foi o que refrescou a memoria de toda a xente nestes momentos. É dicir, isto sale agora polo que sale, todo o mundo sabe. No aspecto do persoal, agradecería que non se meteran en certas cousas, porque eu fui un amigo persoal de Vicente Agulló, bastante bo amigo, tamén por cuestións familiares. Eu sei perfectamente que o alcalde falou coa familia. Vai non contar agora. Pero vostedes fagan o que queiran, fagan o exercismo de cinismo que queiran. Eu entendo que vostede non só se abstén neste punto polo asunto de Federico Trillo. Convenlle absterse nos outros puntos que veñen a continuación. Porque a min paréceme denigrante tamén facer seguidismo e que vostede non faga ninguna referencia ni ninguna protesta a parte expositiva que fixo o concelleiro non ha escrito e que está na súa moción. Que se mente o nome de Xosé Cuíña aí, en aspectos negativos, e que vostede, non, pero estamos debatindo as mocións conjuntamente, creo que quedou claro neste pleno. Sí, vale. E ahora estamos, por eso eu, ahora que estamos debatindo todas, sí, exactamente. Que quede en acta que este señor está actuando sin estar amonestado. Pero eu permito ao señor Crespo interrumpirme sempre que sea para puntualizar as veces que queira. Creo que iso é potestade do alcalde. Pero eu permito. Ben, o que quero dicirlle é que despois da parte expositiva do señor concelleiro Transfuga, que vostede non faga ningunha referencia despois de mentar... Que conste en acta que eso eu considero un insulto, que me chamen transfuga. Que conste en acta. Sí. Que conste en acta que Nicolás... Venga, síguenme chamando transfuga, siga. Sí, transfuga. Reiteradas veces, eu creo que eso está atentando contra algún dos artigos que se menciona no informe. No, eu falo da Real Academia Española que deixa moi claro que é un transfuga. Sí, dalle. A continuación, señor Crespo, vostede falou, non fixo ninguna mención as barbaridades que dixo aquel concelleiro. Vale, espero que sí. Dolle a oportunidade, entonces non vou facer non reprendelo, porque realmente parecíame increíble que aquí estuéramos calados cando un exalcalde deste concello, exconselleiro, xa falecido, se menta dese xeito, ahora falecido, porque se estuvera en vida, pois poderíamos discutir sobre eso. É unha risa, digo. Si no, estás te rindo, Pincho, estás te rindo de que se metan... Señor, que conste en acta que... Pincho, ti non me podes interrumpir, Crespo sí. O que quero dicir... Non convenme o que vou dicir. É dicir, eu nunca mentei a Pablo Crespo con Xosé Cuíña, pero Xosé Cuíña estaba morto. Ora que Pablo Crespo era do PP e tiña relación con xente do PP, que agora se senta na bancada do PP no Concello de Lalín, é evidente, xente viva. Pero simplemente porque era secretario de organización do Partido Popular de Galicia. Eso sabémoslo todos. É dicir, non é algo que eu invente. Bueno, no voso partido, como lle chamedes? Secretario xeral, máis para arriba. Como secretario xeral? Secretario de organización? De organización. Pablo Crespo era de organización. Pablo Crespo, secretario de organización. No, digo, falo de Pablo Crespo. Ben, eu entendo que, quero entender que a vostede na súa intervención se lle pasara
inadvertido que dixo tránsfuga, porque xa me parecía increíble que vostede deixara pasar eso por alto. Vale, non o acreditaba, pero bueno, eu vou rematando nesa puntualización. Señor, considero non escrito. Señor Rafael Cuíña, persoa que tivo conversas con parte da xente da trama Gürtel. Sigo lendo a miña moción. Reiterar que neste caso o voto a favor estará condicionado a que o PSOE de Lalín me apoie en canto afirmo sobre a amizade de Pablo Crespo con Xosé Cuíña, que antes tivemos que papala ata o aburrimento e agora sei que é ofensivo. Condición indispensable para que o meu voto sea a favor de declarar a Federico Trillo persoa non grata en Lalín. Volvendo á moción que nos atañe, dicindo que queremos que sexa vista desde un punto de vista positivo, non vamos a ser presuntuosos se falamos con máis ou con menos xente, intentamos non vincular a familia para nada a esta moción, para nada. Pero nos rogos e preguntas farei unha pregunta para que teñades tempo a preparala. Entón, dentro das propostas que eu fago, que só as vou ler, propoño ao Pleno de Lalín, xa que Pablo Crespo é unha personaxe nociva, totalmente nociva para Lalín, por canto que a súa amizade con lalinenses, segundo sinalou repetidas veces o de Lalín, perxudicou a fama e a honorabilidade do noso povo, que se ven conxuntamente logo estas dúas persoas como persoas non gratas, Federico Trillo e Pablo Crespo, o que foi amigo de Xosé Cuíña, fillo ilustre de Lalín. Propoño ao Pleno do Concello de Lalín se bautice, entre comillas, ou como consideren, se non lles vale este termo relixioso, unha rúa de Lalín co nome de Vicente Agulló, porque, sen dúbida, o seu sacrificio faino merecente desta honra e por considerar que desta maneira o pobo de Lalín terá o sempre presente como meaxe póstumo e agradecido do pobo de Lalín. Propoño ao Pleno de Lalín e ao seu alcalde que dinamicen as conversas coa Radio Televisión de Galicia e coa banda de Vilatuxe, así tamén como coa súa familia, para se consideran oportuno gravar a marcha Vicente Agulló, composta por Juan Lois, cos millores medios técnicos que se dispoñan na actualidade, xa que no seu momento foi gravado precariamente. Parécenos moi ben o que promociona nesta intervención o PP dos premios deportivos Vicente Agulló. Sabemos foi un compañeiro de varias xente da súa familia. Recordo que na súa etapa deportiva era un gran deportista. Eu estudiei no seminario 5 anos, tiven a sorte de competir a alto nivel con deportistas que ele tamén compiteu. Fago mención especial do campeón de Europa, do galego, Quique de la Fuente, co cual el tivo ocasión de compartir campeonatos en España e tamén na selección. Polo tanto, recoñezo que eu nesas conversas que mantiven con Quique de la Fuente sí que recoñecía que era un gran deportista. Non sabía que o PP iba a tirar por aquí, pero sí, eso é historia patente. E, polo tanto, acepto de bo grado ese premio deportivo que eu non había caído na conta. Propoño tamén, como xa estaba dito, que a sinalización do albergue Vicente Agulló se mellore. Obviamente, visto que o PP se quere levantar, eu chamaría a que intenten reconsiderar a súa opción, xa que, visto lo visto, Federico Trillo vai ser persoa non grata en Lalín e Pablo Crespo non vai ter esta distinción tan honorífica. Digo eu, e logo todas aquelas persoas que quixeran vir comer o cocido a Lalín, familias ou amigos ou empresarios vinculados a Federico Trillo,
Ora virán, non sei que positividade ten isto, que positividade ten andar soltando órdagos destas consideracións. Polo tanto, xa sabedes, o meu voto vai ser a favor se aceptades que Pablo Crespo sexa declarado tamén figura non grata en Lelín. Señor Crespo. Señor Crespo, Iglesias. Ben, a verdade é que dame moita pena que estemos debatindo no pleno estas dúas mocións. Dame moita pena. Unha polo que xa argumentei, porque era a que vostede argumentou como tenente alcalde en solitario. Logo, despois, é certo que se engadeu para debatir no mesmo debate e que a min se me pasou na intervención a de Juan José. Se non estou de acordo con unha, tampouco en absoluto estou de acordo con outra. Mire, aquí somos un pobo que nos conocemos, señor González Casares. E conocémonos todos. E a min dame moita rabia a hipocresía. E ás veces tamén a practico. Porque o ser humano temos unha dosis de hipocresía. Pero se houbera un aparato que medirá a hipocresía, creo que a hipocresía debe estar por baixo do 5. Cando sube do 5, nun baremo de 5 a 10, é preocupante. Por lo tanto, mire, eu cando oigo falar aquí de moitas cousas, por razóns das miñas vivencias, prefiro calarme. E prefiro nin siquiera mencionalo, nin intervir. Porque senón, teria que decir tantas cousas que, lóxicamente, pois non sería ortodoxo pola miña parte. Porque eu vivín esa parte da historia de Lalín máis que a vostedes. Por lo tanto, eu vou estar de acordo co que di Juan José Cruz? Nin de broma. Eu respeto a figura de Xosé Cuíña. Foi un grande deste pobo. E Pablo Crespo foi unha persoa que estuvo traballando no meu partido. E aínda que me doi a reconocelo, pois pasou o que pasou. Por lo tanto, eu non quero mesturar as churras con merinas. Simplemente metemos esta moción, pero esta moción que fai Juan José Cruz ben provocada pola que fixeron vostedes con Federico Trillo. Se vostedes, cando queren fazer a Federico Trillo, intentaran, e aí doulle a razón a él, consensuar, porque vostedes non teñen maioría absoluta neste Concello. Por lo tanto, con Juan José, se queren que salga para diante unha cousa, ou con Juan José, ou co Grupo Popular, teñen que negociar unha cousa, se non sale para diante. Teñen que saber que teñen ese lastre encima, ou teñen que negociar con Nosco, ou teñen que negociar con el, porque se non teñen 11 votos contra 10. Por lo tanto, o feito de que vostedes aparezcan para salir na sexta, etcétera, etcétera, porque é o que lles interesa, na máis, aparezcan libremente eses polvos traen de remanente eses lodos. Por lo tanto, eu non estou de acordo e tamén non vou a votar a moción. Eu supoño que as votarán, como son distintas, votarán as por separado, inda que as debatimos en conxunto, votarán por separado. Nós non vamos a votar a moción negámonos a votar a moción do partido do grupo de goberno e tamén nos negamos a votar a moción de Juan Cruz, porque, mire, aquí conocémonos todos, e eu ver algunhas fotos como as que salen hoxe, tamén me dá un pouco de repelús, porque as que salen hoxe nos medios de comunicación do voso goberno famoso de concentración, etc. Bueno, de concentración non, o goberno cuatripartito. A min tampouco me gusta ver que vostedes se sentan por intereses, pero había que ver como moitos dos alí sentados poñían a parir a figura de Cuíña, como a poñían a parir, pero poñíana non por baixo do solo, 20 metros por baixo do solo. E cando queiran, dígolle punto por punto, o que decía cada unha. Se non vayan á hemeroteca, para ver o que decía a PAC, para ver o que decía o Bloque e para ver o que decía o PSOE, para ver o que decían da figura dun ilustre de Lalín. Por lo tanto, mire, a mí non me den leccións de ética nin de moral. Estou en desacordo ca moción que plantexa Juan José Cruz. Estou en desacordo ca que plantexan vostedes, porque o Grupo Popular danos vergonza que estemos debatindo isto aquí neste pleno, perdendo tempo debatindo estas cousas, todas negativas, que non aportan nada positivo, en vez de facer cousas en positivo por Vicente Abolló e por tantos outros que se poden facer. Moitas gracias, señor Crespo. Vou a rematar este debate dicindo unha serie de cousas. Con respecto ao concelleiro non ha escrito nada que decir.
Con respecto ao Partido Popular, informarlles de que eu falei en primeira instancia vía telefónica con Amparo Agulló, que me dixo, eu teño por escrito o que ia a moción, falei no meu despacho con Victorino Agulló, remitime o portavoz da familia, en ese momento Alfonso Agulló, chameino, díxome que tiña un problema persoal coa súa muller e que en este momento o portavoz da familia e o que dicía este tipo de cousas era Miguel Agulló, chamei a Miguel Agulló e díxome que ok no tenor da moción, sin problema ningún, pa diante. Isto a nivel persoal. Remíteme sempre ao portavoz da familia que o que decide este tipo de cuestións ou que representa a todos que en este momento é Miguel Agulló. Que o teña claro. Deronme o ok para esta cuestión. Punto 2. Eu, cando sacamos esta moción, despois de ver o ditamen do Consello de Estado, demoledor. Eso sí que é demoledor e non algúns informes de intervención. Eso sí que é demoledor. Presidido polo señor Romai Beccaría. Quen me iba a decir a min que algunha vez na miña vida iba a estar de acordo co señor Romai Beccaría? E vostede, incluso. ¿No? Que nos iba a decir a vostede e a min que algunha vez na vida íbamos a estar de acordo con Romai Beccaría. Bueno, pois estamos, en este caso. Eu creo que o describiu moi ben o tenente alcalde. A mí non me gustan as declaracións de persona non grata. En eso concordo con vostede. Eu creo que a política municipal está para outro tipo de cuestións. Pero aquí, eu creo que son cuestións moi puntuais de persoas que afectaron a veciños moi queridos e familias moi queridas desta vila, deste pobo. Eu era compañeiro de copas moitísimas veces de Vicente Agulló, de Vicente Agulló, ali en Carcatoa, con Crilín, con moita máis xente. Teño vivencias, e aquí escoitei falar a xente que nunca tivo ningún tipo de relación con Vicente Agulló. Resultame bastante curioso. O que se pide é un recoñecemento para o dolor da familia. E máis, cando presentamos esta moción, insisto, vin que vostedes decían queremos saber como é o texto da moción, porque vindo de queñes veñen seguro que é para atacar o Partido Popular. E eu o que pedín, cando redactamos esta moción, é que se recoñecera o que fixeron vostedes en aquel momento. Vostedes estiveron coa familia, vostedes os acompañaron, vostedes tiveron actos de homenaxe, e nós recoñecémolo. Nós non estamos acusando o Partido Popular de Lalín de absolutamente nada, todo o contrario. Eu dígolles agora como alcalde, en aquel momento como veciño e amigo da familia, que vostedes estiveron á altura das circunstancias. Non teño ninguna dúbida deso. Vale? Isto que vaya por diante. E o dixen sempre, non hai ningún ataque ao Partido Popular de Lalín que estivo á altura das circunstancias en aquel momento. Despois é moi doloroso, evidentemente, o que pasou, o que decía Nico, sobre todo a cuestión do recoñecemento dos cadáveres. Eu creo que só con eso xa é suficiente. Outro día, a súa secretaria xeral e ministra de Defensa en este momento pediu disculpas. Eu non escoitei o presidente do goberno facer ningún tipo de disculpa. Sobre todo non escoitei ao señor Trillo desculparse por esta cuestión, senón que, cando fai un ditamen o Consello de Estado, o día seguinte pidas unha reincorporación ao propio Consello de Estado que acaba de dictaminar contra el, porque lle corresponde por plaza, é evidente, pero non tivo nin a sensibilidade de esperar un mes, polo menos, para facer o que lle corresponde legalmente, que non estou no dubido, e por eso queremos que son moitas cousas, non? Que son moitas cousas. No tema de Xosé Cuíña, insisto que non ha escrito que pretende unha provocación. Eu creo que é unha opinión de parte, evidentemente. Eu creo que é a persoa máis grande da súa historia. Eu creo eso, en Lalín, sobre todo. Eu creo que o que está Xosé Cuíña na historia de Lalín, seguramente ningún de vostedes, nin eu, estará nunca na mente do pobo de Lalín. Isto o teño claro. A min o que diga un personaje en un pleno dame exactamente igual. A min o que me gustaría é que vostede defendese, non eu como fillo, senón vostede defendese, máis ou menos o fixo, alguén que a vostede quiso moito e que lle apoiou moito, e que lle axudou moito, e que vostede traballou tamén moito para el. Vostede, Antonio e algún máis. En ese sentido non teño ningún tipo de dúbidas. Estou dicindo que sí. Puido ser un poquinho máis efusivo, non? Non lle digo que non, porque eu creo que se está dende parte dun personaje intentando faltar á memoria de alguén que ao final era do seu partido. Dígolle que o dixo, non estou dicindo que non, pero pode ser un poquinho máis efusivo. O que pasa que, claro, as relacións, a ver se non me vai votar algunha moción, entendo que están por riba do recoñecemento de alguén que está aí, ao seu lado. E que vostede o vin comer moitas veces na miña casa, moitas veces, e tratalo como a un fillo, non só político. E vostede iso nunca o negou, evidentemente. Vostede iso nunca o negou, non lle estou negando, vale? Entón, o que propoño é, evidentemente, votar por separado estas dúas mocións e pasamos a... Ve que non fun excesivamente agresivo. Estou recoñecendo que fixo o Partido Popular en aquel momento, sempre. Estou dicindo con quen falei da familia e que isto está aceptado pola familia. E agora procedemos á votación como quedamos.
Votos a favor de declarar a Federico Trillo persona non grata no Concello de Lalín. Grupo de Goberno. Votos en contra, non hai. Abstencións, unha. Partido Popular non vota, vostede decirá o que é iso. Votos a favor de declarar a Pablo Crespo o amigo de Xosé Cuíña, según a moción. Perdón. Como se trata de un pleno ordinario... Ahora quero intervir. Perdón, non ten vostede a palabra. Como se trata de un pleno ordinario, deberían de estar de acuerdo si quieren votar ahora la moción que iba en el orden del día como punto número 10. Agora quero retirar un punto. Agora quero retirar un punto da miña moción. Non ten vostede a palabra neste momento. Quero retirar o punto primeiro da miña moción neste momento. Como podo facelo? Pois retiro o punto primeiro da miña moción e votamos a moción. E introduzo na moción premios deportivos para Vicente Agulló. Ben, para que reconsidere o pleno si así está votado Federico Trillo, pasamos o de Pablo Crespo. Eu, na moción do Grupo Popular, evidentemente, na mesma liña que decía o Partido Popular, era de poñernos en contacto coa familia para ter en conta calquer... pido non ten vostede a palabra, señor Cruz, pido ao por PP favor. que se manteña co seu voto. Pido ao PP que se manteña co seu voto. Non teño, por favor, non me complique a vida, e déixeme levar este pleno como quero levar, como Dios manda. Teña un pouco de prégolle, por favor. Prégolle, por favor. En nome do Pobo de Lalín, que teña un pouco de respeto. Pero instrúame para saber como podo facer este movimento, por favor. Quero que fale o secretario para que me instruya como podo facer este movimento para que as miñas intencións e as intencións de xente de Lalín cheguen ao pleno de Lalín. Seguimos. Podo preguntar yo? Non, seguimos. Pero, hombre, seguimos. Seguimos, señor... Eu quero retirar... Déixame falar, Rafa, déixame falar co secretario. Quero retirar o punto 1, quero pedirlle ao PP que manteña o seu voto tal e como está e quero que así vote ahora o grupo de goberno a miña moción. E iso podese facer técnicamente. Xa está feito. Vale, pois agora votamos a moción así, simplemente coas propostas, engadindo a proposta de premios deportivos Vicente Agulló. Bueno, con respecto á segunda parte, Pablo Crespo, amigo de Xosé Cuíña, votos a favor? Votos... ese é o punto que está retirado. Vale. E como xa na nosa moción quedou anteriormente aprobada, porque nos dixemos, de acordo co Partido Popular, de que falaríamos coa familia para os recoñecementos que se considerase de xeito consensuado, entón, en este caso, queda... Pablo Crespo non é persona non grata, Federico Trillo é persona non grata no Concello de Lalín. Seguinte punto. Seguinte punto, por favor. A miña non se votou. Pois a de... E ten que deixar falar ao PP. Eu estou pedindo unha cousa ao PP que les decidan. Deixelle 2 minutos para que decidan. Eu estou pedindo que manteñan o seu voto tal como estaba falado. Perdone se o molesto, pero é que a min tamén me molesta moito cousas que escoito e que leo na prensa por aí. E teñome que aguantar, señor Rafael Cuíña. Considero o debate cerrado. Procedemos á votación do que dixo o señor Cruz. Votos a favor do señor Cruz. Votos en contra, Grupo de Goberno. Abstención ou non votan, Partido Popular. Queda declarado Federico Trillo persona non grata no Concello de Lalín. Seguinte punto, por favor. Punto 7. Moción do Partido Popular para promover a instalación dunha caldeira no auditorio de Vilatuse. Bos días. Ten a palabra o Partido Popular. Bos días. Esta moción ven dada porque o sistema de calefacción do que dispón na actualidade o auditorio de Vilatuxe quedou obsoleto dende o punto de eficiencia, dada a utilización intensiva que se lle dá ao auditorio. No seu día, cando se construeu o mesmo, eran moitos menos os usuarios e, por tanto, menos os días de utilización. Entonces, toda vez que os usuarios do auditorio de varios colectivos nos transmitiron esta necesidade, entendemos que é unha reivindicación xusta e traemos a pleno para que saia adiante a mesma. Por eso, solicitamos a instalación dunha caldeira no auditorio de Vilatuxe. Gracias. Señor Medela. Bueno, sí, concelleiro non ha escrito. Ratificar que a miña opinión desde sempre é que a banda de Vilatuxe está facendo un traballo pedagóxico e social e cultural por encima das expectativas do que se pensaba, con un apoio económico nimio. Reiteradas veces pedín para esta banda
melloras en todo o que se podía. En reiteradas ocasións estuve en alcaldía falando este tema e casi fun expulsado da alcaldía. Da alcaldía non, pero recordo unha conversación nun coche vindo dun concerto de Vilatuxe, cando, bueno, me din conta que pouco podía facer eu polos meus veciños, dado que se me impoñían criterios de actuación que eu non compartía. Polo tanto, que vou dicir? Que o PP se adianta e o PP vai sacar réditos políticos destas decisións, que o goberno me quere entalar contra o PP, pero obviamente sería un suicidio político e un suicidio pedagóxico e non axudar o máximo que poidamos a alguén que non ten nada máis que casi moitas veces o seu carácter altruísta dos seus colaboradores para defender unha institución que a día de hoxe está facendo un traballo increíble. Polo tanto, claro, vexo ben, sinto non haber sido eu quen a propuxera, e desde logo facerlle saber aos músicos da banda de Vilatuxe, a todos os seus mestres e a cada un das persoas que tamén me están dicindo que de alguna maneira teñen medo a falar e a apoiar e a estar, despois decimos cando se investiga en redes quen está apoiando a quen e se lle pregunta ás persoas, pois nada, decirlle a esa xente que ten medo de Vilatuxe que estén tranquilos, que eu sempre que considere que unha cousa é positiva para o pobo, pois terei que votar a favor, e claro, obviamente, xa sabedes, o goberno de Lalín que vota a favor tamén, claro. Señor Medela. Hola, bons días a todos. Pois, vou empezar primeiro por Juan Cruz. Eu viña nese coche ese día, sei o que se falou aí, o sea, o que ti quixeches dicir agora é totalmente mentira. Bueno, o Partido Popular, nos, claro que estamos a favor da Caldera, lóxicamente. Nos estuvemos reunidos o 17 de novembro ca directiva Salinte, estuvemos escoitando, xa estuveramos con eles, pero estuvemos escoitando os problemas que tiñan. Naquel día xa levamos ali o electricista para mirar un dos problemas graves que teñen é o da iluminación. E con eles quedamos de facer un falso teito, e poñer a iluminación toda desde arriba, non? O tema da Caldera, claro, nós estuvemos o 17 de novembro con eles e vostedes presentan o 16 de xaneiro unha moción para poñer a Caldera. Lóxicamente xa sabían que nós estábamos traballando nese tema, como ben dixo o señor Cruz, pois querenlle sacar rendimento político. Nós o da Caldera, xa que teñen varios problemas aí co tema de, exactamente, co tema da calefacción, mas outro problema máis grave que teñen é incluso é o tema cando é no brao, cando queren ensaiar, pois teñen que abrir as portas, porque co calor que fai, pois lóxicamente non dan estado ali, teñen que abrir as portas, e temos varias queixas dos veciños de San Lorenzo polo sonido, non? Por eso mismo, despois explicará vos Tomás técnicamente como é a caldeira, por eso estivemos mirando unha caldeira para que dea calor e frío, non? Porque xa son dous problemas, ademais da calefacción, que por certo o auditorio de Vilatuxe onde ten enganchada a corriente, pero bueno, eso xa vamos deixar por un lado, non? O sea que era algo que nós xa estuveramos con eles sabían perfectamente o que nós íbamos poñer encima da mesa. Por certo, o proxecto da reforma do falso teito, porque o falso teito tamén hai no que facer polo tema de cando están ensaiando, cando están tocando e chove, pois o ruido que lle fai a auga ao caer sobre as chapas. O sea que isto era algo que xa nos tiñamos, xa lle digo, estuvemos o 17 de novembro reunidos con eles. O sea que nada máis. Adiante. Ben, creo que ten un problema de memoria. Porque non foi o 17 de novembro, foi o 11 de novembro. Non. Sí. Non, sí, non. Sí, non, máis que nada, porque vostede colgou no seu Facebook, que é a plataforma de Autobombo. 17 ou 11 Perdone, da igual. estou falando eu. Déxeme acabar e despois se quere decir o que queira A decir. ver, non te alteres, que non é Non, para tanto. eu non me altero, Estoche- simplemente non. sempre me corta cando quero falar. Pero Que casualidade. Non sei se ten algún problema en A ver. contra das mulleres. Non sei, digo. Que?
deixa deste estupideces, Sandra. Non estou dicindo Problema ninguna contra as estupidez. mulleres. Sempre me corta cando falo. Mira, si nunca falas, Sempre. hombre, se non traballas, non Quede en falas. acta que acaba de insultar a concelleira do PP. Creo que decir estupideces é un insulto. Quede en acta, por favor, señor secretario. Anda, Que continúa, me anda, conteste continúa. Medela. Solo che iba a decir que máis da 11 que 17, que máis dará. É o único que estou dicindo. Non, Veña, porque continúe. eso significa... Veña, que teño algo contra as mulleres, adiante, veña. O que di estupideces é estúpido, non? Sí. Quede en acta. Que estou facendo esta pregunta ao pleno e ela contestoume si quede en acta, por favor. Insultos do alcalde e non hai ningunha amonestación para o señor alcalde. Unha cuestión gramatical, decir Por estúpido favor, non ser Nicolás. estúpido. Nicolás, Algún di por moitas estupideces porque é estúpido. Señor alcalde, Quede en acta que ese señor interveu outra vez. Que, de verdade. Ese señor está intervindo sin poder. Quede en acta. Cantas veces van? Reiteradas veces. Canto significa? Deixo unha pregunta que quede en acta. Cantas veces continúa. cantas veces se considera que se pode intervir cortando a outro concelleiro para que eso sexa sinónimo de amonestación? Raquel, continúa. Que quede en acta esta pregunta. Señor secretario, fai falta que repita? Moitas gracias. Eu sei que está intentando buscar o que non vai conseguir. Pídolle desculpas por interrumpila, continúe, por favor. Moitas gracias. Non iba só pola data, senón que iba porque no periódico despois vostede dixo que eso xa estaban tramitando. Entonces, que significa para vostede tramitar? Porque eso significa traelo a pleno, ou unha xunta de goberno, ou un acordo, un convenio, algo. Pero tramitar, unha cousa é tramitar e outra cousa é prometer. E outra cousa é, xa veremos a ver se o damos feito. Non. Entonces, como ben dixo, é verdad que levou electricista, é verdad que fixo falso, bueno, que levou para mirar o falso techo, pero traballar nese tema é facer algo a maiores, máis que prometelo. Non é só estar ali e dicirlle, sí, vamos a facelo. Por min pareceme perfecto que se poña o mellor sistema, tanto de frío como de calor. Efectivamente, ali, cando se vai aos concertos, hai un problema que co tumulto de xente, pois, eso convírtese como nun forno. Entonces, efectivamente, hai ese problema. A min pareceme estupendo que se faga o mellor para Vilatuxe. Para iso traemos a pleno. Pero que non me parece lóxico é que se diga en prensa, no, é que o en campanas, entonces traeno a pleno. Que campanas? Ese é un problema que había, trouxémolo para solucionalo. E se non, houberano traído antes, que desde o 11 de novembro tuveron tempo. Ademais, como é verdad, efectivamente, no seu Facebook pon uns arranxos. Se uns arranxos é unha caldeira, eu non lle quero encargar a reforma da cociña, porque me fai un chale novo. Nada máis. Gustaríame que tivese a ben, se o considera, retirar a expresión de que teño algo contra as mulleres, se lle parece ben, Se me deixa de falar continuamente sen cortarme a partir de agora, sí. Chegamos a ese acordo, de acordo? Retira esa expresión, non? Por favor, señor secretario. Ben, vou a pechar eu este debate dicindo que estamos de acordo o Partido Popular e nos imos a votar en contra porque é algo que estamos facendo, pero evidentemente sabe que outro día incluso estaba vostede en unha reunión da Asociación de Veciños, chegamos a acordo cos veciños, logo hai trámites para facer. Quero lle agradecer ao seu tenor constructivo tamén naquela reunión e ao final o que queremos sacar é os temas dos veciños para adiante, non? Isto é o fundamental. Creo que todos queremos. Estou falando en plural, claro, vostedes e nós. Vale. Para eso traballamos, non? Nós, evidentemente, mira, vostede do que pide, pregunto, non ten obriga de sabelo, pero pregunto, ten unha idea máis ou menos do que podría costar o que está pedindo, decir, os arran... Nos pedimos... No, digo si ten unha idea, nada máis. Sí, En canto saría máis ou menos todo isto? Non, a ver, as cousas non funcionan así. No, digo... Vostede pensa que nós somos parvos. Vostede pensa que o Partido Popular é parvo. Non penso eso. Sí que o pensa. Bueno, realmente. Entonces, nós pedíamos unha caldeira igual ou de similares condicións que a colocada noutro auditorio. Sí. Evidentemente, se vostedes queren facer unha mellora, nos pornos encantada. Bueno, vale, non iba por aí, pero... o precio xa non é o mesmo. Esta diferencia entre traballar e falar, claro. Sí. Mire, a caldeira evidentemente xa lle digo que vai a ir, esperamos telo vai falar despois o concelleiro con a subvención do INELGA, pero vai a ir, é dicir, esta decisión tamén deste goberno, e despois algúns traballamos,
E para todo outro Algúns día... traémolo a pleno para tomar un acordo e outros prometen. Entendo que o de non interrumpirse nas É dúas mutuo, direccións, non? Raquel, vale, para un día que nos falamos, pois, de acordo. Entón, nós aquí temos a memoria, a temos valorada, a temos feita, 12.000 euriños, se quere levámosla ao próximo pleno, modificamos, ponemos de acordo, e temos feito o tema da luz, temos feito o tema da limpeza, temos feito o tema do falso techo e todas as que nos pediu a banda de Vilatuxe coa que concordamos. Non ten a palabra, disculpe. Despois, tamén me gustaría, se o mellor sabe vostede, que pasou a finais do anterior goberno con os focos, os que están xusto encima do escenario, máis o proxector, quen os tivo que pagar. Se o prometeu a concelleira daquel momento, non lembro como se chamaba, de verdade, non é por facerlle un feo, non lembro como se chamaba a concelleira Vilatuxe, Sara, pido desculpas por eso. Quen os tivo que pagar? Se os tivo que pagar alguén dos seu petos, que están postos ali encima, e o proxector, ou foi cosa do goberno anterior. Entón, nos... Non, despois xa che deixo. Perdón, na caldeira non... Vai explicar... Escoita, vai explicar despois Tomás. José Antonio, non me interrumpas se está mal, vou che dicir porque despois vai... É que... Eu sei que estas cousas molestan e cando... Sí. Por eso, cando pedimos ver o expediente, nos dan para o 9 de febreiro. Ten vostede algo contra... Ah, claro. Perdón. Sí. Por favor, pídoche, non me fagas chamarte orden. A ver se eu teño que dicir ahora a concelleira se ten... A ver, non te quero chamar a orden, por favor, vale? Digo, tampouco te vou a decir que teñades... Por favor, que non tes a palabra, respétame un pouco, por favor, de acordo? Quede en acta esta interrupción outra vez, señor secretario. Vale. Tampouco lle vou a decir ahora a Raquel se ten algo contra os homes, porque xa me interrumpiu 3 veces, non o considero, non. Non, perdón. O que vou dicir é que despois o da caldeira vai explicar perfectísimamente o concelleiro. O sea que non se preocupe nin se altere por eso. Despois, nosa memoria xa temos feito o traballo, temolo feito e imos complacer as peticións da banda de Vilatuxe, que ao final creo que é o importante. E punto. E non teño, perdón, claro. Entón non é nada a decir. E despois, eu sei, porque isto doe no ego das persoas e é normal, claro, chega o alcalde ao concerto de fin de ano da banda de Vilatuxe e pide un aplauso ali para ele de recoñecemento e claro, en algúns Depende que lle chame vostede de recoñecemento. Había 300 personas ali. En algúns asentos algún retorcíase, é o que me refiro. E doía. Non só pasou con ese concerto, pasou con algún máis. Señor Medela, perdón, paso ya a palabra ao concelleiro Tomás Vilarino. Bo día. Memoria de 12.000 euros, sí. Sí, pero... Non digo para que conste en acta, como diría... Paco Vilariño, que memoria de 12.000 euros. O Partido Popular non ten por que sabelo, pero si o concelleiro non ha escrito que cando presentamos as axudas ao INEGA para o auditorio de Moimenta, a idea tamén era facelo para o de Vilatuxe. Non tes por que sabelo, pero hai outra persoa que sí. E é o que hai, e é o traballo que se está a facer. No caso do INEGA estamos aquí para aprobar... Perdón, sí. Non, disculpe, continúe. Sí, que se faga o da caldeira, pero isto ten que estar suxeito a que se nos conceda a subvención do INEGA. Creo que a intención é facelo, pero tamén poden non dárnola. E é verdade, sí que se presentou. Entonces, o tema, semellantes condicións ou semellantes características a caldeira que se puxo noutro auditorio. Eu estou de acordo, pero semellantes características en todo tamén, non? Que vai o INEGA e que non la den. A idea é poñer das mesmas características por aforro, co cal teríamos menos problemas no tema eléctrico, menos problemas no colexio que, bueno, en toda esa zona por o tema eléctrico, e tamén tendo en conta que ten que facer unha función de frío. Entón, pois, pondránse en vez de unhos radiadores, unhos, bueno, fan coils, depende do proxecto que gane e tal, e como faga a proposta, non? Pero a idea é esa, e tamén que poñan calor e que poñan frío.
por as características do auditorio, non dije eso. pode ir a máis cartos, evidentemente vai ir a máis cartos que a de Moimenta por todo o tema das aulas que hai e todas as salas que hai. Bueno, dixen xa tamén o de resolver os problemas co tema eléctrico porque vai requerir menos, vai a tirar menos do suministro eléctrico e así solucionar problemas nesa zona. Raquel, queres decir algo máis? Sí, vamos a ver, as subvencións de INEGA salen no mes de febreiro, entonces supoño que está metida nela, vale. Ve como ao final estamos todos de acordo. Queremos tanto o Partido Popular como o Goberno de Lalín, os dous, non me quero poner medallas máis que vostedes, intentando solucionar as peticións da banda de Vilatuxe e ímolo facer, de acordo? Nos imos votar en contra por unha cuestión de formas nada máis, pero que saiban, evidentemente, a banda que esta cuestión vai ir para adiante, que se vai facer e que sai as memorias e se acaba de explicar o concelleiro o da Caldeira, que foi decisión deste goberno metela precisamente en este tipo de subvención. Votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra do Grupo de Goberno. Seguinte moción. Punto octavo. Moción do Partido Popular para solicitar a compra de senllas parcelas no núcleo urbano de Cercio para a mellora do vial EP 6007 e para a construción dunha plaza pública. Non sei que... Paz, non sei, imaginaba. Adiante. Bos días. Ben, pois, traer esta moción, como nos acaba de ler o seu cabezamento o señor secretario, para solicitar a compra de dúas prazas, de dúas parcelas e un inmoble en estado ruinoso no núcleo urbán de Cercio, é para garantir prioritariamente a seguridade vial na carretera provincial 6007 e unha das parcelas sería destinada ao uso de praza pública, unha plaza que actualmente está moi usada, dándolle servicio sobre todo a aparcamento da igrexa. Traémolo aquí a pleno porque queremos ratificar aquí no pleno municipal como máximo órgano de goberno e de representación dos veciños e veciñas para canalizar as demandas dos veciños residentes nesta parroquia, nunha parroquia dunha das máis grandes e das máis activas e das máis importantes do Concello de Lalín. Importantes son todas, fágame caso. Por suposto que sí, digo dunha das máis, non excluyo a ninguna. É que non hai ni máis ni menos, son todas importantes, fágame caso, non meta zoca con eso. E ao mesmo tempo, pois tamén queremos apoiar a labor e a petición que xa foi feita por o seu alcalde pedáneo. Está. Nesta primeira intervención, sí. Nico. Adiante. Perdón, concelleiro non ha escrito. Si, ten razón, disculpas. No, deixo, paso o turno. Señor Medela. Bueno, agora non está a Pincho para decir que solo son eu que... É que é gracioso. Señora, nós xa estuvemos o día 11 de xaneiro reunidos no local social cos veciños, estuvemos vendo o tema das beiras rúas, tamén o das parcelas esas, bueno, o da casa que lle chaman ustedes, o da casa de Ismael. Bueno, pois, ese tamén o estuvemos vendo, e quedamos de facer os proxectos e mandarlo á Diputación para negociar ca Diputación tanto o das beiras rúas como o da casa, que sí que nos dixeron eles ese día, o día 11 de xaneiro, lle repito, que nos tiñamos que intentaríamos facernos co terreo ese para facer unha plaza máis pola seguridade do vial, non? O sea que ven sendo mismo, bueno, é que as mocións do PP, as tres mocións que presentan, pois son de algo que estábamos neso, o sea que non... Claro, é que, claro, non, só pasa con Medela, claro, pero é que xa estábamos neso, non sei, claro. Nós estuvemos o día 11, ustedes presentan agora
o 17, pois a moción, pois está ben. José Antonio, eu pido... Perdón, señor Medela. Eso de... Señor Medela, perdón. Eu pido por favor, vale? De acordo? Non me faga falar, que tens que falar? É que sempre faz o mesmo. E non me faga falar, non me faga falar. Señor Medela, non faga expresión. Perdón. Xa cansa un pouco, non? Pero pídolle que non faga... Conste en acta que eu considero ofensivo. Señor concelleiro non ha escrito, chámolle a orden por primeira vez. De acordo? Señor Medela, pídolle que non profira expresións que o lóxico é que despois lle contesten. Perdonen vostedes. Perdonen vostedes. Adiante. Isto é, perdón, vou dicir unha cousa nada máis. Isto é o pleno do Concello de Lalín. É o máximo órgano de representación do povo de Lalín. Baixo ningún concepto, non, se non o digo por ti, baixo ningún concepto vou a consentir que isto sexa un circo. Baixo ningún concepto vou a conseguir que ningún concelleiro ou concelleira tome a broma o que votaron os cidadáns. Se algún considera que non está á altura da responsabilidade que o povo de Lalín puxo cos seus votos en eles, pídolle que abandone o pleno e a política municipal. De acordo? Tense que acabar este tipo de actitudes, de uns e de outros. Fago autocrítica tamén, de acordo? Adiante, señor Medela. Pois nada, decirlle Paz que xa estamos en eso e queríamos mirar o valor dos terreos e negociar ca Diputación, claro está, lógico. Adiante. Ben, a verdade é que a resposta era esperada. Teño que satisfáceme que nas miñas palabras pois acábese de pronunciar tamén o señor alcalde dicindo que este pleno que é o máximo órgano de representación, como dixen na miña presentación desta moción, e por iso insisto en que ese é o motivo polo que traemos aquí esta petición. De que o vayan a valorar é o primeiro que teñen que facer. Para vendelo nos medios, no Facebook, en comentarios, eso non garantiza. E nós queremos, desde o Partido Popular, queremos que se garantice esta inversión, esta infraestructura e que se faga unha realidade, porque iso é unha mellora que necesitan e que necesitamos os veciños desta parroquia. É certo que tiveron unha reunión no local da parroquia e, de verdade, aquí lles invito unha reunión que convocaron e buzonearon casa por casa e que asistiron a esa reunión, asistiron todas as persoas que estaban interesadas en esta obra ca máxima educación e co máximo respeto. Se vostedes non queren que asistan a esas reunións persoas do Partido Popular ou persoas vinculadas familiarmente á concelleira neste caso, pois non as convoquen. As persoas asistiron con total respeto. Pero sabes que non é certo. Nos queríamos que fose calquera persona interesada. Isto me amparo nas declaracións de vostede, alcalde. Pero si está, vamos a ver, ti sabes quen estaba ali, persoa por que sinto gran afecto ademais, e sei que había significadas persoas do Partido Popular e nos parecenos perfecto, porque eran os afectados polas posibles beiras rúas. Afecto e respeto, esas persoas tamén o poden ter por usted. Seguro que o teñen. Persoas que son educadas e que saben perfectamente o lugar que ocupan. Polo tanto, non son merecentes de que usted, para defenderse de que é unha obra que vai a facer, que xa a tiña prometida, que xa a tiñan valorada, que xa a tiñan prevista, se escude en que asisten persoas do Partido Popular e persoas familiarmente vinculadas moi directamente ca concelleira, porque se asisten, non asisten en calidad de ir a fisgonear, nin a ir a saber o que se ali se comenta. Van en calidade de interesados. Non porque ao mellor as precisen, porque ao mellor xa dispoñen deses recursos, pero sí Paz, con todo respeto, perdona, con todo respeto e afecto, eu considero moi necesario o que estás dicindo, se queres, pero é moi necesario, e ti o sabes. Eu creo que podemos ter un tenor, perdón, unha cousa, digo que podemos ter un tenor un pouco máis técnico, porque por onde ibas, sabes que eu non vou por aí, e que respeto a todo o mundo, e máis das persoas que estamos falando. Tamén o respetan a vostedes, sobre todo porque saben o lugar que ocupan. E por outras cuestións. Entonces, o que pedimos neste pleno e a través desta moción é que se faga unha valoración de custes, se fale cos distintos propietarios e se axilicen os trámites para facer esta obra. Porque o que si nos...
Perdón? Pois ese Pois mira, leva o tempo que leva e cos usos que leva, pero leva igual o tempo de outras cousas que ahora mesmo vos estades rentabilizando e usando. Non se fai todo igual vos pasará a vos. Isto é continuo. O que sí que me sorprende é que despois de escoitar a Medela que diga que sí, que se vai a valorar, pero é que contradice este Medela, e me perdona a expresión, porque eu teño aquí recollido textualmente que isto se vai a facer cos plans da Diputación, as beirarrúas, me refiro, e que co que nos ten prometido a presidenta para compensar a menor inversión. Eso sí. Me gustaría que me explicara cal é a menor inversión e me gustaría tamén coñecer, porque a verdade é que ao mellor un día me encontro con un festín inaugurando algo en Cercio e non son coñecedora e son parte afectada, porque sí que tamén escoitei e lín de que xa se había invertido moito na parroquia de Cercio. De verdade, invirtan todo o máximo. Por invertir moito non lles vou a recriminar nada, nin o Partido Popular lles vamos a recriminar, pero sí que me gustaría, e quero sabelo, que é o que se invertiu hasta a data na parroquia de Cercio. Moito non debe de ser, ou quero pensar, que se estou equivocada ratificareime, pero lévame a pensar isto de que se nos dan para ver o expediente a 24 de marzo, non debe de ser moi áxil localizar os gastos que se fixeron a día de hoxe na parroquia de Cercio. Non sei, pode ser que ao mellor xa me estou aproximando a unha idade que xa me pode ir vou perdendo facultades e perdendo cousas, pero de verdade pido neste pleno e a través, recordo, porque xa o temos presentado, que nos den o detalle do que levan a data de hoxe invertido na parroquia de Cercio. E remato pedindo e insistindo de que se leven os trámites para adxudicar estas obras e que, insisto, ratificamos e canalizamos as peticións dos veciños e do propio alcalde de barrio, porque pensamos que é unha mellora para esa parroquia. Bueno, facer un escrito, despois falo xa. Sí. Despois da intervención, sí que me parecería importante ver os proxectos paralelos que estades intentando traballar para Cercio. Se os estades aquí ahora en directo, pois sería o mellor definitivo ou definitorio para o meu voto. Moi ben, vamos a rematar dicindo que evidentemente tivemos unha reunión que convoca a mesma persoa da que vostede acaba de falar ben e coa que eu só podo falar ben tamén que o alcalde de barrio, os vocais do traballo que fan. Eles consideraron que había que buzonear as persoas afectadas evidentemente polo tema das beirarrúas, que é un compromiso que ten este goberno xa e que o técnico Pepe Varela xa se puso precisamente a traballar para as beirarrúas da rúa principal, por así decirlo, en Cercio. Polo tanto, a decisión deste goberno de facelas e coa que estou convencido que vostede estará de acordo. Na mesma reunión tamén algún veciño, podo decir o nome sin problema, o señor Blanco Fillo, tamén falou, porque non era a primeira vez que o falábamos, da posibilidade de mercar esa casa que nos decían que xa se pedira ao goberno anterior un montón de veces e que non se fixera, e o propio alcalde de barrio, é certo que un día que estivemos ali en misa, agora consumos confesionais outra vez, non hai problema en decirlo, tamén ao condicionamento da placiña que hai diante da iglesia, é dicir, somos perfectamente coñecedores. O que nos decían os veciños en esa reunión, na que, insisto, había xente moi respetable do Partido Popular, que aspiro a que aproximadamente me voten a min e non ao Partido Popular, eso é lexítimo, decir que eles consideraban prioritario a cuestión das beirarrúas que non un inmueble, que había que facelo tamén, que se llevaba pedindo ao Partido Popular moitos anos que se mercara, e do cual a día de hoxe non hai nin siquiera constancia do que pode valer, pero sí consideramos que é unha actuación necesaria, estamos de acordo. O da placiña é máis relativo, eu creo que é máis fácil, non teremos problema, pero creemos, de acordo cos veciños, que a primeira prioridade en Cercio é facer as beirarrúas de común acordo con veciños e con pedáneo.
alcalde de barrio e vocais, non? Insisto, vamos a votar en contra porque consideramos que é un traballo que se está facendo, pero que non teña vostede ningunha dúbida, e estou seguro que ese día, nós non facemos festas por inauguracións, pero ese día será unha festa de algún xeito, sen pinchos, ainda que podemos ir a 4 camiños ali a tomar algo sen problema ningún, pero será un día feliz para a parroquia de Cercio. Eu o que dixen é que dentro destes... Continúo. Dentro destes, é verdad que este ano tocou nos menos nos plans da Diputación por unha cuestión de ratios e que unha vez máis criticamos, temos o compromiso da presidenta da Diputación de facer fronte a determinado tipo de proxectos. Un dos primeiros proxectos que nós queremos facer precisamente con este tipo de promesa, por esa vía, son as beirarrúas de Cercio. Se dende a Diputación non se dá o que é ese proxecto en concreto, podemos ir a modificacións de crédito, é dicir, a remanentes propios, ou facelo con os propios fondos da Diputación. Non hai ningún problema. O que quero dicir que este goberno vai facer as beirarrúas, así está acordado, e vamos a iniciar, porque non hai ningún problema, os trámites para saber o que vale un inmueble, pero, a diferencia do tipo de política que facían vostedes, nós non tiramos os cartos. Porque, claro, nós preferimos que se rebaixe a débeda do Concello que volver a ter a débeda que vostedes nos deixaron. Nós miramos moi ben os cartos públicos. E, se este inmueble está en unha cuantía que se considera, dende un punto de vista da peritaxe do catastro, que está ben, intentaremos mercala. Se comprala por comprala a calquera precio, non conten con este goberno porque nós miramos os cartos públicos que lle costa moita xente compralos. Ganalos. Procedemos a votación. Votos a favor da moción do Grupo Popular, votos en contra do Grupo de Goberno. Seguinte punto, por favor. Punto 9. Moción do Partido Popular para a reconstrucción das pontes de Cristimil e Sestelo sobre o río Asneiro. Entendo que Antonio. Ves, que acerto todas. Veña, adiante. Teñeno previsto tamén, No, pero sí, claro. Claro. É política preventiva, sabes, Antonio? Bueno, bos días a todos. Esta moción trata de que se acometa a construción de dúas pontes que son importantes para o tránsito tanto de maquinaria como de persoas e vehículos. A ponte de Sestelo leva bastante tempo derrumbada, nunhas inchentas, quizá alá polo 2000 ou así, pois veus abaixo. Esta ponte comunicaba o lugar de Sestelo, da parroquia de Botos, con Vilar, que é da parroquia de Soutolongo. Nós no 2013, no 2014, procedemos á apertura do camiño, fixemos unha exploración do camiño, desde Sestelo ao río, pois levaba unha anchura máis ou menos de 6-7 metros, e polo lado de Vilar, pois os veciños cederon os seus terreos, excepto dous veciños. Esos dous veciños, pois, lóxicamente, había que expropiarlles ou chegar a acordo. Nos intentámoslo, pero foi imposible, co cual nos habíamos feito xa un proxecto de expropiación que debe andar aí polos servicios técnicos desa xente que non quixo ceder voluntariamente. Os de Sestelo, lóxicamente, teñen fincas no lugar de Vilar, pegado ao río, e necesitan, de algún xeito, a nos comunicaron, máis ben aí o que hai a Carballos, o que necesitan é sacar a leña, polo que, para poder transitar, é necesario construir a ponte, senón terían que ir dar un rodeo importante por Vilar e Soutolongo e Botos. Lóxicamente, a distancia é relativamente corta. En canto á ponte de Cristimil, cas enchentas do 2015, nunha ponte que no seu día fixe un particular
máis ou menos hai 70 anos, calculamos, ou a xente nos informou que máis ou menos andaría polos 70 anos. Isto comunica os lugares de Gondufe e de Castro, en Bendoiro, e tamén servía de tránsito tanto para os veciños de Cristimil como os de Gresande. No mes de junio ou julio anduveron recollendo firmas os veciños para solicitar do Concello que se procederá á reconstrucción. Nós o que de algún xeito pedimos é que se proceda á reconstrucción das dúas, que se elaboren os proxectos e que se adecúen os camiños que dan acceso a esas pontes. Nada máis. Miguel Medela. Perdón, concelleiro non escrito. Bueno, obviamente, eu esta petición, esta demanda da ponte de Sestelo é obvia e estuve en momentos con Rafael Cuiña no que creo que concordo tamén con Paz Pérez a educación do alcalde, pero claro, ali non hai quen poida dicir se esa falta de educación é obxectiva ou subxectiva. Entón, sí que era unha demanda dos veciños, sí que comigo tamén se puxeron en contacto, xente que non vou nomear. Antes tampouco nomeei a xente de Cercio que se puxo en contacto comigo, sobre todo por non involucrarnos en despois cousas que eu vivín e que non interesa. Polo tanto, é difícil para min algunhas cousas que está propoñendo o PP, porque a min obviaronme en cousas, pero claro, fun atacado tamén de que eu paralizaba obras, non sei quen as vai paralizar agora. Isto é a pescadilla que se morde a cola. Se de algo vale o meu voto, eu vexo positivo, claro, que se intente facer esta ponte tan demandada polos veciños de Votos. Levo con moitas conversas con esa xente, e nada máis, pois a ver se son quen de actuar ou de explicarlle aos veciños despois eles por que non o fixeron. Adiante, Miguel. Moi ben, bueno, pois, a ver, nós estivemos ali cos veciños de Sestelo o 13 de xullo do 2015 para ver o tema do ponte, da Pontesa, que Antonio Rodríguez, o señor Rodríguez, di do 2014 e do 2012. Do 2012, as notas de prensa do 2012, e informes de presas do 2012 tamén. Vostedes poñen aquí, el Concello suspende las obras del vial Sestelo-Vilar por afectar a 2 castros, no 2012. E agora no 2017 pide que se retomen outra vez. Pois xa me explicará usted un pouco. Temos aquí un informe de presas que pon que, lóxicamente, o vial por onde se fixeron non se pode facer por afectar os dous castros, tanto o de Sestelo como o de Vilar. E despois temos outro informe que tiñan que ter vostedes, lóxicamente, do 2012, lle digo, de outubro do 2012, non do 2014, do 2012. Eu podo me equivocar en 5 días, pero en 2 anos manda carajo. Bueno, ponnos unhas alternativas onde se pode facer. Nós non sabíamos que había estes informes, lóxicamente. Agora miraremos a ver se se poden facer as pontes, lóxicamente. O camiño para desanchear desde Soutolongo non o fixeron vostedes antes, porque os veciños, lóxicamente, non cedían os terreos. E eu, pois agora, tamén miraremos ese tema, non? O sea que eu creo que o de Vilar e o de Sestelo queda bastante claro. Non? Queda bastante claro. Despois, o de Gondufe, que vai salir a Castro, pois, certo que igual neste sí que estuvemos un pouco lentos, non lle vou negar. Pero, lóxicamente, vostede dixo que era un ponte privado. Ademais, esa ponte privada vai dar a unha finca privada. Esa finca privada, para salir ao camiño que une, que pasa por debaixo da vía do tren, hai que falar con outro veciño para que o ceda tamén, para que ceda esa esquina. Nós xa falamos con eles e quedaron exactamente de vilo ceder aquí e nós mirar a ver como podíamos acceder a eles. Lóxicamente, é todo zona privada. A primer
Home, vostede que di que non, eu digo que sí, Eu digo que sí, se non podo facer un informe do técnico do Concello e despois paso yo. Se eses camiños están inventariados, pasámoslos a ver. É todo zona privada. Que nós temos a palabra do señor Pablo de cedernos tanto o que é o camiño como é a ponte. Eu penso que o primeiro que tenemos que facer é pedirlle a Augas de Galicia que nos deixe actuar sobre o ponte e despois de que Augas de Galicia nos deixe actuar sobre a ponte é cando teremos que facer a cesión tanto da ponte como do camiño e darlle salida exactamente, arreglar o camiño de Gondufe, que, a ver, algo que xa dixo o alcalde tamén o día 4 de xaneiro, ali en Cristimil, que a alcaldesa, máis con algún veciño máis, que se iba a arreglar esa ponte, o sea, vostedes tamén presentan agora a moción, bueno, está ben, pero é que levamos as tres iguales, o sea que, pois nada máis. Antonio. Mire, señor Medela, se teñen que facer unha solitude a patrimonio, terán que facela. Se di usted mismo que o 13 de xullo estiveron ali, lóxicamente, desde o 13 de xullo hasta ahora había tempo de solicitarlle a patrimonio autorización, ou non? Digo eu. Iso non será disculpa para non facer a ponte. Dese estilo. No tema dos terreos, aquí, lóxicamente, os veciños trouxeron unhas firmas aqueles que cederon os terreos. Solamente quedaron 2. Usted supoño que sabe quen son. Hai incluso un proxecto aí feito polo técnico municipal para que se expropiara eso. Lóxicamente, pois terán que rematalo. Ou van ter todo feito. Terán que facer algo, digo eu, non? Espera, perdón. Miguel, por favor, non interrompe. Continúe. En canto a de Cristimil, o comunica Cristimil con Bendoiro, por ali pasaba xente, de privado nada, Por aí pasaba xente, veciños de Gresande e de Cristimil pasaban a Bendoiro e incluso non sei se cadra usted non nos recorda, pero ali na casa de Bendoiro de Abaixo había un médico e cruzaban esa ponte para vir aí. O sea que non pasarían por un sitio privado, senón, lóxicamente, non deixarían pasar, digo eu, non? O que está claro é que aí hai 224 firmas dos veciños de Bendoiro, de Prado e de Cristimil. Lóxicamente, a esta xente que presentou o escrito, pois nin se lle comunicou tan siquiera desde o 11 de outubro que presentaron o escrito. Hai 4 persoas que figuraban aí nun cabezamento da solicitude e non se lle dixo que se iba a construir nin nada. O sea, usted no Facebook ou no Facebook do señor alcalde poderán decir moito, pero os que presentaron o escrito non lle contestaron a eses 4. Teñen proxecto, tanto do de Cristimil como do de Sestelo. Teñen proxecto. Teñen algún acordo de comisión... Non contestes, por favor. Teñen algún acordo de comisión de goberno ou algún convenio con algunha consellería para que intenten arranxar o tema? Está. Normalmente, esas cousas supoño que as levarán á Xunta de Goberno. Eu na Xunta de Goberno non vin ninguna cousa, nin ningún proxecto aprobado, nin nada. O sea que, de algún xeito, ustedes din que están traballando, pero... A ver, Miguel, por favor. Vale. Remate, Antonio, xa tan amable. Non, decir que no Facebook non se fan as cousas. Os veciños demandan os servicios e, lóxicamente, pois habrá que poñerse a elo e, lóxicamente, habrá que empezar por redactar o proxecto. Non ha escrito... Moi ben, pois vou rematar eu. É simplemente moi fácil ler a hemeroteca, non? É curiosa. Xoves 4 de outubro de 2012, Xornal Faro de Vigo. A hora del grupo de gobierno ha decidido que sea la Dirección Xeral de Patrimonio, 2012, la que determine el trazado de la pista y admite que en caso de mantener el proyecto inicial podría causarse importantes daños en el Castro de Vilar, tal y como ocurrió la semana pasada con el de Sestelo. Ambas construcciones están separadas por el río Asneiro y situadas una
cerca una de outra. El Departamento Municipal de Obras que dirige Antonio Rodríguez, falamos en pretérito, claro, pidió al director de obra, José Manuel Rey, que elaborase un informe técnico para decidir por dónde transcurría la traza del vial sin afectar al Castro de Vilar. Ameazados de denuncia por parte do señor Presas e Patrimonio. Bueno, además, el Concello contactó en días pasados con el geógrafo lalinense Antonio Presas como estudioso castrexo, el mismo que vostede votou en contra da súa folla de Carballo. Asesoramiento unha vez que conoce que nadie, mejor que nadie, estas construcciones larinesas, son frases súas, ademais non son miñas. Insiste o concelleiro Antonio Rodríguez, en pretérito concelleiro de obras, insiste en que non se tocarán fincas que non estén cedidas polos vecinos de Vilar, e agora fala da necesidade de expropiacións, etc. Que non se tocarán fincas que non estén cedidas. Antonio, a ver, isto en cachondeo. É dicir, a mí pareceme moi ben o que estás pedindo e seguramente hai no que facer. Non digo que non. Pero, hombre, que veñas ti a decir estas cousas co que che acabo de ler é un pouco curioso. 2012, creo que estiveches hasta maio de 2015, con dedicación exclusiva. É un pouco sorprendente. Está ben reclamar as cousas que ahora piden os veciños, efectivamente, e teñen todo o dereito a pedilos. O 4 de xaneiro ainda estiven falando por ali. Por certo, veo un señor moi amable a decirme, cando empezan a pista esta que aprobou o Partido Popular? Digo, como que aprobou o Partido Popular? Sí, que veo aquí un señor, non me acordo como se chama, concelleiro moi grande, creo que se refería ao volumen, non estou seguro, ou ao mellor a súa condición política, a decir que vaise facer aquí a pista gracias ao Partido Popular. Bueno, vostedes fan este tipo de cousas. Bueno, está ben. Pero nos parvos non somos, Non somos tan rastreros, non somos tan rastreros. Tampouco pasou eso con Plan Marco, Vale. Entón, o que digo é que, efectivamente, con toda a seguridade é necesario isto, ímolo facer polo libro, non imos ter que suspender obras de viais porque afectan a castros estando ameazados por xente que vai ir a patrimonio, e vamos a facer as cousas con transparencia e segundo a lei. E non, perdón polos términos coloquiais, que non lle estou chamando a vostedes como castróns auténticos no rural de Lalín, facendo o que lle dá gana por riba da legalidade vixente, que logo teñen que parar as obras, e non o digo eu. Esta diferencia a día de hoxe. Votos a favor da moción do Partido Popular? Eu non insultei a ninguén, xa dixen que non iba por vostede. Tivemos encontronazos ao principio, pero ahora sabe que o respeto profundamente. Votos a favor da... Pero quería puntualizar algunhas das cousas que dixo vostede. Eu din por rematado o debate. Creo que vamos a votar, e como vai salir adiante, que máis dá, Antonio? Se o que acabo de decir é demoledor, como din os informes de intervención, é demoledor. Vale. Votos a favor da moción do Partido Popular, creo que eran 11. Votos en contra do Goberno. Seguinte punto. Como la moción, el punto de ella estaba debatido, pasaríamos a las de urgencia. Hay 3 que me constan aquí presentadas, no sé en qué orden las quieren plantear, o si se plantean por el registro de entrada. ¿Qué, perdón? Que hay 3 mociones por urgencia presentadas, si las van a presentar por registro de entrada, o sea, por orden de registro de entrada empezaría el señor. Adiante, concelleiro non escrito. Perdón, primeiro pedimoslle que explique a urxencia da moción e logo procederemos ao pleno a considerar se debe ser tramitado por urxencia ou non. A primeira moción por urxencia trátase sobre o uso dos remanentes da gala do cocido. Dado que neste pleno se tivo a ben, e tamén me alegro moitísimo porque se tuvera a ben a miña proposta de que se pudera negociar coa Televisión de Galicia, máis ben co Luar, poder facer o Luar a gala do cocido no seu hábitat natural de todos os venres, nos seus estudios, no seu plató. Tuvose a ben esa valoración que, bueno, simplemente era unha idea que xurdía no momento. Eu congratúlome moito para que así sexa, porque lle vai vir ben non parar nesa publicidade que se lle fai ao cocido para poder... Perdón, señor concelleiro, ten que motivar a urxencia. A urxencia é xustificada. Vai ter todo o tempo que queira despois para expoñer o que queira, de acordo? A urxencia porque quero cambiar o destino dos fondos que hipotéticamente non sei onde están, pero se hai un aforro de 35.000 euros
debatir sobre onde se van a adicar e unha vez que se debatan onde se van a adicar, pois... Xa digo eu que non hai un aforro de 35.000, pero votamos a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia, votos en contra, Grupo de Goberno. Adiante, proceda coas posicións. É conocido que eu entrei neste goberno pois como concelleiro de ocio, tempo libre, xuventude, ocio, feiras, mercados e outras adicacións. Entón, unha vez que estaba no goberno, foime moi difícil facer o meu traballo porque obviamente se invadían, eu non sei hasta que punto, totalmente as miñas competencias. Chegado o momento, tuven que escoitar argumentacións de por que unha cousa se facía ou non se facía e algunhas veces insultos, recordo aquel insulto de don RQR, tal e cual, para arriba. O que quero que quede constancia con esta moción é que para nada había un interese de diálogo por parte do noso alcalde. E para nada, ademais de diálogo, para nada levaba ben as críticas. Estes sentires, estas formas de pensar, podería calquera concelleiro do goberno, pois varios dos concelleiros do goberno ratificalos, pero a valentía e querer ter un grado de autonomía dentro deste grupo de goberno era certamente difícil ou imposible. A sumisión é o que está primando neste grupo de goberno e, polo tanto, nadie vai lanzar unha... Vaise repetir, seguro, baixo a miña exposición, de que estou mentindo, de que eu era un vago, bueno, de 50.000 cousas que tamén son insultos que se escoitaron neste pleno e para nada foron un motivo de expulsión. Aquí hai que aguantar. Entón, unha vez que estaba dentro do grupo de goberno, calquera eu docilmente, porque entendo de que a figura do alcalde tamén, e ademais teñen as dedicacións exclusivas e teñen que botar unha mão para axudar, eu sempre falaba de algún proxecto ou de algunha cousa que quería levar a cabo e as palabras, entendín que ao final subías á alcaldía pois para pouco falar, impoñese todo. Recordo que durante moito tempo se justificaba de que para non poder facer unha cousa ou para xustificar non dinamizar unha idea, eu non me iba a poñer a facer o traballo sin ter un pequeno consentimento, xa que, dado que eu non estaba na xunta de goberno local e necesitaba un pouco de seguridade dos compañeiros para poder aventurarme e facer o traballo. Sempre se xustificaba calquera cousa, sempre se decía que non había cartos. Logo, non sei, se ao non haber cartos, pois claro, podese xustificar o grupo de goberno de que non coñecían o procedimento, non coñecían que podía haber unhos remanentes, que podía haber certas cuestións que na administración pasan. Despois fun criticado de non conocer o procedimento. Entón, sempre se me xustificaba, obviamente, con que non podíamos dirixir os cartos hacia as bandas ou hacia donde fora, por motivos de que éramos un goberno donde os servicios sociais iban ser o noso punto forte. Estou completamente de acordo, pero nunha época tan atacada pola crise e eu estou moi concienciado de que chegar a fin de mes tamén é actuar nos servicios sociais, chegar a que a xente poida pagar os seus impostos. Entón, no pleno anterior, obviamente, reitero, quedo contento porque se fixeran as negociacións que tamén eu iniciei desde a miña humildade, porque o PP presume tamén de ter amistades, pero eu pouco fixen na vida, pero tamén a Xosé Manuel Galloso tamén teño a oportunidade de poder ter conversas con el. Entonces ofrecinlle a posibilidade de que escoitara o goberno. Eu dirixinme a el, máis dirixinme a máis xente da Televisión de Galicia, para simplemente que tuveran constancia da miña idea e nada máis, pois deixala caer. Unha vez que se fixo isto, pois, desde logo que me parece moi correcto que vaya o lugar ali, pero creo que vai haber unha serie de cartos que non se sabe para onde van ir, ou poden ir para un lado ou para o outro, e eu vou facer un golpe sobre a mesa para seguir marcando o camiño que eu quería facer e que en ningún momento se deixou facer. Pode na prensa dicirse que se quería unha cousa ou outra, que non se traballaba, pero de feito estaba traballando en proxectos de calado como o Bulelalín, estaba traballando na foliada, estaba traballando en aprender dun campo no que non conozo, e para min parecíame moi interesante a dinamización, máis que, non quero que se entenda mal esta palabra, porque máis que
cualitativa, porque hai cousas de pé de rúa de pouco custe que cualitativamente tamén son moi boas. Pero, bueno, eu non veño aquí a disertar sobre a obxectividade ou a subxectividade de que dinamización é a mellor para un pobo, que dinamización de ocio. Reitero, eu era concelleiro de ocio, non de cultura, e parecíame moi interesante facer esta pequena dinamización. Por lo tanto, fun non criticado, valoramos no noso grupo de traballo se sería oportuno pedir cartos para dinamizacións que parecen presupoñer festas, non son festas, non se trata de outra cousa de que intentar dinamizar unha economía que está maltreita, a da hostelería. Por lo tanto, don RQR vai seguir sendo don RQR, porque si tamén podo decir que teño amigos en algún partido ou nalgúna institución como tuve, porque eu hai concelleiros aquí sentados que poden intuir facilmente que eu tamén conozo xente na Televisión de Galicia e xente que traballou ali, entonces o seu consello foi díxome que fora un martillo pilón, e esta é a forma de actuar do noso grupo de traballo. Vamos a decir que nós queremos que se dinamice a pé de rúa, que se dinamice con pequenas cousas e en momentos donde a economía pódese aproveitar máis pola meteoroloxía, non? É ben entendido que hoxe traer aquí, claro, vou presupoñer, pero obviamente traes unha serie de actuacións que me parecen moi boas, moi óptimas, pero parece que hai uns intereses por detrás, parece que queremos ter contento a un tipo de sector. Xa digo, non vou a enxuiciar a obxectividade ou subxectividade de ningunha programación, pero sí que vou intentar reafirmarme que tamén con eses 35.000 euros eu pedía que para servicios sociales se intentara aumentar o número de plazas, se intentara facer un plan que mellorara o transporte universitario. Na miña época de estudiante tamén por ser da familia que son e porque había que aforrar, éramos 3 irmãos e ao mellor non con un sueldo dun guardia civil, pois chegábase como se chegaba. Eu recordo ter aqueles descontos de familia numerosa e ter aquelas axudas desde o Concello con aquel bus eu chamaría a eso, a valoración. Señor Concelleiro, vai ter unha segunda quenda. Eu valoraría... Perdón, dolle 30 segundos máis e paso a palabra, de acordo? Moitas gracias. Vale, moi ben. Pois eso, que me gustaría que se traballara no transporte universitario e que se presentara un estudio pormenorizado de como se pode optimizar esta proposta. Antes de pasar a palabra ao Grupo Popular, decir que, bueno, é certo que tivemos unha reunión con o director da televisión, a directora e Galloso, e que non tiñan moitas ganas de facer a gala no lugar, pero que nos dixeron que os chamara un concelleiro de Lalín, presionando moito que era amigo persoal de Galloso e que gracias a eso cambiou todo. Señores do Partido Popular, adiante. Se quere que sexamos serios no pleno, sexamos serios todos. Sí, sí. Non só os demais. Que conste en acta que o señor alcalde eu considero subxectivamente que ese comentario é propio dun circo. Veña, adiante. Ben, sobre a gala do cocido, desde logo que habría moito que falar, pero dá a sensación de que a gala do cocido se perdeu aquí por culpa da xestión interesada de xente de Lalín, como pode ser Román ou eu mesmo, porque eu sei que son, según o alcalde, amigo íntimo da directora. Eu non sei a que lle chama vostede amigos íntimos. Eu teño un concepto distinto de amigos íntimos para min. Vostede máis de amigos e amigas íntimas que eu. Máis amigo, mire, máis amigo eu que a vostede dela, si son, obviamente. Pero sabe unha cousa, non por interés meu persoal, senón por interés deste povo. Por lo tanto, si teño unha boa relación con ela, pero asegúrolle que nunca utilicei para nada a miña relación con ela para que aquí non se fixera gala cocido. Mais ben ao contrario, eso sí que tanto que se falou neste pleno de cinismo, ás veces, mire, hai que darse conta de que moitas veces o que un comenta vai quedando poso e sobre todo vai facendo que as cousas se decanten para un lado ou para outro. Vostedes agora teñen a percha, que eu non digo que o fixeran, porque vostedes querían facer a gala. A min constame que vostedes querían facer a gala. Pero tamén vostedes se enchía a boca de dicirlles que a gala, a vostedes que lles importaba pouco, máis ben, que gustaba ao povo de Lalín, entón que querían a facer, pero que a gala que lle parecía unha marulada. Non é a primeira vez que eu escoitei
ese trato peyorativo da gala do cocido, especialmente de Galloso, porque antes facíase sin ser no luar, saben que se facía directamente unha gala, aparte de que fora o luar, nunca se facía o venres, por lo tanto, era a parte do que é a propia programación da televisión, e creo que lle dou unha amplia repercusión a la lei. Por lo tanto, bueno, vostedes verán se fixeron un esforzo suficiente para que a gala se quedara en la línea ou non. Eu critico desde aquí o pobre esforzo que se fixo, buscaronlle unha solución media descafeinada, que é a de ir entregar ali os premios, ben, mellor eso que nada, pero desde logo que para min é unha solución descafeinada, e digo que eu sei que hai xente do goberno que seguro que se foron alarmados con esa decisión da televisión, porque nunca lles gustou a gala, nin lles gusta agora. Por lo tanto, eu creo que non se dan conta de que a gala reportaba a la LIN directamente cartos, cando se estaba montando, que montábase durante unha semana. Acórdense vostedes os problemas que había cando se facía no pabellón vello, que vostedes, algún de vostedes, non o alcalde, pero algún de vostedes azuzaba porque os clubs quedaban sin entrenar unha semana e aquilo parecía que era un problema tremendo, e si era un problema, pero non tan tremendo, porque a gala había que facela e non había outras instalacións. Fixose a Lín Arena e arreglouse ese problema definitivamente, e ali eu aseguro que quedaban moitos cartos en hostelería, sobre todo de dormidas, da xente que viña a montar a gala, e tamén de comidas. E despois o propio día da gala, porque eu recordo que o primeiro ano que se fixo no Lín Arena e o segundo quedou xente fora en primeira instancia. Cando empezaba, había xente, de feito, acórdome de ter un pequeno problema que a policía, que a Guardia Civil, que non permitía... Podíamos tenernos un pouco a moción, se tan amable. Sí, que non permitía máis aforo, e que o feito de que, eso quere dicir, que ali chegou a haber 4.000 persoas na gala, e pa malo ou pa ben eran persoas que viñan a la LIN, de fora de la LIN, e outras de la LIN, pero había moitas persoas que viñan de fora e viñan facer gasto a la LIN. Por lo tanto, a gala tiña un valor engadido importante, a parte da repercusión mediática que ten facela desde la LIN ou facela desde a LIN. Por lo tanto, eu considero que a gala é unha boa cousa para a LIN. Eu podo lles asegurar que deberían, inda que este ano teñen a solución esa de facelo ali no Plató 1000, menos ca nada, pois vale eso, pero eu sí que os insto desde aquí a retomar o tema para que no ano que ven se volva a facer no Lín Arena, porque é outra historia, non ten nada que ver. E instos cun ano de plazo, instos cun ano de plazo para facelo, porque creo que é unha perda importante para o cocido. Iso valía, entre outras cousas, tamén para dinamizar que se vislumbrara xa que estaba aí o cocido latente. Agora, obviamente, por vai se vislumbrar menos. Con respecto á moción que fai o concelleiro nun escrito, eu podría estar de acordo, nós poderíamos estar de acordo en algúns dos plantexamentos, pero entendemos que este reparto que fai, pois teríamos que pactalo, cousa que non fixemos, e, por lo tanto, nós non estamos de acordo co reparto tal como fixo. Nós o que vamos facer é absterse. Se o goberno quere aceptarlle parte ou non, pois, nós con algunhas cousas que propón estamos de acordo, con outras non. Entón, pois, bueno, se no seu momento quere facer unha proposta con estes, digamos, co aforro que se produce da gala, pois estamos dispostos a escoitalo e podemos chegar a un acordo. Con este plantexamento que fixo nesta moción, pois nós agora vámonos a abster porque entendemos que eses cartos se poden utilizar. Señor Cruz, ten algo máis que decir? Pero o señor Cruz fixa a primeira intervención, logo dou a miña palabra, o goberno non fala nesto. Non temos que nada que decir. Adiante. Vale. Vou rematar eu despois, se non lle parece mal. Pois insistir que o último que me faltaba era o mellor falar sobre a dinamización tamén da Pederrúa do que sería o cocido, que serían eses 5.000 euros para cantos de taberna, charangas locais, actividades complementarias que teñan capacidade para desplazarse polo pobo e para que sexa unha filosofía de poder achegar a dinamizar o que sería as horas de ocio de pola tarde. Visto o voto do PP, pídolle ao goberno que teña ben comenzar, si queremos decirlo de alguna maneira, unhas novas tomas de contacto para falar e para debatir e para poder
ter presente estas demandas de parte da sociedade de Lalín e que levanto a miña mão, hai fogo cruzado, claro que hai fogo cruzado, pero fago a miña intención de intentar ofrecerme como sempre ao diálogo e a buscar solucións e o consenso para propostas que sexan polo ben dos veciños de Lalín. Partido Popular, algo que engadir? Nada, moi ben. Pois vou rematar dicindo que, como sabe todo o pobo de Lalín, se non hai gala, guste máis ou guste menos aquí, é por unha decisión dun ente legitimado para eso, cuxos membros son designados políticamente polo Partido Popular. A min o propio Conselleiro de Cultura e Educación e Educación Universitaria, o día que estivemos na iglesia de Palio, que é parroquia de Cercio, digo porque sempre andan con esa tesitura, recoñeceme que a él lle informaran antes que incluso que o goberno de Lalín de que non iba a haber esa gala. Recoñecemos xusto na entrada os dous co casco posto, precisamente. Non me dixo, evidentemente, él me decía que non había ningún tipo de intencionalidade política, pero sí que yo comunicaran, non? Isto é así. Bueno, se Lalín non ten gala é porque non quere a Televisión de Galicia. Temos esta cuestión agora do lugar, eu agradezco que fixera isto a Televisión de Galicia, aínda que nos gustaría, porque hai moitos veciños que lle gustaba, e insisto, se hai centos de persoas que non van pernoctar en Lalín, se hai centos de persoas que non van a xantar e cenar en Lalín, se hai centos de persoas que non van a comprar nos comercios de Lalín, é por unha decisión dun ente político manexado, no mellor dos sentidos, e dirixido, no peor dos sentidos, polo Partido Popular de Galicia. Nada máis. Procedemos á votación. Perdone, non estou de acordo. Vostede non me... Sempre adiante. Veña. Por alusións. O sea, vostede non pode dicir que non intervén o grupo de goberno e logo, cando termina, métenos un rejón. Pode que facía lo ti sempre. É que se quere respeto, teña respeto cos demais. É certo que vostede nunca fixo unha cuestión así. Se vostede fixera esa intervención, eu volvía a intervir, por cerre vostede, non hai problema ningún. Mira, voulle deixar intervir sin ningún problema. Adiante, señor Crespo. Ben. O que se lle pido, o que se lle pido é brevidade, de acordo? Non se preocupe. Sempre sementando lixo sobre os demais. Aquí o que pasa... Non, sería compromiso por que sería o que dixo que non. Aquí o que pasa neste concello, incluso se chove ou raia o sol. Que vais a luz cando chove, que é gracias a él, xa dixo. Se chove, baixa a luz. Facendo o baile da lluvia, hoxe. Quero que conste en acta que non ten nada que ver no debate a luz, nin ten nada que ver o señor Rajoy neste debate. Ademais, quero que conste en acta que hai outra interrupción por parte de Nicolás. Adiante, señor Crespo, por favor. Aquí, cando pasa algo bo neste pobo, se chove ou raia o sol, é mérito do goberno. E cando hai algo malo, é sempre de mérito do PP. A ver se maduran. Mire, o señor conselleiro Román Rodríguez non tuvo nada que ver en que non haxa gala ou deixe de haber. Que vostede faga uso dunha conversa que lle dixo, pois a mí non me dixo eso. Logo unha de dúas. Ou lle menteu a vostede ou me mentiu. Eu non considero a Román un mentireiro, pero bueno, se vostede o di, a min non me consta. Perdón, eu só dixen que lle informaran antes. Eu non dixen que fora a responsabilidade dele. Quede ben claro, Vale. Eu simplemente quero que quede claro de que, mire, aquí cada un ten os méritos que ten e ten os deméritos que ten. E hai unha cousa que se chama xestión. Por lo tanto, a xestión toca lle faceras a vostedes. Nós tuvemos moitos problemas ca gala moitos anos. E eu non lle vou enumerar aquí porque non ven nin a caso. E a min algún ano tamén me chegaron a decir que non se facía, sabe, en primeira instancia. É certo que non me mandaron unha carta, sabe por qué? Porque non daba opción. Eu non lle daba opción a que mandaran unha carta. Eu iba ali en persoa e aparecía ali e dicíalle que quería que me recibira o director cando pudera. Eu esperaba o que fixera falta e falaba personalmente con el. Por lo tanto, nunca lle dei a opción dunha carta negativa. Porque houve algún momento onde houve a posibilidade de que non se fixera porque tiña un custo bastante elevado para as arcas da televisión galega. Iso foi o que realmente motivou que eu houbera unha estrategia concreta para o da gala. E non fai falta que lle recorde que durante o bipartito eu pedí temín porque peligrara a gala. E non peligrou. Pero sabe unha cousa? Non peligrou porque o goberno non seguiu facéndoa, pero eu, moito antes de que aparecera a gala, non 15 días antes, senón, conforme tomou posesión o señor Touriño,
o mes seguinte xa me personei onde el e onde a Quintana e pedínlle aos dous. Remátese tan Bueno, amable. eu o que quero é que non se nos tome o pelo. E, por tanto, moi ben, xa dixen o que tiña que decir. Como dixo xa o que iba a decir, eu lembrarlle que eu non estive esperando por ningunha carta, que falei coa directora de televisión nos premios Fernández La Torre, que despois, seguindo o procedimento do ano pasado, enviouse unha carta solicitando que queríamos facer a gala, está registrada, vostedes o saben, e despois veunos unha dicindo que non se iba a facer. Pero eu, como dixo vostede, xa me adiantei nos premios Fernández La Torre, e falei coa directora e dixenlle, temos que sentarnos a falar da gala. E dixome, vale, estamos cambiando os criterios este ano, expliquei 20 veces. Pasa que e xa falamos, non falamos, chegou a carta. Pero que eu creo que máis lles doe a vostedes, como sabe, ando bastante por aí, por Lalín, bastante máis que vostede últimamente, por cuestións de traballo, que non se lleve moito, pero ten traballo en outros lares, e isto é respetable. Non me meto en eso. Algo do niño. Sí. No niño solo se chocan os huevos. Hai que salir do niño para traer cousas para Lalín. Hai que ir á Xunta e á Diputación. Andolle todos os días, sobre todo cos veciños do rural, aos que vostedes teñan tan desatendidos. Todos os días, e vostede o sabe, claro. Por iso veñen tantas cousas para Lalín. Claro, e despois van detrás facendo mocións, claro. Bueno, ao que vou. O que lles doe é que unha altísima porcentaxe do pobo de Lalín ten claro que se quitou a gala foi porque, en termos coloquiais, porque o PP non quixo. E iso doe. Ahora, estou de acordo en que hai que retomar as negociacións para que o ano que ven, 50ª edición, sexa posible. Estou de acordo. Ahora, o pobo de Lalín ten clarísimo que por cuestións políticas o PP non lle deu a gana que estivese aquí. O pobo de Lalín non, vostedes. E despois, vostedes. Non, o pobo, perdón, eu creo que podo falar polo pobo de Lalín, que son o alcalde en este momento. Ainda que non todo o mundo opina igual, pero son o alcalde en este momento. Por lo tanto, digo yo que o pobo... Pero non digo o pobo, digo vostedes. Non, pero estou non dicindo, o pobo de Lalín di que é porque o PP non quixo, porque se quixera o PP non había ningún problema, evidentemente que houvese gala. É unha ecuación matemática tan clara, non hai que despexar nin dúas incógnitas, só unha. É moi sencillo, calquera nesta sala podería facelo, se non hai gala en Lalín, é porque o PP non quere, fin do tema. E isto é, o sabe todo o mundo. Ou porque o alcalde non é competente para facer o que fixen eu co bipartito. Sí, non, isto é así. E despois, as súas conversas... Eu era moi amigo dos Soe Marodo, que era íntimo amigo. As súas conversas de Acuña e Molo Pulindo, isto vai ser unha das primeiras cousas, estoulles esperando. Políticamente falando, estoulles esperando. Procedemos á votación. Votos a favor da moción? 1. Votos en contra, 10. Abstención, entendo que o Grupo Popular. Seguinte moción por urxencia, que pedimos a motivación da urxencia tamén, por favor. Sería la moción presentada por el concejero no adscrito para que se moción por urgencia para que se realicen as obras de alcantarillado e saneamento necesarias nas parroquias de Cadrón e Botos. Pois a urxencia ven ditaminada de que parece ser que houve movementos que eu descoñecía e obviamente non teño moita experiencia en política local e unha vez que van aparecendo certas cuestións relevantes que veñen da Diputación, pois quedaba descolgada que parecía que quedaba descolgado que eu puidera facer neste plan de obras da Diputación unha petición para que se poida acometer e poida ser tratada desde o Concello. Entonces creo que como hai unhas perdón, estou falando eu, creo que como hai disculpe vostede, pero creo que hai unhos plazos establecidos para este plan de obras e polo tanto, como existen unhos plazos, creo que é urxente que eu poida traer a este pleno as inquedanzas dos veciños do pobo. Solo decir que en este momento me está mandando unha comunicación un representante da familia Agulló felicitándome por la decisión deste pleno. Votos a favor da moción de... Quero que conste en acta que ese mensaxe que chega da familia Agulló non tiña nada que ver ca moción que nos dan. Votos a favor da urxencia da moción? Moi ben, votos en contra, grupo de goberno, abstencións 1. Non, vostede non votou. Estaba falando co secretario, por favor repita... Non fai falta, expoña a moción, adiante, veña. Nesta moción, pois xa estou dicindo que dentro do plan de obras eu quería introducir algunha das miñas propostas e a ver se pode ter a ben a xente. Creo que os sumideiros e creo que os plans de axudar as parroquias
para que se realicen as obras de alcantarillado son de primeirísima necesidade, unha vez visto que na prensa se sigue falando de grandes proxectos para seguir... Claro, eu non viñen á política local para seguir facendo o que estaba facendo outro partido. Por lo tanto, eu creo que neste momento de regeneración que ten que entrar neste salón de plenos, creo que hai que empezar a apostar por cousas que son de primeirísima necesidade, e xa que nos rementes pois non se nos dou a poder facer estas obras porque, bueno, se negociaron outro tipo de obras e eu estou sempre excluído de todo tipo de negociación, pois teño que tomar a determinación de empezar a propoñer estes tipos de mocións. Aclarar que na súa exposición, na parte de acordos, obvio un dos lugares que é Vilamaior, porque no seu momento, co técnico que estábamos falando o tema, parecíalle que eso tiña que propoñer como unha bomba de bombeo, que era un sitio que se tiraría por aí. Hai outras salvedades dentro da moción, como casas e sitios onde a nomenclatura propia, non sei se decir da miña parroquia ou dunha das miñas parroquias, porque ali naceron a miña familia, pois moi extensa. Entonces o que quero introducir, que probablemente fixemos mal a moción, aclarar eso, que sí que está na súa parte de exposición a palabra íntegro, pero obviamente coloúsenos e non temos esa palabra, ese termo posto. Pois entonces quero que sexa que se elaboren un ou varios proxectos que contemplen o saneamento íntegro en Botos, en lugares como, poño unha serie de exemplos que eu dou certas exemplos, pero que non deixan de ser desde un técnico que colaborou comigo e que dixo, bueno, pois aquí certas valoracións un pouco contextuales que queríamos deixar patentes ou elaborar a moción. Poderíamos falar tamén de outra eiva, ou non sei se sería así xusto, que sería na zona da cooperativa por ali, pero mesmo aí tamén parece que o enganche pode ser fácil tamén na parte da baixo de Botos, polo tanto, iso sería unha obra menor, pero eu o que chamo é a que sea un saneamento íntegro, de que non quede ninguén sin ter a posibilidade de poder conectarse a esta rede. Obviamente, sería moi definitivo para cerrar o posible entendemento entre o goberno máis o concelleiro non adscrito. Entón, vou omitir unha serie de cousas que quedarán probablemente para o esquecemento, porque o que non se pode andar por aí con tanta cara e prometendo, manipulando as conversas cos veciños para si isto se fai ou non se fai, ou como se fai, ou pretender que se teñen enganados. Por lo tanto, esta para min é unha das mocións importantes, non porque sea nun sitio ou sea noutro, é porque cando acompañei, a quen acompañei, vin un trato tan gallardo e tan impositivo e tan que eu dime conta que non quería estar neste grupo de goberno mentre non me deixaran falar. Ora falo de máis ou tamén me equivocarei, e cando me equivoca pedirei perdón, pero estas son as cousas que eu pedía, que quixen, que escoitara para os meus veciños. Eu non teño a cara de volver por Botos paseando a decir a xente que eu pasei polo Concello de Lalín e non puxen a cara polos meus veciños. Obviamente, quero que quede patente que a cara están partindo a marchas forzadas ou están intentando partila, pero esta é unha loita mental na que polos veciños de Lalín, e neste caso polos meus veciños de Botos que apoiaron, creo que as miñas actitudes para intentar chegar a este pleno deben ser escoitadas mediante estas inquedanzas. Quedome coa frase de que é unha loita mental. Señores do Partido Popular. Usted... Non rematei. Non, terá unha segunda quenda. Pero non rematei. Dígolle que eu que rematou, fágame caso. Ten unha segunda quenda despois. Partido Popular. Ben, esta moción pido alcantarillado unha serie de dúas parroquias en concreto, de Botos e de Cadrón.
estamos de acordo con calquera das obras que se pidan, tanto se as pide o grupo de goberno como se as pide calquera. Saben por qué? Porque postos a facer demagoxia na terra dos lobos hai que ubear como a todos. E resulta que nos quedamos totalmente queimados por parte deste goberno cando foi o que pactamos con eles, motivo polo que ven a nosa seguinte moción. E que eu lle pedín ao concelleiro nun escrito e lle dei unha copia antes de empezar o pleno e lle pedín se quería apoiar con cargo para facer unha transacción con el, con cargo ao plan de concellos, se le apoiaba a nosa, que nos apoiábamos a del. E eu pedín cando empezou o pleno e mar lle dei a nosa copia da nosa moción. E sabe por que ven isto? Porque nós estamos escaldados do trato que se fixo connosco cando foi dos remanentes. Por lo tanto, se vostedes pretenden pensar que nós somos parvos e traenos aquí unha relación de obras para que nós digamos que non e as botemos abaixo, para que despois vayan vostedes aos veciños e dicir, mire, nós íbamos facer aquí esta pista, pero por culpa do Partido Popular non se fai. Bueno, iso como ocorreu no mandato, ocorreu cando foi aos remanentes, porque se lle dixo aos veciños algunha pista que non estaba incluída que non se facía por culpa do que o PP votou en contra e votou abaixo. Iso é mentira. Por lo tanto, o gato escaldado da auga fría fluxe. Por lo tanto, vostedes traigan obras, que nós votamos a favor. O señor concelleiro un escrito que traiga obras, que nós votamos a favor. Nós non imos ser tan parvos de agarrar e cando propoña unha obra votar en contra. Nós votamos a contra. Despois xa veremos como Arfán, é onde quitan os cartos. Pero nos traiga unha obra, non imos dicir que non, porque estamos caldados de que vayan dos veciños dicirlle, mire, esta obra facíase, pero o PP non. Por lo tanto, nos vamos votar a favor desa moción porque entendemos que calquera alcantarilla, ademais era un dos nosos proxectos estrela que levábamos cando perdemos a alcaldía, a gran inversión que nos pretendíamos facer en Alín era para depuración e saneamentos, porque a depuración pode ser francamente ser millorada, porque a depuradora que nos propoñemos despois, pois, efectivamente, está en malas condicións, a de Votos, está ben de momento, a de Vilatuxe e a de Prado están mal, por lo tanto, nós xa propoñíamos que o noso programa estrella que iba a ser saneamentos e sumidoiros. Por lo tanto, a rede de sumidoiros ampliar, tanto as depuradoras, reformar as vellas como tal. Isto son depuración e saneamento, e depuración, en algún caso, en dúas parroquias, nós en principio estamos de acordo, como cando traigan vostedes a relación tamén ya vamos a aprobar, non se preocupen, salvo que nos tomen o pelo. Señor concelleiro, non ha escrito algo máis? Claro. Obviamente, ratificar que non me deixa acabar esas exposicións, eu tiña que mencionar o que menciono agora xa... Ten unha segunda quenda para decir o que queira, gracias. Claro, se me está interrumpindo, eu que sei. Pois nada, que a outro acometemento que eu solicito é para a parroquia de Cadrón, que ten os lugares que se mencionan, e que, baixo esta premisa, pois pido o apoio tamén do goberno para que intente cumplir as súas promesas que fixo diante dos veciños cando eu estaba presente, se teñen a ben non as cumplir, que xustifiquen tamén e que me inviten a esa xustificación ou esa conversa que teñan cos veciños para eu simplemente que se faga. É o obxectivo, claro que é o obxectivo, pero aquí o obxectivo é tamén desmontar as actuacións do alcalde e como anda polas parroquias e como anda vendendo fume e predicando. Por lo tanto, se fai falta pasar este xuicio mediático e este xuicio subxectivo por parte de xente que escribe e de xente que fala e que pode decir calquera cousa porque se pode decir, non vou ter ningún problema sempre que sexa por intentar acadar actividades, acometementos como este. Sen máis, pido yo apoio ao grupo de goberno e sin ningún tipo de acritud e sin ningún tipo de resquemor nin rencilla, ofrezo a miña colaboración para os proxectos e para o debate e para a posta en común de diferentes actuacións que se creen, valoralas e intentar, desde o sentido común, cumplir a miña promesa que creo que está nun documento que entreguei no seu momento nesta casa, de decir que a miña intención é a de colaborar e estar aberto ao diálogo e para nada entorpecer
para nada entorpecer, que é outra das cousas que tamén se criticou sobre a miña persona. Parece que eu entorpezo todo. Pois non, isto non o vou entorpecer. Si tedes a ben apoiarmo. Partido Popular, nada máis. Bueno, vou rematar dicindo que o Concello non ha escrito, digolle que non lle contestamos, gracias pola súa intervención, ao Partido Popular decirlle que eu creo que tanto vostedes como a nós sentándonos podemos chegar, é evidente que son obras en xeral, todos vemos por todos os lados que son necesarias, e en ese sentido estamos dispostos a falar sempre con vostedes, e unhas veces gustarános máis unhas actuacións prioritarias e outras. Eu isto digo yo de corazón. É curioso despois ter un tipo de política na oposición de impedir que isto, desde un punto de vista económico, sexa posible. Claro, porque se traemos todos os plenos aquí propostas de obras, claro que vamos a estar todos de acordo, evidentemente, señor Crespo. Pero despois, reducimos o IBI estando todos de común acordo, vale? Vostedes deciden quitar as plusvalías e despois vostedes deciden impedir a posibilidade de que se fagan obras no ano, como ano pasado, e que repercutan este ano na regla de gasto, co cal temos menos posibilidades de facer fronte ao que seguramente vostedes e nós vemos que é necesario. Entón, eu o que lle propoño ao Partido Popular, unha vez máis, en ambas direccións é responsabilidade. É dicir, ao final, o que non podemos permitir é que tanto as obras que vostedes queren como as que nós queremos, que non sexan posibles facelas porque poñemos cortapisas e rochas no camiño. Claro que nos gustaría, por exemplo, os saneamentos facelos na parroquia de Botos. Faltaría máis. E o imos facer, como todos os outros proxectos de pistas, evidentemente. Pero se este ano hai 400.000 euros menos pola regla de gasto para facer, é moito máis complicado. Entón, en cuestións de proxectos, eu pido responsabilidade. Responsabilidade. E despois, que teñan en conta que hai que ter unhos ingresos para poder facer fronte a unhos gastos. Se dun xeito, por cuestións de que me cabreo en un pleno co alcalde ou co concelleiro de Facenda ou con quen sexa, decido botar abaixo a posibilidade de ingresos, estamos mermando poder facer cousas para os veciños. E por iso pido responsabilidade. Nada máis. Seguramente, se eu estivese na oposición, actuaría do mesmo xeito? Pois non o sei, nunca estive na oposición. A primeira vez que me presentei unhas eleccións, conseguín sair alcalde. Bueno, pasou, vale. Non sei como é estar na oposición en este sentido, pero eu facer política en contra das posibilidades das veciñas e dos veciños, asegúrolle que eu nunca o faría. Nunca o faría. Nada máis, procedemos á votación, votos a favor da moción. Votos en contra do Grupo de Goberno. Seguinte moción. Queda algunha? Sí. A do Partido Popular. Moción por urxencia que presenta o Grupo Municipal do Partido Popular para incorporar ao Plan de Concellos 2017 as depuradoras de Vilatús e Prado, as pontes de Cristimil e Sestelo e os viais propostos polo Partido Popular que non se incorporaron ás obras dos remanentes de 2015. Pois adiante. Como sempre, justificar a urxencia, se tan amable, votámola e adiante. Vamos a votar a favor. A urxencia ben dada porque o Plan Concellos ten 3 meses, se mal non recordo, para presentarse, xa vai casi un gastado, ben motivado por eso, porque para o pleno seguinte iría fora do orden do día. Ou se viría no orden do día, pero viría cun mes de retraso. Como? Sí. Votamos a favor da moción. Votos a favor da urxencia da moción. Unanimidade, adiante. Da urxencia, adiante, por favor, coa exposición. Ben, empezo dicindo que non é como dixo o señor alcalde, porque nós non estamos falando de fondos municipais, estamos falando do Plan Concellos únicamente. Por lo tanto, o Plan Concellos é entregado exclusivamente pola Diputación dos fondos que lle corresponden a esta casa de acordo co plan feito. Por lo tanto, nós pedimos estas obras con cargo ao Plan Concellos, non con cargo a remanentes nin outra cousa. Por lo tanto, puntualizar ese aspecto. Segundo, presentamos esta moción... Perdón, solicitan isto. É o que me está dicindo. Solicítanse. Vale, solicítanse. É que a palabra é clave, solicitan. Adiante. Claro, solicítanse. Pero solicita o pleno de la lei. Que neso é soberano. Bueno, presentamos esta moción por vía de urxencia, precisamente, como decía, para que se incorpore ao Plan Concello de 2017 unha serie de obras que entendemos son prioritarias para acometer. E presentámola con tempo para que se incorporen, porque para facer os proxectos que teñen que facer, o goberno que non poida decir, que non teña a excusa de decir que se presentaron fora de tempo.
Mire, nos presentamos isto neste pleno, porque creo recordar que o 20 de... o 20 non, o día 4 ou 5 de xaneiro ou 6 é cando saleu o Plan Concellos no BOP. O día do... O 30 de decembro. O 30 de decembro saleu o Plan Concellos. Entra en vigor o día 2 de xaneiro. E creo que lles dá hasta marzo. Ben, nos vendo como os gastan vostedes e o que nos fixeron no tema dos remanentes, que nos botan culpa de que agora vanse poder invertir 400.000 euros menos e botannos a culpa a nós, que se van poder invertir 400.000 euros menos cando vostedes, cando se operan o remanente no mes de maio, sí, cando se operan o remanente no mes de maio, a finales de maio, soupos o remanente. Bueno, é cuestión de ver a hemeroteca. Ben, vostedes saben como eu, saben que se non foi a primeiros de maio, se non foi a primeiros de maio, foi a primeiros de xuño. E vostedes, desde que se soupo que había eses remanentes, tardaron un mes e pico en traer eso a pleno. Trouxeron a pleno sin pactar con ninguén. Naquel momento, cando veo o pleno, xa se había marchado do goberno Juan José Cruz. Sabían que o Juan José Cruz ou nós éramos determinantes para aprobar eses remanentes. Non pactaron nada nin con Juan José Cruz nin con nosco, con ningún dos dous. Motivo polo que nós xustificamos o voto en contra. E iso retrasouse un mes máis. Despois, unha vez que se retrasouse un mes, chegamos a un acordo e ese acordo foi pa diante. Punto. Retrasouse un mes porque ustedes non falaron con nosco antes. E xa se explicou polo que fora. E despois, mire, desde que se publicou, desde que se acordou, ustedes, eu creo, que poderon facer outro tipo de xestión. Pero se vostedes din que non, agora eu vexo que o goberno que dice é que po ano vai haber 400.000 euros menos de inversión porque o Partido Popular votou en contra. Eso é radicalmente falso. Porque vostedes, cando souperon que tiñan ese remanente, si se sentan con nosco, en vez de traer unha proposta aquí ao pleno unilateralmente, si vostedes sentan con nosco naquele momento que a interventora di aquí hai 700.000 euros para gastar, se nese momento se chegan ao acordo que chegamos un mes despois, chegaríamos un mes antes. Iso é a verdad, é irrefutable. Vostedes dirán que non, eu digo que sí, porque creo que teño a razón e creo que a verdad me acompaña neste feito. Ben, como agora vexo que vostedes gastan dicindo que realmente no ano que ven, no ano 17, vai haber 400.000 euros menos para invertir por culpa nosa, pois eu, como lle quero rexeitar eso, por eso traemos esta moción. E por eso traemos esta moción neste mes, e por eso a traemos por urxencia, se non viría por un normal. Sabe por qué? Porque eu me temo que podería non facer ou non, ou mellor igual penso mal, me temo que vostedes no mes que ven ou no outro máis, cando estén tal, van ter unha serie de obras, e se nós lle decimos que non, non hai tempo para negociar outras, porque van dicir, é que así quedamos fora de plazo. Entón, como levamos un mes non, casi un mes, desde o día 31, levamos un mes, e vostedes nin se dirixiron a nós para nada. Eu preguntei a Juan José Cruz se habían dirixido a él, tampouco vos dirixistes do Plan Concellos. Entón, se vos non vos dirixides a nós e levamos un mes, que pretendedes dirixirvos a nós cando nos traigades todo masticado e decirmos este é o plan que temos o goberno para o plan de concellos. Estades de acordo? Se votades abaixo, perdemos a subvención. Bueno, pois, levades un mes donde eu voto en menos, voto en falta. Ollo, se o día 30 se publicou un novo, supoño que o día 20, hoxe que é? O día 27, van alá 27 días que se pudeste reunir con nosco para decir, oye, queredes que pactemos o plan concellos? Porque nós seguimos estando abertos, a que traemos esta moción. Seguimos estando abertos a falar destas cousas. Porque esta moción, nós non sabemos o que costa. Temos unha idea, pero non sabemos nin o que costa. Non sabemos o que costan as depuradoras de Prado, nin outra, non temos ni idea. Eu sí. Porque, eu sí. bueno, no, ti non o podes saber tampouco. No. Sí, eu sei, e Celia tamén. Eu preparo as cousas, Sí, bueno. Bueno, pois, desde o meu punto de vista, mira, desde o meu punto de vista, dúas eivas deste goberno. Un é que, primeiro, dinos, faltando a verdade, que por culpa nos hai 400.000 euros cando vos tuveste o fallo primigenio de non se vos sentar con nosco como despois pactamos, porque pactouse, está aí o acordo plenario. E segundo, porque nós, un mes despois de salir o plan, non nos decides nada, en plan zorro non nos decides nada, e logo vadernos vir cas obras, e nós temos que tragalas ou senón perden os cartos. Para que iso non ocurra, mire, se destas obras que propoñemos aquí están nos vosos plans, perfecto, mel sobre hojuelas, non hai ningún problema. Pero se non están, facedos proxectos, porque nós non pedimos que se incluyan, nós exiximos que se incluyan no plan concellos,
Pedimos que exiximos que se incluyan no plan concellos. Tamén vos digo que, así como pedimos, como exiximos que se cumplan, somos razonables. Somos razonables e podemos nos sentar cando queirades. Pero isto vai vos obligar a sentarvos connosco. Vai vos obligar. Eu acabo de decir que non temos ningún problema en sentarnos. Bueno, remate na primeira quenda. Entón, non, pero remato. Por iso, nos puñemos 3 bloques. Dixemos, vamos pedir obras que realmente estén xustificadas. Entón, pedimos as 2 depuradoras que nós queríamos facer prioritarias, que era Prado, porque sabían que sabedes que tiñamos problemas con medio ambiente por culpa da depuradora de Vilatuxe, que ten máis de 20 anos, e que para aquelas secada era suficiente. Ao mellor, cando a puxemos, xa non era moi suficiente. A depuradora de Vilatuxe e a depuradora de Prado, que funcionan mal ambas as dúas, son as 2 depuradoras máis importantes do rural. Eu propoño unha depuradora, nós propoñemos aquí, esa cousa de Antonio, unha depuradora biolóxica e de oxidación total, porque é que puxemos en Catasós e é que mellor funciona. De todas as depuradoras que hai no rural, quitamos a depuradora grande, mala de votos, é que mellor funcionaba cando nós gobernábamos, ou a mellor outra maneira, a que mellor funcionaba é a de oxidación total que hai en Catasós. Esa é a máis completa, porque o resto casi son balsas de decantación, e iso é unha depuración moi deficiente, e hoxe hai que exigir outro tipo de depuración. Ese é o motivo polo que metemos a depuradora de Prado e a mala depuradora de Vilatuxe. Logo metemos a reposición das pontes de Cristimila e Sestelo, que xa as debatimos neste mesmo pleno, ca moción que presentou Antonio Rodríguez, e logo metemos unha serie de obras que quedaron fora do plan aquel cando pactamos o plan cando lle votamos a favor o plan dos remanentes, porque voulles a decir, mire, as obras estas dos camiños que propoñemos, que son 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, estas 7 obras, vostedes dixéronnos, houve unha reunión onde foi Antonio Rodríguez, creo recordar, perdón, José Antonio e Antonio Rodríguez, e a vostedes nesa reunión, según me informaron a min os meus concelleros, porque eu non estaba ese día, nesa reunión estaba Nicolás, estaba Medela e estaba o señor alcalde. Non, eu non estaba. Bueno, pois non estaba. Nesa reunión dixoselles que as obras que metíamos que entrarían as que cooperan, motivo que les aceptaron, e logo as que non cooperan que se meterían probablemente con cargo a remanentes, de obras como a circunvalación, etc., e que nun plazo razonable que se lle entregaría por escrito ao Grupo Popular o compromiso firmado por os grupos que compoñen. Eso foi o que se lle dixo a estes 2 señores, que se lle remitiría por escrito un compromiso. A día de hoxe nós non recibimos ese compromiso para facer esas obras, motivo polas que metémolas aquí. Terá unha segunda quenda. Perdón. Terá unha segunda quenda. Vale, pois esos son os 3 bloques que hai. Grazas. Concelleiro non ha escrito. Agradecer ao PP se poña en contacto comigo para poder falar este tipo de propostas. E, bueno, pero tamén quero decir que eu atópome contra a espada e a parede. Chega o momento dos remanentes e eu non entendín en ningún momento como aí nadie fixo forza para intentar falar comigo, e quería aclarar este punto porque no seu momento eu entendín, dixo, pois habrá que calar porque claro, estamos antes dunhas eleccións autonómicas e supoño que interesa dar sensación de que o malo da película nese momento era eu, paraba eu todo, paraba tal, e claro, había que ter ese dato a favor. Eu entendo que tamén o Partido Popular debe sentarse co goberno, claro que sí, que para iso estamos, e se as cousas son para facerse, pois que se fagan como sexa mellor. A min esta proposta pareceme coherente, porque ademais neste pleno eu escoitei o das depuradoras de boca do alcalde de que era algo prioritario para o alcalde, polo tanto non ten nada que falar. O tema das pontes xa valorei que, claro, se polo medio se mete unha ponte tan demandada no meu sector máis cercano como é a de Sestelo, obviamente, e visto sobre o terreo, pois que sí, é obvio, e tamén insistir que hai que insistir que eu fixen ou tiña pequenas propostas tamén para estas pistas, non se pudo chegar a falar con nadie, e
e se agora podo apoiar neste momento, pois estou resarcíndome ou estou limpiando a miña imaxe e dicir, eu non vou intentar ser un obstáculo moito a máis do que o propio goberno quere que sexa, porque parece que aquí o que se impón é que Juan José ten que ir hacia un lado ou se lle cerra conversa. Eso tamén, chegado o momento, eu creo que os lalinenses teñen que ver o grado de fanatismo e o grado de falta de pasar un pouco por encima das cousas e de pasar un pouco sobre o pasado. Eu, nunha conversa co alcalde, dixen que o Gallá chegue o momento no que despois de esta loita mental, esta loita un pouco por demostrar de que un rapaz normal, un rapaz con un pouco de valentía, con un pouco de orgullo, pode falar cara a cara ca familia Cuíña. Quero tamén pedir disculpas si no seu momento se dá por entendido, porque eu non me podo meter na cabeza de nadie para que cada un entenda o que queira. Eu o que quero facer un pouco de pedagogía política é entender que se unha persona pode ser declarada non grata, outra tamén pode ser, e que se nos metemos a embarrar o campo, Rafael Cuíña, todos sabemos embarrar o campo. Entonces, esas propostas que son ficticias ou superfluas, perdón, mellor dito, son superfluas, non vou enfatizar máis nelas, creo que... Moitas gracias. No, quero rematou o seu turno. Quero decir que para min Xosé Cuíña foi bo para Lalín, tiña a esperanza de que Rafael Cuíña aprendera dos erros posibles do seu pai, que seguro que os tivo como calquera persoa, e se eu considerei de que Rafael Cuíña non aprendeu do que mamou na casa, e cousas que mamou na casa probablemente as extrapola, as negativas as está extrapolando tamén ao goberno de Lalín, pois eu teño que evidencialo e criticalo. Hombre blanco, hablar con lengua de serpiente. Seguinte. Adiante. Vamos a ver, eu vou a falar sobre as depuradoras, porque o plan de concellos tampouco é un sanco sin fondo. Entonces, gobernar significa que temos que priorizar. Para saber como estaban as depuradoras, que non é que só sean algo mellorables, é que é un desastre, a mitad delas como están, tuvemos que facer unha memoria que outro día o señor alcalde ya entregou al delegado territorial. O delegado da Xunta. Sí, para que eles tamén veran en que situación estamos. Necesitamos moitísimos recursos, porque hai que decir que as depuradoras é algo que é moi caro, pero as conexiones á depuradora é moi caro tamén. Entonces, necesitamos de todos. E al ir, o sea, temos ahora, al ter a memoria, sabemos cuáles son máis urxentes e onde temos os problemas. Urxentes son todas. Entonces priorizamos. E dentro de las que priorizamos, que efectivamente está la de Prado, que a de Prado non temos forma nin de limpiala, por el acúmulo de grasas e demás do colexo, restaurantes e demais, está totalmente taponada. E temos outras moitísimas, temos unha na Xesta que se nos está indo ao río, porque se fixo tan a orilla do río que o río foi excavando. Entonces, temos que ir buscando as urxentes. Pero nos estamos encontrando con problemas. Os problemas son as cesións de terreno. Non se pode facer unha inversión, como por exemplo a de Prado, que agora hai que repoñela no mismo sitio onde están, porque as conexiones van aí. Estamos buscando os terreos que estén cedidos ao Concello, porque son 80.000 euros, 80.000 e algo, en todos temos que ter que eso está cedido ao Concello. Despois temos outras que queremos acceder a elas e ni siquiera temos acceso para limpialas, porque o dono da finca as puxeron en un lado e non temos camiño para pasar. Entonces, agora o dono da finca, como se lle estropea a finca cando pasamos, 2 veces ao ano, pois non nos deixa pasar. Entonces, hai que buscar a solución de que por aí podamos facer unha pista. Bueno, non os vou explicar cousas que xa sabedes de vello, porque en eso vos tiñades o mesmo problema que estamos tendo nós agora. Entonces, quero decir que si temos priorizadas a de Prado, que teño a memoria
xa feita, teño todo, ahora só falta que o técnico municipal termine de dar visto bueno ao proxecto, e temos outra que é da mesma zona, pero que non podemos cargar tanto a de Prado, porque o que leva que é facer unha pequena ecolóxica en Vilar do Río, que son algo máis baratas. O que sí está tamén priorizando é en facer, como ben decides, depuradoras ecolóxicas, que o parámetro cando sale ao río sea cero. O sea, que Aguas de Galicia, igual que está pasando ca de Zobra, non nos poña ningunha dificultad, que tanto pode ir vertido directamente ao río, como pode ir a un prado que se pode regar con elas. Eso é no que estamos traballando, pero claro, é o que decía antes, nada é un saco sin fondo. Temos os recursos que temos e temos que actuar según as urxencias. Tanto Aguas de Galicia como Seprona, además, nos acucia porque temos algunhas que son moi urxentes. E Prado é unha delas, é o que vamos a empezar. Por Prado, Vilar do Río, e despois hai outras zonas que non teñen nada de saneamento. A de Vilatuxe sí que a coñezo, está mal, e fixo moi mal, vamos a ver. É que collemos unha herencia, que, como ben recoñeceu un día, unha vez que levamos aquí a depuradora de Zobra, cando faláramos dela, usted recoñeceu que partíamos de que as depuradoras están todas, quitando as novas, a de Bendoiro ou Catasós, que son así as máis novas, o resto é un desastre. Non vamos a decir así alto e claro para que non nos veñan a decir onde están, pero están moi mal. A de Vilatuxe claro que está moi mal, é unha gran depuradora. E agora se lle fixeron algúns arranxos e vamos ir tirando. Claro que hai que traballar na de Vilatuxe, e claro que hai que facer unha nova, pero hai que ir tapando cousas máis urxentes. Con la que cuesta de Vilatuxe, ao mellor podemos facer outras 3, e despois enfrentarnos a de Vilatuxe. E desto vamos a solicitar que tanto a Xunta, porque estas depuradoras que están en estado lamentable son todas depuradoras que fixo a Xunta de Galicia. E, bueno, algo de subvención ou algo xudas, pois tamén sería bo por parte da Xunta de Galicia, aparte desde plan de concellos e que todo sea a cargo do orzamento municipal. Xa temos solicitado, de feito. Despois, sobre o saneamento ou as conexiones, hai que decir que a veces hai algunhas que están tan mal que non podemos facer conexiones porque non podemos mandar máis volumen a algo que xa non funciona. Entonces, hai que ir facendo estas cousas pouco a pouco, que se suele decir priorizando e levando as cousas con un poquinho de cabeza. Simplemente quería decir eso. Señor Crespo, adiante. Señora concelleira, eu sei que vostedes pretenderíano, pero non considerarán que é lóxico que nos deixáramos absolutamente todo feito. O sea, vostedes que tiñan que dedicar os cartos ás festas. É dicir, non se deixamos feito casi todo, pero xa querían que quedara todo, absolutamente todo. Entón, mire, en depuracións, nos se observa o que decíamos cando foi esta campaña electoral, decíamos que o noso proxecto estrella iba a ser o saneamento, que iso iba a ocupar máis do 80% da inversión deses 4 anos. É o que propuñamos nós, conscientes de que é a eiva que tiñamos, a máis grande. Pero non hai outras grandes eivas. Como dicían ustedes que o rural estaba todo destrozado, que casi era Siberia. Ao final, a realidade é que, porque eu ben vexo que fixeron vostedes en ano e medio, que eu sepa, non podense, como o que é medible non é opinable, pois pódese mirar. Por lo tanto, mire, o rural non estaba mal. Está mal no que toca a saneamento, como está mal o rural de todo Galicia. Ollo. E sobre todo os dos concellos, non olviden, por eso vostedes tiñan que haber feito outro tipo de fincapé na Diputación. Non é o mesmo dar servicio a 20.000 habitantes, repartidos escagallaos en 348 núcleos, como dar servicio a 20.000 habitantes, como, por exemplo, sabe que Cangas ten 30 km cuadrados, menos que a parroquia de Vilatuxe, ou de Goiás, por poñer un exemplo. Entón, en 30 km cuadrados, con mesmos habitantes, é moito máis doado dar os servicios. Nós aquí temos todos cagallao, motivo polo que o saneamento de concellos como noso, ou como a Estrada, ou como Silleda, calquera dos do Deza, calquera que teña un rural como temos nós, donde, ás veces, claro, desgraciadamente, hai unha casa ou dúas que están habitadas en algún lugar. A inversión de meter aí un ramal da depuradora
ou hai que facelo cunha fosa séptica para 2, ese é o que se pode discutir, porque o saneamento se hai que facelo para sanear os nosos cauces, que iso é prioritario, pero claro, ás veces é moi costoso e a rentabilidade é discutible cando menos, pero eu que si lles digo é que nos non deixamos todo feito, por eso nos, conscientes de que a IVA que tiñamos eran os saneamentos, propuxemos, e agora é o que propoñemos aquí, propoñemos fundamentalmente temas de saneamento. Entón, esas depuradoras, se vostede ten feitos proxectos, non me diga que a de Vilatuxe, cos arranxos que tal que funciona. A de Vilatuxe, cando chove algo, sabe vostede o que pasa, que vai por río directamente non pode ir. Por lo tanto, hai que fazer unhos arreglos importantes na de Vilatuxe. Así que ben vida a realidade, e mire, se hai que negociar terreos, claro que hai que negociar terreos. Nós negociamos moitos terreos, outros non nos demos negociado, de acordo? Hai dúas vías, unha é a negociación cos particulares e outro é cando é unha necesidade, se hai que fazer a lei porque a depuradora non se pode levar así e así, pois habrá que expropiar, non queda outro remedio. Pero aí van ter o noso apoio, non se preocupe que non van estar solos. Se hai que expropiar por unha depuradora, nós non vamos ser tan puñeteros como dicir ese é o partido de goberno que quere expropiar. Non, non. Se ustedes nos documentan que fai falta unha depuradora para ali e non estamos de acordo ca depuradora, nos vamos a apoiar a expropiación deses terreos, sexan de quen sexan. Rematándose tan amable. Se remato. Por lo tanto, non pretenderán que nós lle deixáramos feito todo, punto primeiro, e segundo, encantado de que estén traballando, porque vostede, cada vez que presentamos unha cousa, están traballando nela. Bueno, eso xa é unha historia do señor Medela, de que todo o que nos propoñemos, eu supoño que estarán traballando en todo isto que nos propuxamos. Mira, mel sobre hojuelas, ou como se di en galego, hojuelas, que non sei. Pero fale con... Estamos encantados de que vostedes estén traballando en todo, Señor Crespo, porque nós non traballamos en nada, polo que vexo. Fale co seu coñecido, non sei se amigo Torres Turio, sabe se lle presentamos isto, non, xa, non sei un momento, non? Pero bueno. No, pero, a ver, non se preocupe, que, mire, eu creo, mire, perdón, mire, eu creo porque, entre outras cousas, hai unhas sancións de medio ambiente que lle obligan a facer eso, polo tanto é normal, tamén as tiñamos nós, polo tanto non me di ninguna novedade, vale? Entón, pero non diga que non facemos o traballo que temos que facer no, porque está... No, pero vamos a ver, aquí votamos moitas horas. Eu que quero, e remato, eu que quero, tamén nos votamos moitas horas. Ustedes votan moitas horas, e nós tamén votamos moitas horas. Vostedes agora? Antes sí, bueno, non me meto, veña. Nos antes como goberno e ahora como oposición votamos as horas que nos corresponden. Non teña ningunha dúbida que a xente, salvo eu que teño outras obligacións que a ocupar, pero realmente dedícome á política, os meus compañeiros votan máis horas que lle corresponden. Aquí parece que só lle doi o que traballa vostede, o que traballa uns máis, pero sabe unha cousa, sempre mo pon a huevo, perdóneme a expresión, o que nunca acabou e agora acaba, pensa que antes del non se acababa nada. Esa é unha desgracia que deben vostedes ir a simular. Aquí sempre se acabou, é moi fondo, para ter o povo que temos. Ainda que as eivas que tuveramos, que seguro que tuvemos moitas deficiencias. Moi fondo estaban cavando o rural de la Lín. Señor González Casares, adiante. Non, pero eu remato dicíndolle, eu non rematei, eu simplemente remato dicíndolle. Pero non é a túa, é que non sei. Sí, claro, eu estaba, pero... Non, eu simplemente lles digo, e remato, que nós presentamos esta moción para que cando falte un mes para presentar o plan concello non nos digan, non nos queiran meter un dedo no ollo. Que hai cousas que se poden mellorar desto, estamos dispostos a sentarnos, pero nós queremos que estas obras que vayan, porque se non van nos facer unha puñeta que nos van a enganar, e como non nos fiamos porque queremos que nos van a enganar, vostedes nos pedimos estas obras. Que podemos meter outras, díganos como, e falamos. Concelleiro non ha escrito nada máis. Señor González Casares. Bueno, aquí, cada quedar en evidencia, vostedes presentan unha moción por urxencia pola depuradora de Prado e xa está redactándose o proxecto, é dicir que non poden dicir que non se está traballando. Non vimos a depuradora de Prado no Facebook do alcalde, non o vimos. Había que ver o Facebook tamén da concelleira. Pois infórmanos, porque non temos outro boletín. O mellor xa cambiaba de Prado por outra. Entón, ás veces xa se ve un oportunismo que o que se está facendo. Eu neste asunto das depuradoras e de outras cousas máis que non aparecen os terreos, que non estaban os terreos, é dicir, agora non aparecen as cesións dos terreos, fixeron moitas cousas por riba da lei, vostedes o saben, é dicir, incluso informes sectoriais. Cando hai unha iglesia ao lado, fan un muro sin falar con patrimonio. Eu estou revisando algunhas cousas e aparecen cousas que vostedes nunca lle pedían permiso ao patrimonio. Eu quería fazer unha pregunta, si no Museo Ramón Aller, cando lle puxeron esa visera,
si con patrimonio, si no muro do ADE pediron permiso a patrimonio, e neste asunto é igual, moitas das depuradoras, a día de hoxe que queremos actuar sobre elas, pois non están nin a titularidade dos terreos onde están esas depuradoras, nin os camiños que levan. Entón, eso xenera moitos problemas a hora de renovalas. É dicir, ahora en Prado, mañán poderíamos solicitar ao plan de concellos que vaya de Prado e resulta que hai que andar, como todos, buscando onde está a titularidade dos terreos de Prado porque non aparece. Non aparece. Antonio, estar falando aí, pero si podes aportar algo de luz sobre eso, ese tipo de colaboracións sí que son benvidas. É dicir, si ti sabes onde está ese documento, fainoslo saber, porque cando negociar. Si estou che dicindo que fixeches a depuradora sin terreos, Antonio, sin terreos. Estou che dicindo eso. O alcalde ten dito máis dunha vez que o que nos levaba anos que ele en 5 minutos se negociaba. Non, estou che dicindo respetar a lei, respetar a propiedade privada. Aforrar sorprendentemente, por exemplo, 400.000 euros en parking. Sí. Viva deso, viva deso. En 10 minutiños. Pero o que quero dicir é que claro que hai que actuar nas depuradoras que deixastes en mal estado, é dicir, en mal estado. E a Xunta de Galicia, a depuración das augas tamén ten moito que dicir a Xunta de Galicia. É dicir, aquí non se pode decir esconder a Xunta de Galicia e agochar no Concello de Lalín. Terá que apoiar. Nos podemos pedir á Diputación que subvencione estas actuacións. Porque tamén estamos falando de eso, de solicitar subvencións. É dicir, non se crea, señor Crespo, nos ímonos sentar con vostedes. Pero evidentemente unha solicitud de subvención. A Diputación de Pontevedra, vale? É dicir, que é competencia do alcalde. De acordo? Porque iso temos que... Nos estamos pedindo ao pleno, non estamos dicindo que o alcalde non poida pedir nada. Vale, non, pero como estou nestas cousas de que vostedes presentan mocións por si, non sei que, non sei canto, vou dicir algunha cousiña máis das que piden. Por exemplo, que eu, mira, se non firmamos o papel, ese firmamos mañá, eu todas as pistas que pediste estamos de acordo, a min importame máis a miña palabra que o papel firmado. Sí, pero firmámoslo, pero xa che vou dicir, vou adiantando algunha cousa. Nos imos cumplir os acordos co Exacto, é dicir, eu o que falo vai a misa, é dicir, non... Si queren o papel, está o papel, pero a miña palabra está dada en pleno. Para mí é moito máis importante. Pero para que conste en acta, como diría Paco Vilariño, outra vez, nos imos cumplir os acordos que temos co Partido Popular. Faltaría máis. Faltaría máis. Esa lle adianto unha cousa, nas baixas da Roda Leste, a Rúa 4, esa que piden, estamos acabando, é dicir, como estaba nunha cousa común, estamos facendo a separata, porque hai que encaixar, é dicir, non entra todo nas baixas. En a baixa da Diputación dunha das partes da Roda Este vai a Rúa 4, xa yo adianto. É dicir, que non pense, é dicir, non, están engañando, non, o que pasa é que vostede sabe tamén que hai un traballo, e a veces se hai 103.000 daqui e 97 de lá, hai que ver como encaixas cada un no seu sitio para poder dar saída ás memorias que tes e aos proxectos que tes en mente. Iso é así. Ahora, tamén, vostedes tamén, somos goberno, tamén facemos as nosas políticas. Eu estou totalmente de acordo en vostede na política de depuración de augas e de saneamento, totalmente, faltaría máis, sería moi irresponsable. O movimento de mostras andando, don Nicolás. Sí. En ano e medio que levades casi 2, fixestes saneamentos 0. No, pues estamos... Cero. Esa é a prioridade que vos lle dade. Cero. É que os saneamentos... Pero como podes os saneamentos non se fan... Vostede sabe que non cando hai, En ano e medio, en 2 planes de obra, fixestes elementos 0. Como que 2 planes de obras? Un plan de remanentes e un plan de obras municipal, un plan de obras da Diputación do 2016. O plan de remanentes vos pedistes pistas. O plan pistas, podíades pedir saneamentos. O plan de remanentes e o plan de obras do ano pasado da Diputación meteste saneamento 0. Esa é a prioridade que vos lle dade. Non, saneamento 0. Depuradora non é saneamento, non se está rematando a depuradora de Zobra. Ben, e agora vai unha de Prado, e faremos saneamentos, claro que faremos saneamento. O saneamento. Non se preocupe por eso. Non se preocupe. Por eso non se preocupe. Non se preocupe. Incluso, mire, conseguimos terreos, vostedes facían ali, entraban, non se sabe como, é dicir, era o que facía, igual que en patrimonio. Estános chamando de outros concellos, Mondariz Valente, para vir visitar esta depuradora. Para ver esta depuradora. Porque en Rede Natura entendemos que ese é o tipo de depuradora que vai mellor, vale? Decir, ni máis ni menos. Hai outros concellos que as teñen e que xa as fundereu hai tempo. Rematamos. Non é ninguna novedade. Bueno, vamos a rematar este debate xa dicindo que, por suposto, insisto en que imos cumplir o pactado, faltaría máis. Punto 2, decirlle que
que agradecemos que digan que están dispostos a sentarse para falar de outros proxectos. Nós tamén, con vostedes, como sempre, dispostos a falar con vostedes do que faga falta, que deben Unha claro. puntualización, estou de acordo, estamos dispostos a sentarnos, pero nós o que queremos ser é coherentes. É dicir, eu sei que esta moción, se non nos dá o apoio Juan José Cruz, o mellor non salía. Pero se a moción é igual. Por lo tanto, eu que pide que nos sentemos todos. Non quero selección aquí natural ninguna. Temos artimañas Todos, legais cando digo todos, suficientes para non ter que porque eu non cumplir vou isto, agarrar non e imos pedirlle a este facer. señor que me deu apoio para que sacara a moción e despois deixalo ao marxen, non. Señor Crespo, hai artimañas legais suficientes como para non ter que cumplir e nos queremos cumplir. De acordo. Vale? Teñao claro. De acordo. Eu como alcalde, con respecto aos planes de deputación, sei o que podo facer e o que non. Queremos nos sentar con vostedes porque queremos solucionarlle problemas aos veciños. Isto que está dicindo é un problema fundamental. Que teña claro, non hai ningún problema. Pero quero dicir tamén que vostede decía que considera que ten razón con o tema dos 400.000 euros, pero eu quero dicir que hai un informe de contratación que di o contrario, que hai un informe de intervención que di o contrario, que hai un informe do CEPAN que di o contrario. Eses cartos pérdense, señor alcalde. Non é que se perda. Vale, pero vostede que dixo? Non, digo que non se poden investir este ano nos veciños. Puxo no seu Facebook unha avestruz metendo a cabeza debaixo dela e dice que o PP como avestruz que perde, por culpa perdense 400.000 euros. Non se perde nada, O que estou dicindo... Non se perde. Perdón, o que estou dicindo é que hai 400.000 euros menos para investir nos veciños este ano. Non se preocupe... Porque, perdón, agora estou falando, porque... Despois de poder ver as actas dos plenos, durante 2 plenos estivemos ya advertindo desa situación. E entón, insisto para rematar, xa que hai un informe de contratación, un informe de intervención, un informe do CEPAN sobre a regla de gasto que di exactamente o que di este alcalde. Perdón, o que di este goberno. E vostede pode ter a opinión que queira, pero os informes dos técnicos municipais son os que son. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Grupo de goberno. Entendo que pasamos a rogos e preguntas, non? Moi ben. Señor Cruz, adiante. Rogo que se repoñan as luces fundidas no Centro Social de Goiás. Rogo ao Goberno de Lalín poña data para a actuación no punto de luz de Lamas Cadrón. Rogo a Nicolás González Casares deixe por escrito textualmente a acusación que verteu sobre a miña persona e afirme, ou se é posible legalmente, informe ao secretario das palabras textuais do tenente alcalde na acusación de que eu chamei terroristas a veciños de Lalín. Rogo ao Pleno de Lalín se dirixa a don Juan José Cruz García como concelleiro non adscrito, porque me sinto moi ofendido cando me chaman transfuga. Rogo ao alcalde atenda a este concelleiro cando se dirixa a él para negociar polo ben dos veciños de Lalín. Rogo ao alcalde se apresure a levar a cabo as mocións aprobadas no Pleno. Rogo que se revise a altura das casas novas do número 10 e se proceda a actuar segundo sexa posible na poda e limpeza dese número 10. Preguntas. Primeiro vou preguntar a ver se queredes responder en directo e vou facer un breve lapsus de tempo. Se tan amable, e do punto de vista do regulamento, pase as preguntas por escrito. Moitas gracias. Grupo Popular... No, pero quero facer... Teño dereito. No, pode dicirlas a repente, non lle vamos a contestar. No, pero, vale. Adiante, veña. Moi ben. Coñece o Goberno algunha condecoración que lle fora otorgada a Vitorino Agulló? Preguntoulle nesas conversas á familia se ten algunha condecoración en algún punto ou algunha condecoración honorífica militar ou Tena. Bueno, moi ben. Quero que me respondan, que se dirijan á familia logo e xa que tanto se preocuparon para falar ca familia, que se informen dese tema. Canto tempo fai, quero que se conteste esta pregunta, canto tempo fai que lle pedín a Miguel Medela a actuación no punto de luz en Lamas, Cadrón? Quero que se responda a esta pregunta. Onde están definidos os insultos para declarar que un termo é insulto
ou é ofensa ao decoro dun membro da corporación. Quero que se responda esta pregunta. O auditorio de Vilatuxe que titularidade ten? Cal é a infracción que cometín para que se me expulsara deste pleno? Ao PSOE de Lalín, quero lle preguntar a Nicolás ou a quen sea o seu portavoz, si non era ofensivo cando trataba como nociva a figura de Pablo Crespo, cando o PSOE trataba como ofensiva, si iso non era ofensivo, e por qué? Quero preguntar cantos cartos custa o menú do cocido esta actividade cultural. Poden definirme semánticamente a onomatopeya de Miguel Medela? Cal é o tipo de propiedade dos tanques de auga de Busto? Cal é o estado das bases para as axudas ás bandas? Cal é o estado da compra das ruínas en Moimenta para a realización da praza pública aprobada en pleno? Cal é o estado no proceso de realización do regulamento orgánico do Concello? Como se controla o uso do centro social de Goiás? Por que quedan encendidas as luces de noite? Partido Popular. Rogo que se aclare por parte do Goberno que non se perderon 400.000 euros dos remanentes por culpa do PP e se diga a verdade de que se trouxo ao pleno un paquete de obras sin falar con ningún membro da oposición. E logo preguntas, tiño unha para o señor Medela, que lle pregunto se a depuradora de Zobra que está axudicada se que se está facendo ahora mismo, en ese proxecto van os ramales de Acevedo e de Zobra ou se os ramales teñen que ir nun proxecto aparte. Os ramales, me refiro aos colectores, os que van levar, digamos, os residuos para a depuradora. Porque se non está feito, pois fago unha pregunta, se está metido o ramal como é o normal, ou un deles polo menos, para que poida funcionar a depuradora, ou de Acevedo, porque senón sería a primeira vez que se ponga unha depuradora, ustedes fan un aeroporto e logo despois, pero en todo caso, se ten os ramales, que eu non sei. É que a mí dixeronme que non os tiña, se usted non hai problema ningún. Se usted andoullo por ben feito, solamente fago esta pregunta para que mo aclaren. Ten os ramales, ten algún ramal, de algún colector a depuradora de Zobra? Se o ten, perfecto, non hai ningún problema. Se non o ten, pois fago outra pregunta. Señor Crespo, unha cousa solo. Digo, aeroportos sin avións os expertos son no seu partido. Non se olvide, Certo, e tamén vostedes. E depuradoras sin canalización. Compromiso tamén ten aeroportos sin Tamén avións. tedes unhas cuantas, o PP de Galicia. Unhas? Unhas cuantas depuradoras en saneamento en Galicia. En concellos do Nos aquí en Lalín. Nós nunca fixemos unha depuradora. Cando había cartos por unha cousa sola, fixemos solo... Adiante, veña. Siga cos aeroportos. Non me responde o de... non me responde. Está escrito, non? Adiante. Non, mire, eu exixo a vostede seriedade. Se a mí me responden as preguntas por escrito, perfecto. Se me responden en boche, pois perfecto. Pois Pero non me diga unha sí e unha non. Perdón, respostaremos de un punto de vista do regulamento do pleno as que consideremos en boche e outras por escrito. Adiante. O sea, que está claro que non saben se ten ramales ou non. Sí, eso, non sabemos. Non traballamos e non sabemos. Vale. Claro, Vale. Acaban de dicir no pleno que teñen problemas de saturación en intervención, en contratación, en urbanismo, probablemente sexa certo, non o sei, e a mellor solución parece ser que o persoal destes departamentos que vaya para a recepción cando non hai quen este aí que vaya para aí. Pese ás necesidades que di a concelleira de que teñen no seu departamento, que non dubido de que as teñan, van seguir mantendo, a miña pregunta, van seguindo mantendo persoal dese departamento, neses turnos de portas? Unha segunda pregunta deste mismo, falle falta o persoal que polo que din vostedes neses departamentos son deficitarios, cando vou facer a última pregunta xa para non facer isto concatenado. Van salir agora os planes, supoño, da Diputación de contratación de personal.
contrataron ou levaron xa a Xunta de Goberno no orden do día para contratar o persoal con cargo aos plans de Diputación? Están, como nos dan as actas con tanta celeridade, están sen contratar ou levan aínda a Xunta de Goberno do LUNS? Ben, respóndame tamén por escrito. Outra pregunta. O pasado 15 de maio de 2016, o presidente da Comisión de Festas, Daniel Antelo, comentaba na rede social do seu Facebook que a Comisión de Festas acabou pagando parte dos gastos dunha festa política que vostedes chamaron cambio de pola. Pregunta, ten coñecemento o alcalde das declaracións verquidas polo presidente da Comisión de Festas nomeado polo propio rexidor de que con fondos das festas se tiñan pagado ese tipo de festexos políticos? Segundo, como cree que puido facer a Comisión de Festas para presentar unhas contas axustadas e inmaculadas que se lles presentou aos veciños da Lalín e ao tempo pagar, se que é certo que pagaron, que non o sei, esa festa política que celebraban para os seus afíns o cambio de goberno? Eso voulle contestar. E terceiro, vai pedir explicacións sobre eses comentarios, porque ao mellor pode ser que tuvera un exceso verbal. Non vou pedir ninguna explicación sobre o comentario. E segundo, como as contas dos cartos públicos están auditadas, presentadas e aprobadas por intervención, aí ten a resposta. Pero que o señor... Eu non me consta que dixera eso, pero se dixo eso era un erro, pero el puxo, evidentemente. pero logo vostede minteu o presidente da Comisión de Festas. Pois non o sei, porque eu nin leín eso, pero o que lle podo decir que o que a vostede lle ten que preocupar na súa responsabilidade é que as contas están presentadas, auditadas e aprobadas por intervención. Por lo tanto, non hai debate. Non hai debate, pero eu podo preguntar o que quero. O O debate non lle propoño. Pero o que lle digo é que como O que me parece está indigno certificado é que o señor Antelo, presidente da Comisión de Festas, diga que o festa de cambio de pola que apagou el como presidente da Comisión de Festas é que o alcalde non salga aí a dicir nada. O único que lle digo é que con cartos públicos xa lle digo que non, porque están auditadas por os profesionais desta casa. Logo minteu o presidente da Comisión de Festas. Non o sei, porque eu non o lín. Se vostede di que o señor Antelo é un mentireiro, será un mentireiro. O que lle ten que preocupar como responsable público... Vale, perfecto. Perdón. O que lle ten que preocupar como responsable público é que o Departamento de Intervención desta casa di que é inmaculado a presentación das contas. Punto. De acordo, pero se eu son o presidente da Comisión de Festas nomeado por un alcalde e fago un comentario, polo menos corrixa vostede. Se vostede houbera corrixido non lle preguntaba, simplemente corrixillo. E última pregunta, pola miña parte, que creo que ten Antonio Rodríguez outra tamén. Vemos hoxe na prensa, ou vexo hoxe na prensa, que o señor López, alcalde de Rodeiro, desvela que Lalín debe a cota íntegra do 2016. A miña pregunta, é certo que a día de hoxe non se abonou a cota? O que lle vou decir a eso, se vou contestar a eso. Lalín non vai pagar a cuota despois de... Deixeme acabar a pregunta, que respóndeme a toda, se quere. É certo que a día de hoxe, contrapoñendo a legalidade, a día de hoxe non se abonou a cota do 2016 á Mancomunidade? Outra pregunta relacionada con isto. A Mancomunidade non mandou as máquinas durante todo o ano traballar a Lalín o tempo que lle correspondía? Vostede defende o indefendible. Defenda, de verdade, defenda o indefendible. Esa é a política da cosa de derribo que este goberno quere ter contra a Mancomunidade? É a última desta tanda. Sabe vostede que os estatutos da Mancomunidade que aprobamos todos e aprobou o pleno desta corporación, creo que incluso co voto a favor do PSOE, din, donde se regulan as aportacións, din que se os concellos non pagan, se pode executar para que vía fondos do Estado e os ingresan á Mancomunidade? Porque se é así que sepan que... Recórdelle os estatutos do señor Lugués, que igual tamén ten que recordarlos, non? Sí, pero sabe que se usted non paga, poden agarrar a incautarlos. Vale. Cando non cumpliron nunca. Vostedes non teñen forza... Mire, señor Vilariño, vostedes non teñen forza moral de criticar a Mancomunidade, que o poden fazer se a día de hoxe non pagaron nin a cota do 2016. E logo o personal non lle hai que pagar acaso. Vostedes a día de hoxe, de que se rixe a Mancomunidade? As cotas que pagan os socios. Resulta que se non tuvera fondos a Mancomunidade, a día de hoxe estaría sin cobrar o personal da Mancomunidade. Porque la LIN paga casi o 50% da Mancomunidade. A cuestión moral pasa por cumplir os estatutos. Vostedes utilizan a Mancomunidade como seu chiringuito. Punto número 1.
incumplen todos os estatutos, desprecian institucionalmente os concellos e as corporacións, porque nin tan siquera, e o seu responsable comarcal, ou como lle chamen, que o alcalde de Rodero lle deu unha cuestión, volveu meter dicindo que iba a volver a haber reunións, e sigue sin convocar, pero non a mancomunidade, nin tan siquera os alcaldes. E vostede non veña ahora aquí, porque vostede non comparte ese xeito de actuar. E o único perxudicado aquí son os veciños de Lalín. Que reparto, di vostede, o tempo, pero ten que ver o tempo que che den a maquinaria en inverno ou en verán? A que non? A que se rentabiliza ben distinto? Sí. A que se rentabiliza? Pois que nos porque nos tocou o tempo diario de inverno. Frente a Rodeiro, que, por exemplo, non. Pero quen mantén a mancomunidade? Pero protesten vostedes non veñen aquí. Nos temos que ter a vostedes como aliados frente ao que está pasando con mancomunidade, pero non desde logo de mamporreros. Por eso a mí me sorprende moitísimo unha cousa o silencio cómplice. Pero desde logo estas posturas e xa as chulerías de hoxe, que, mira, ni tan siquiera coller un teléfono. Mira, ter un presidente da mancomunidade é tan indecente que non colle un teléfono, que non garda un mínimo respeto institucional, para que aquí ainda vostede... perder 1.000 euros mensuais. Pero, señor Vilariño, eu ao mellor podo estar de acordo con vostede se vostede dice que aquí para o Concello de Lalín, o turno do Concello de Lalín, que é máis ben de Imerro que de Brao, vostede prepare unha reclamación á mancomunidade e ao mellor ten o meu apoio. Pero a min o que non pero que non se debate a reclamación, a día de hoxe, en xaneiro, que cando? Lalín non pagase a cuota, porque vostede paga a cuota, depois protesto que pero como lle vas pagar a cuota un trilero? Alguén que non che convoca, que non te colle o teléfono, que incumple os estatutos. Pero vostede que quere? Que o Concello de Lalín se plegue... A mancomunidade non é unha persoa. A mancomunidade é unha organización. A mancomunidade... Que convoca o pleno da mancomunidade, señor Crespo, máis que o seu presidente non lle dá gana de convocarlo en tempo e forma e a Xunta de Goberno. Non está convocando nunca. Ahora deixame ver, porque isto chega a castaño escuro. Estamos perdendo 34.000... Mira, no ano 2014 aprobaron dedicar os remanentes a eficiencia enerxética. Remanentes, é dicir, que é diñeiro que non depende das cuotas. Leva ese proxecto feito meses e meses. E Lalín está sin aforro enerxético nas súas principais rúas porque o Partido Popular da comarca do Deza e o señor Lugués, Luis López, nin convocou o pleno para a adxudicación. Está o proxecto feito. De feito que eu creo que a tecnoloxía... Eu creo que conste en acta que levamos 5 minutos para expoñer que conste en acta dúas interrupcións de dos concelleiros. Unha interrupción que estamos con preguntas e respostas. Que conste en acta, non sei esta porque non foi amonestada, que conste en acta esta. Entón, estou respondendo unha pregunta. Entón, como llevamos pagar o diñeiro dos veciños de Lalín a unha persona que incumple de forma continuada cos estatutos da mancomunidade? Porque aquí o principal incumprimento é non convocar os órganos preceptivos da mancomunidade. Porque eu son membro do pleno da mancomunidade e desde que estou aquí, ano e medio ou ano e 8 meses, realmente tiña que se convocar polo menos 3 ou 4 veces. Só fun convocado unha. É dicir, que está faltando os estatutos. Aquí o que seguramente teremos que tomar decidións, imos convocar un pleno extraordinario, o resto de grupos. Gustaríame que nos axudara vostede a convocar ese pleno extraordinario e estampar a súa firma, xa que non convoca o presidente, que o PP de Lalín tamén axudara a convocar esa mancomunidade. E, en segundo lugar, que convoque tamén a Xunta de Goberno, que tiñen que ser mes a mes e non as está convocando. E na Xunta de Goberno poderíase aprobar o proxecto de aforro enerxético. Por lo tanto, é unha desvergoño que está ocurrindo coa mancomunidade. E entón, nós non lle imos dar os cartos dos nosos veciños de Lalín ao señor Lugués para que non cos veciños de Lalín. Cando asudique o aforro enerxético, cando convoque os plenos, evidentemente os cartos están cocinados e pagamos. Pero con trileros dese estilo non. E sorpréndeme que vostede queira ser cómplice agora dese trilero, porque sorpréndeme moito. Miren, vostedes levan todo o que levan gobernado intentando cargarse a mancomunidade. Esa é a verdade absoluta. A ustedes non lle gusta a mancomunidade, porque pensan que é un proxecto do PP. Por lo tanto, hombre, non me... Se me responden dous concelleiros e a mí non me deixan nin falar, non me parece xusto. Porque se non respóndeme todo por escrito, xa non había este debate. Medela vai me responder se ten hallos ou non ten hallos a depuradora de Zobra. E vai me responder por escrito. Se vostede me responderon isto que escribo, si, gallos, chama en galego é che gallos. En Pontevedra non sei como é, pero aquí é un hallo. Un hallo é un ramal. E en Madrid como é? Como é en Madrid? En Madrid é gallo. Es gallo, claro. En Madrid é gallo, sí. Digo, por que onde estás? Un gallo. O que quero dicir é que, mire, a mancomunidade, vostedes teñen unha falta de diálogo a mancomunidade. E eu non defendo que o presidente decida el por onde van ou non van as máquinas. Dicir,
Eu permíteme dudar de que non colla un teléfono. A ver. Ben, teñen algunha pregunta máis? Antonio, Non, creo que non, tiñas. eu non a teño. Antonio ten un rogo, Maripaz. Non se preocupe Antonio que terán noticias da mancomunidade. Sí. Antonio, adiante. Pero teñan en conta que pagar hai que pagar. Delle. E depois protestar. Delle. Non sei se... Perdón, Paco, por favor. Antonio, Por a regla de 3 non lle... Mire, por a regla de 3 Perdón, señor Crespo, señor Vilariño, todos. suspenderon Ten a palabra Antonio Rodríguez. Non sei se é un rogo, se é unha pregunta, non sei se teño que darlle as gracias porque empezou a limpiar a Diputación ali a carretera de Prado a Vilatuxe. Fale coa Diputación, que quere que lle diga? No, pero... Fale con eles, eu non son da Diputación. A mellor algún día... Parece que hasta o Pazo de Liñares que foi o Concello que na limpiou. Bueno, moi ben. Acometendo unha obra que non, lóxicamente non é deles. Eu sigo rogando, espero que se digne, polo menos, en reclamar que desbrocen esa pista. Pero, Antonio, eu quero che lembrar, eu creo que hasta aí chegas, que eu non son nin a presidenta da Diputación, nin diputado, nin diputado provincial, pero eu, como dixo no pleno anterior, ten razón. O que pasa é que me miras como se fose Carmela, estou me poñendo nervioso. Carmela? Adiante, veña. Adiante. Alguna máis? Sí. Preguntas. Estas foi unhas preguntas que nos contestaron, pero como creo que non contestaron, pois volvo a facelas. Moi ben. Na sesión plenaria celebrada en setembro, o Goberno acordaba co Partido Popular a elaboración por parte deste último dunha relación de camiños para o seu acontecemento en Zahorra. Relación de vías que registrou o Partido Popular o día 11 de outubro co número de entrada 8.208 en a que figuraban os seguintes camiños. 1. Lodeiro Capilla San Caetano. 2. Alvarellos Pista do Medio do Agro. 2. Depósito de Agua Codeseda. Camiño do Coto, Casas Novas Goiás. Cotarelo Ballote. Parada Moimenta. Igrexa Ponte dos Cabalos. Maceira Camiño do Cotón. Deslao da Baixo do Pazo. Cabreira Rodelas, Cercio xunto ao campo de fútbol. Anzo, laterais do Ave. Vilar, Soutolongo Sestelo. San Xorxe, Monte de Penas e Alperiz, Granxa de García. Con posterioridade, o día 2 de novembro e con rexistro de entrada 8.172, solicitouse a incorporación a esta listaxe do vial Parroquia de Xaxán que vai da antigua procesadora de Coumelos ata a estrada entre Cotarelo e Souto. Tendo en conta esta relación e o acordo previo, formulo as seguintes preguntas. Ia o Goberno a cometer o arranxo destas pistas? Sí, que estaba pactado. Acometeu a mellora de algunha delas? Acometeu algunha, pero que nos contesta o Grupo de Goberno? A decisión do Partido Popular e o Concelleiro non escrito de adiantar a súa aprobación en pleno impideu a súa execución durante o pasado ano. Tal é como se advirteu, non é iso que preguntamos. Nós estamos nos referindo ás pistas de Zahorra. Lóxicamente, terán que contestarnos ao caso, porque isto non ten nin pés nin cabeza. As preguntas plenarias contestar caso, se queres facer, podes dar un máster sobre eso, Antonio. Podemos facer un rollo de monosílabos como facía... Podes dar un máster. Pero a ver, vostedes están aquí para cambiar todo. Sí, veña. Esa vos estamos respondendo de outro xeito. E firmamos. Nós temos que saber como son as firmas. Antonio, alguna cousa máis? Porque colledes unha firma exactamente igual E firmamos. Exactamente igual que Manolo Gómez. E Pepe, en canto... Perdón, por favor. Quería dicir. Quen asina isto? Sempre firmo eu. Así que dá por feito que é a miña firma. Por firmas igual que a Manolo Gómez. Pois traco, puñer... No, pero... Esa firma é a miña. Se firmo eu. Oye, pois se firma igual que Manolo Gómez, a mellor podemos facer algo cos reparos aqueles que facíades vos. Mira, eu, de que presuman de que cumplen o pactado e que nos veñan con esta chorrada, parece unha indecencia. Chorrada di vostede, eu voulle traer as súas respostas que son moi expresivas. Bueno, alguna máis, Antonio? Non, nada máis. Moitas gracias. É un rogo. Adiante, Paz. Que queremos que cando fagan a valoración das aceras en Cercio, que se incluían tamén o inicio desde o lugar de Chares.
Xa está previsto, non te preocupes Pois por eso. genial. Non te preocupes por eso. E despois tamén solicitamos un desglose por conceptos e importes das inversións a día de hoxe na parroquia de Cerde. Pero isto xa fixaches por escrito. Pero En que incluímos todo? Os bacheos, os desbrozos... Que queres exactamente? Todo o que hai. Moi ben. Non te preocupes que véxote daqui ao final de mandato sufrir bastante con Cerce. Faime caso. Moitas gracias e bons días a todos.